Buenos días. Buenos. El móvil. Empezamos entonces el pleno. José María. Punto primeiro da orde do día. Aprobación se procede do borrador da acta da sesión, que foi a sesión plenaria celebrada o día 27 de marzo de 2025. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Estábamos todos? Sí. Abstención de Patricia. Punto segundo. Dación de conta do informe anual de todas as resolucións adoptadas contrarias aos reparos do ano 2024. Punto terceiro. Dación de conta da liquidación do orzamento do exercizo 2024. Punto cuarto. Aprobación se procede do nome da Rúa do Muíño de Cancelo ao Camiño Público CM 225. Intervencións. Noelia. Bos días a todos e a todas. Neste punto, simplemente decir que o noso grupo considera que todas as rúas deben estar debidamente identificadas con nome e números para evitar calquer tipo de problema que poida ocasionar o non estalo. O nome parecenos axeitado, xa que fai referencia á identidade do lugar. Ali había un muiño hoxe en ruínas que fai referencia ao nome elixido. E, sin máis, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Tamén a adiantar que o noso voto vai ser favorable, entre outras razóns tamén as que comentou a nosa compañeira Noelia, compañeira de corporación, pero queremos incidir un pouquiño tamén no importante que é conservar a toponimia existente na zona para que perdurase no tempo, non? E así manter as nosas señas de identidade, porque entendemos que é importante manter as nosas señas de identidade. Eso e en máis cuestións, pero bueno, afondaremos neso cando chegue o momento. E o noso voto vai ser favorable, entendendo que tamén temos un estudo microtoponómico que é importante tamén leválo a cabo tamén. A ver, bos días. Solo decir de que o criterio foi ese. Colleuse a microtoponimia de María Roza Montes, que foi alagada por moitos polo precisa que é, polo minuciosa que é tamén. O que se pretende todo o que sea procedente, que darlle un nome, pois buscar a microtoponimia ou a toponimia secas, porque hai algunhas cousas que son da macrotoponimia, que tamén esa é a idea. O que queda por nombrar no polígono de Morás seguirase co mesmo criterio hasta onde se poida, porque chega un momento que o mellor hai máis calles que sitios, pero a idea é seguir por esa vía. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Punto quinto. Convenio marco de colaboración entre os concellos de Coruña e Arteixo para unha xestión intelixente, sostible e compartida do territorio. O noso grupo entende que este convenio de colaboración entre ambos concellos, o Concello de Arteixo e o Concello da Coruña, é un convenio positivo en aras de establecer un marco de cooperación entre os dous concellos que permita traballar e executar políticas públicas que contribúan ao desenvolvemento do noso territorio, tal e como así se cita no propio convenio. Impulsar políticas públicas de cooperación que contribúan á xestión eficiente do transporte público, cooperar en materia de augas, cooperar en materia de seguridade, cooperar na xestión de residuos, colaborar nunha planificación estratéxica territorial e urbanística,
cooperar na xestión dos fondos europeos que afectan a posibles actuacións conxuntas, colaborar na xestión dos recursos humanos e do persoal, etc. A verdade é que, visto así, é moi atractivo, moi interesante e podería ser moi productivo e beneficioso para ambos concellos. Disto non temos ningunha dúbida, pero si a temos en que isto vai a ser máis alá doutra das súas campañas de marketing, desas que tanto lle gusta facer ao Partido Popular de Arteixo, ou mellor dito, ao actual Partido Popular de Carlos Calvelo. Para nós fume. Logo, pasan os anos, pasan as décadas e non se fai nada. Bueno, algo si se fai, gastar miles e miles de euros en proxectos que quedan no caixón. Podemos poñer vos exemplos que, ademais, vostede, señor alcalde, vendeu a bombo e platillo. Un deles era conveniar e resolver os deslindes do Concello que están pendentes cos concellos limítrofes, e outro é elaborar e aprobar o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Verdade que nos acordamos destas dúas grandes promesas que se fixo no seu día? Acórdanse tamén vostede cando estaba na Asociación de Veciños Meicende, cando aínda non era alcalde, pero seguro que algo tiña en mente para o seu futuro. Acórdase dese xoven que pintaba os deslindes en Meicende co Concello da Coruña? Verdade que aínda nos acordamos disto? Naquela época era vostede unha grande promesa, pero chegou vostede alcalde e pasaron os anos e demostrouse que isto non era verdade. Vai vostede pola súa cuarta legislatura e nada se sabe dos deslindes do Concello que están pendentes cos concellos limítrofes, cos concellos da Coruña e Culleredo. Non esqueza esta promesa para a campaña das municipais do 27. Logo, temos a promesa do Plan Xeral, esta promesa que fixo vostede e que mesmo se tivese palabra o puido apartar da vida política arteixá, pero claro, está claro que a palabra e a verdade non son o seu. Acórdase cando vostede dixo na campaña das eleccións municipais que se non se aprobaba o Plan Xeral que non se volvería a presentar as seguintes eleccións? Vou lembrar as palabras exactas. Si tiene la mayoría para gobernar en solitario el Partido Popular, si en 4 años no es capaz de aprobar un plan xeral, no se presentará a las siguientes elecciones municipales. Verdade que nos lembramos todos deso? Podería seguir poñendo exemplos, estaría así ata o próximo pleno, pero nin teño tempo nin tampouco serviría de nada. Vostedes son o que son e non se vai a cambiar. Así que, en conclusión, para nós este convenio de colaboración é un convenio positivo para ambos os dous concellos, que de traballar conxuntamente e de desenvolverse sería moi beneficioso tanto para a veciñanza como para as administracións. Pero a sinatura deste convenio non servirá de nada se queda niso, nunha simple sinatura. Para que teña validez e sexa produtivo, hai que traballar e tomar decisións políticas. Se fan vostedes como no convenio dos deslindes ou ca aprobación do Plan Xeral, pois xa sabemos todos cal será o resultado. Pero o noso grupo, que non cree en vostedes, cree que si se vayan traballar e facer do mesmo algo productivo. Vai votar a favor desta proposta porque o que establece e recóllese no convenio e sería beneficioso para a nosa administración e para os nosos veciños e veciñas. Nada máis, gracias. Bo día a todas e a todos. Bueno, está claro que Coruña e Arteixo non poden vivir de espaldas, pero non parece moi acaído que sexa un xeito deste xeito bilateral deixando excluído o resto da área metropolitana, aínda que se diga que na vocación do propio documento sexa de integrar co tempo a todos os demais concellos que integran a área metropolitana. Bueno, o BNG sempre defende e seguirá defendendo a área metropolitana, porque é unha realidade de convivencia, mobilidade, traballo, ocio, onde moitos dos servicios municipais poden e deben ser compartidos por eficacia e por eficiencia e, diría máis, por sentido común, non? E máis, o modelo territorial que debe de ter Galicia debe de ser comarcal. Debemos xa facer que desaparezcan as diputacións e substituirlo por comarcas que serán urbanas, que se veñerán sendo as áreas metropolitanas, ou rurais, non? Ese sería o modelo máis acaído de distribución territorial de Galicia, e non o modelo de Edimburgo, que data de 1800, se non me equivoco, 33, no que se troceou España en provincias creadas artificialmente para, precisamente, desvirtuar as realidades nacionais
do Estado, non? Galiza, Cataluña e Euskadi, non? Era o único objetivo. Entonces, algo artificial que ven do século XIX xa va sendo hora que desaparezca e teñamos unha distribución territorial a caída das nosas realidades, non? Bueno, non parece este, entón, o camiño máis axeitado, este convenio, máis como polo camiño normal non hai avances, nin se agardan, non? Pois nos agarraremos a este amaño, a este convenio, confiando en que os demais concellos da área se vayan integrando, a ver se de aí creamos un marco de convivencia e colaboración onde todos se sintan cómodos á espera dunha legislación e unha política territorial adaptada á realidade e ao tempo actual. Por lo tanto, imos a votar a favor porque non vemos ahora mismo alternativa. Gracias. Sí, gracias, alcalde. Bo día a todas e a todos. Eu vou a pretender o contrario. Eu creo que vou a celebrar ou vamos a celebrar este convenio e dar a noraboa ao grupo de goberno e ao alcalde por establecer ese diálogo ca gran cidade. A gran cidade exerce evidentemente un gran peso na comarca e, polo tanto, todo o que suceda nela influe no resto dos concellos da comarca e tamén hai que entender que Arteixo non deixa de ter unha certa continuidade incluso urbanística co Concello da Coruña e, polo tanto, eu creo que se poderían facilitar a vida dos cidadáns colaborando e establecendo incluso medidas de xestión conxunta ca gran cidade. Por lo tanto, eu creo que isto é unha gran noticia, eu creo que é un punto de partida, non vou entrar en críticas, eu creo que o tema dos deslindes é algo que nós levamos pedindo dende fai moitísimos meses e creo que este marco establece tamén ese punto de reunión e de traballo, esos grupos de traballo que se van a crear e unha comisión de seguimento e, por lo tanto, xa poden empezar a falar por aí e solventar aquelas cuestións que estén en dúbida en onde empeza Coruña e onde empeza Arteixo. Creo que é interesante, pero se pode avanzar en moitos outros servicios conxuntos, como que despois vamos a traernos na moción que presentamos. Por que digo isto? Porque nós xa incluso dentro do partido, comarcalmente, levamos moito tempo pedindo que se avance nunha línea de colaboración. Creemos que hai temas que son esenciais, que os veciños non entenden porque non se pode funcionar conxuntamente, entre eles o transporte. Creo que a cuestión incluso máis eu creo que sería máis a caída que máis ahora mismo a cidadanía pode pedir, non? Que haxa un transporte incluso unificado. Se en Barcelona non existe unha delimitación con Hospitalet ou con outros tal, porque non existe un consorcio metropolitano de transporte para toda a comarca. Xa non falo de toda a comarca a nivel xeral, senón do cinturón, ese que prácticamente un vai a traballar a Arteixo ou vai de ocio a Coruña ou vai a Praia Oleiros, eu creo que ou vai ao aeroporto a Culleredo. Eu creo que ese gran cinturón da Coruña eu creo que debería de estar unificado nun gran consorcio metropolitano de transporte no cual ti teñas unha comunicación áxil, flexible, con moita número de buses. Eu creo que eso sería un avance positivísimo. Se falou tamén do tema das bicicletas, pero podemos falar de multitude de temas como a xestión da auga, que esa posta en conxunto co que significa dar de bens pode ser un punto de partida tamén para poder dar unha mellor xestión máis eficaz, cunha economía evidentemente moito máis boa para os concellos, non? Porque ao final esa forma de xestión conxunta seguramente abarataría. O tema do lixo, eu creo que solucionar os problemas de Nostián e, polo tanto, que Arteixo puidera volver a deixar o seu lixo en Nostián significaría tamén un abaratamento dos custes terribles, non ter que levarlo a Sogama, eso entende calquera. Nostián non deixa de ser parte casi da delimitación de Arteixo con Coruña e outro tipo de cuestións que se podería falar, porque hai multitude de temas que poderíamos estar falando aquí para poder intentar buscar fórmulas de colaboración conxunta, non só ca gran cidade, sino tamén se podería falar co resto da comarca. Pero eu creo que establecer este primeiro marco de colaboración, de diálogo ca cidade é unha gran noticia. Creo que se pode avanzar e incluso para chegar a acordos que a outros concellos os arrastre. Eu creo que poderíamos facer efecto arrastre co resto dos concellos do cinturón e da área metropolitana, sen olvidar tamén as nosas cuestións que creo que tamén temos en relación con Laracha e Carballo, todo o que significa ese eixe industrial, pero tamén con outros concellos. Eu creo que é positivo, pero
o que significa a colaboración ca Gran Coruña, eu creo que é o que máis necesitan a cidadanía en xeral, porque a cidadanía en xeral eu creo que moitos non diferencian, e hai moitas zonas do noso concello que non se diferencia casi vivir na Coruña ou vivir en Arteixo, non? E, por tanto, eu creo que todas as facilidades con altura de miras para intentar darlle mellores servicios e facelos incluso máis rentables, eu creo que sería positivísimo. Por eso celebramos, estaremos a espera de ver como evoluciona, e se non queda simplemente nun convenio que logo non se estructura e non se chegan a acordos. Eu creo que agora corresponde ter altura de miras, ter moita solidaridade, moito entendemento cos concellos veciños, en este caso coa Coruña, e, por tanto, esperaremos a ver como circula e faremos tamén propostas como a que facemos hoxe para intentar avanzar nesa liña do que o convenio sexa algo útil. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pues en primer lugar, muchísimas gracias a todos por el voto favorable para la aprobación de este convenio. Yo hoy quisiera empezar, pues, principalmente trasladando los agradecimientos por parte del alcalde de Arteixo y, bueno, este es un trabajo que llevamos ya, pues, bastante tiempo desarrollando de manera conjunta, el Concello de Coruña y el Concello de Arteixo, y bueno, pues sí que quiero trasladar hoy públicamente el agradecimiento a todas las personas tanto implicadas por parte del Concello de Arteixo como el Concello de Coruña. Por parte de Coruña quería hacer un agradecimiento especial a Carlos Pérez, que ha trabajado intensamente y en coordinación con Víctor Ramos por parte del Concello de Arteixo, porque técnicamente han trabajado para la elaboración de este convenio y este documento, ¿no? Quería agradecer también la gran implicación y, en este caso, pues el gran esfuerzo que ha tenido el concejal de Coruña, Laje Tuñas, ¿no? Que yo creo que ha sido una persona de referencia a la hora de trabajar y colaborar para poder plasmar y poder trabajar y poder firmar este convenio. Y quisiera también hacer un agradecimiento muy especial, en este caso, a la alcaldesa de Coruña, doña Inés Rey, porque lo dije cuando fue la firma del protocolo, para mí, que llevo 14 años, o vamos a hacer ya 14 años gobernando el Concello de Arteixo y 14 años como alcalde, pues para mí la firma de este convenio pues significa el mayor acto de generosidad por parte del Concello de Coruña a un concello limítrofe, ¿no? La importancia de este convenio, efectivamente, que se plasmará posiblemente ya en los próximos meses con distintas mesas de trabajo para, en este caso, ya darle pues una situación más ejecutiva, pues es la primera vez que este grado de generosidad de la gran ciudad sobre un concello, y es verdad que el Concello de Arteixo tiene muchas vinculaciones y relaciones directas con Coruña. Muchos trabajadores de Coruña vienen a trabajar aquí, muchos trabajadores de Arteixo también se desplazan a Coruña, y yo creo que hay muchísimas cuestiones que nos unen, ¿no? Y luego también quisiera agradecer el trabajo por parte de mis compañeros, los concejales, y el trabajo de también una persona que se ha implicado mucho para la elaboración de este convenio, como es Álvarez Campana, ¿no? Es decir, el trabajo en equipo y el trabajo de manera conjunta y coordinada pues se plasma hoy con la aprobación, en este caso, de este convenio. Agradezco también, en este caso, la intervención del Partido Socialista, pues oye, pues en un tono, pues en este caso, muy constructivo y muy positivo. Bueno, no entiendo las palabras de la portavoz de Alternativa, de Noelia, cuando habla de campaña de marketing, pues bueno, pues no sé si el marketing se refiere a Coruña o se refiere a Arteixo. No sé quién va a hacer más marketing, ¿no? Porque al final, oye, pues si eso usted nos lo dice a lo mejor dentro de unos meses o de unos años, lo podría entender, ¿no? Pero bueno, se ve que esa actitud a lo mejor, pues, un poco está usted molesta, ¿no? Con que se firme este convenio, porque es un convenio positivo para los vecinos. Y a lo mejor está molesta porque, bueno, pues este tipo de convenios pues no se hace con el Concello de Oleiros, ¿no? Que yo creo que a lo mejor, y se va a ver, y entiendo que en los próximos meses se va a plasmar, en el sentido de que pues este mismo tipo de convenio que estamos haciendo aquí lo pueden hacer, en este caso, otros concellos del área, ¿no?
Deslinde, bueno, pues cuando usted habla del deslinde, el deslinde no tiene coste. El deslinde es una herramienta que está, en este caso, implicada en la elaboración de este convenio y lo mismo que el plan general. El plan general, en este caso, que ya está adjudicado, que se está ya iniciando lo que son los trabajos, que en este caso vamos a seguir avanzando, pues bueno, pues no vamos a decir, el trabajo va a tener que hacerse y concretarlo, ¿no? Efectivamente, yo siempre he peleado, en este caso, por Meicende. Creo que el cambio de Meicende ha sido radical en los años que estamos gobernando, no en Meicende, sino el cambio de Meicende en muchísimas poblaciones y parroquias. No lo digo yo, ¿no? Porque al final esto puede ser una cosa interpretativa, ¿no? Lo dicen los resultados, ¿no? E, efectivamente, esa grande promesa que, como di vostede, que eu era cando estaba na Asociación de Veciños, pois ha plamado que levamos 4 legislaturas con maioría absoluta gobernando en Arteixo. Non é que estemos gobernando en Arteixo, senón que legislatura, mandato tras mandato, vamos incrementando o número de apoios, cousa que non vai facendo, neste caso, a alternativa dos veciños. Por iso, o volvo a dicir, non? Vostede di que o seu grupo non cree en nós, non cree, neste caso, no goberno de Arteixo. Eu creo que os veciños de Arteixo sí. Ahora son 3 ou 2 minutos? 2. Ahora son 2 minutos ou 3? 2. Son 3, 5 y 2. Vale. Yo creo que no, ¿eh? No. 3, 5 y 2. Pero yo creo que era solo para las mociones. Sí, solo por las mociones. Vale. Noelia, en los puntos a tratar de manera ordinaria son 3. Es 2 minutos en las mociones, ¿vale? No pasa nada, que si no, después para el siguiente pleno ya vamos mirando. Bueno, como dixen na miña intervención, o noso voto vai ser favorable porque nos consideramos que é un convenio moi atractivo, moi interesante, podería ser productivo e beneficioso para ambos concellos. Por suposto, non estou ni molesta, ni moito menos que se firme, ao contrario, simplemente digo que as cousas hai que firmalas para facelas, non para promocionalas, nin para quedar ben. Non teño ningún inconvinte, ningunha intención de que se fagan oleiros, ni moito menos. Como xa dixen en varias ocasións, todo o que se faga para Arteixo, eu estou moi contenta diso, porque aparte de ser concelleira en Arteixo, sou veciña, así que outra incoherencia máis das súas, pero que, bueno, que non vou ter en conta, porque sei que a veces para defenderse hai que dicir cousas que non veñen a lugar. Nada máis, que me alegro deste convenio e que espero que se leve a cabo polo ben de todos os veciños de Arteixo. Nada máis, gracias. Sí, bueno, vou insistir que a área metropolitana é unha realidade, existe se caíra ou non de convivencia, mobilidade, traballo, ocio, onde moitos dos servicios municipales poden ser compartidos por eficacia e eficiencia. Isto que acabo de decir está no espírito deste convenio, que estamos a ver se aprobamos hoxe. Polo tanto, o noso voto, insisto, vai a ser positivo, pero que entendemos como primeiro paso que non debe quedar aí, ¿no? Sino que se deben integrar todos os municipios da área metropolitana en estas mesmas coordenadas, ¿no? Gracias. Sí, gracias. Volver a incidir, pois, dar alguma pincelada máis que quedou encima da mesa, que, pola miña parte, en outros temas tamén interesantes, como, por exemplo, todo o que significa, pois, a captación de fondos europeos e as posibilidades exponenciais de éxito canto máis sexa a área que poda representar, non? Evidentemente, ter incluso proxectos conxuntos ca gran área metropolitana, con Coruña ou co resto dos concellos, pois dá máis posibilidades para poder acceder a máis proxectos e máis financiación europea. Por tanto, tamén é un tema interesante, casi de obriga, non? Eu creo que a Unión Europea tende eso, a facer grandes áreas, e, por tanto, eu creo que canto máis sistemas de cooperación exista, máis capacidade podemos, pois, de ter éxito, pois, nese tipo de proxectos, tamén instrumentos urbanísticos que creo que se poden
facer entre os dous e que creo que sería interesante. Outros temas interesantes tamén, as emerxencias e a seguridade. Eu creo que a colaboración entre ambos concellos é esencial, incluso tendo industria que está prácticamente metida nos dos concellos. Vexase o exemplo de todo o que significa o plan de seguridade con relación á refinería da Coruña, que ten parte en Arteixo e parte en Coruña, por lo tanto, esa colaboración eu creo que pode ser fluida e que pode mellorar a calidad de vida dos cidadanos, sobre todo dos que están máis no entorno tamén das grandes empresas como esta, que creo que sería esenciais, pero tamén con temas económicos, polígonos industriais, a comunicación entre eles, os dous portos, un en Arteixo e outro en Coruña, e, por lo tanto, toda a actividade económica que eso pode xerar, e incluso toda a sinerxia que poda facer entre os dos concellos xunto con todas as empresas que existen nos nosos dos concellos. Eu creo que existen moitísimas cuestións que podemos falar e todas necesitan desa xestión conxunta, ou polo menos dese diálogo conxunto. E logo, o que decía eu, ir un pasiño máis adiante, que creo que a veces non é complicado, porque aí entran os xogos políticos, tamén os egos, as necesidades de cada concello para intentar consorciar ou ter servicios conxuntos, que creo que sería o que máis beneficiaría a propia poboación. Por lo tanto, que sepa o grupo de goberno que vai ter sempre o apoio deste grupo para intentar avanzar en todo o que sexa a xestión conxunta de servicios cos concellos limítrofes. Eu creo que sería un gran avance, sexa a metropolitana, sexa cinturón metropolitano, sexa incluso colaboración a dúas co Concello da Coruña, co Concello de Culleredo ou co Concello de Laracha. Eu creo que todas estas cuestións de diálogo que as administracións por parte do noso, eu creo que son positivas. En ese sentido, damos a benvida a este cambio, para nós un cambio de actitude, non? É certo que durante 13 anos estuvimos camiñando máis ben, incluso, digo polos datos, non? Hacia individualizarnos na xestión de todo, na xestión dos residuos, na xestión da auga. Buscamos sempre unha fórmula máis de asentamento do noso propio concello e de pouco diálogo ou pouca relación ou poucos acordos co resto. E creo que este é un gran paso para intentar ir nese avance e felicitamos ao grupo de goberno. Estamos a favor desto, levamos pedindo moitos anos e, por lo tanto, aquí estaremos. Cojo el turno de palabra, en este caso, del Partido Popular, y después ya cierro con los 3 minutos, ¿vale? Bueno, sobre todo en referente al bloque nacionalista, el área metropolitana no es una referencia para nosotros. Y yo creo que ustedes lo tienen que ver cuando, por ejemplo, en la zona de Vigo no se ha creado un área metropolitana en 20 años. Y luego se crea un área metropolitana que nosotros, cuando surgió esa iniciativa, en el primer momento ya manifestamos que nosotros, un área metropolitana sin incluir al eje industrial, que es Laracha y Carballo, que no íbamos a estar. Y aún encima que me gustaría que alguien nos explicara qué tenemos en común nosotros, los vecinos de Arteixo, con los vecinos de Sada. O qué tenemos nosotros en común, los vecinos de Arteixo, con los vecinos de Bergondo, o los de Abegondo. Entonces, esa idea de área metropolitana, pues bueno, yo creo que si alguien quiere o está interesado en crear un organismo a mayores con personal, con costes económicos, que lo haga. Nosotros no. Y lo bueno que tiene y que aporta este concello es que el coste económico de crear una nueva estructura administrativa es cero. ¿Por qué? Porque existe el concello de Arteixo y existe el concello de Coruña. Y ya tienen, en este caso, incorporados sus trabajadores. Raúl nos hace, un dimensionamiento de lo que sería la estructura orgánica de funcionamiento de Galicia. Bueno, dice que no quiere las diputaciones. Yo lo voy a decir, cada vez que usted dice que el bloque nacionalista aboga por desaparecer la diputación, pues refiero un poco a las palabras de Noelia anterior. ¿Eso qué es? ¿Marketing? ¿O es fume? O, a ustedes ya nadie les cree. ¿Por qué? Porque cuando están en la oposición, en la diputación, se las quieren cargar, y cuando están gobernando es lo más maravilloso del mundo. Con lo cual tienen una incongruencia que a mí que me lo explique alguien, ¿no? Y luego, lo vuelvo a decir, esto es el camino más adecuado para tener una colaboración directa y un resultado más efectivo en lo que es la colaboración entre dos concellos limítrofes que tienen, pues vamos a decir así, unas interdependencias muy importantes, ¿no? No es óbice lo que decía de que sean otros concellos después los que firmen pues un convenio similar o parecido, en este caso con Coruña.
Y, en este caso, nosotros también podemos hacer de la misma manera con otros concellos que están limítrofes hacia nosotros, ¿no? Han sido ya varios concellos los que han preguntado por el modelo de este convenio, incluso otras administraciones, porque sí que lo consideran pues, un ejemplo importante para desarrollar entre lo que podrían ser las relaciones directas y prácticas entre dos concellos, ¿no? Y sobre todo porque en estos momentos, si se ven las distintas situaciones de crisis que hay, también tengo que decirlo que es muy importante que haya una colaboración máxima y extrema entre los concellos que estamos más próximos. Lo pongo un ejemplo, y para mí es muy importante en ese sentido, dentro de lo que es el ámbito que desarrolla el convenio, pues mira, pues sí, las emergencias, fundamental. Pues ayer ha sido un caso, vamos a decir así, que nos puede poner de manifiesto el camino y el rumbo al que trabajar. Un incendio grave en Sada, el consorcio de bomberos desplazó el equipo que tenía, y un incendio relativamente importante, aunque menos grave, en Orro, y donde el alcalde, Riobó, solicita la ayuda y la colaboración, en este caso, al Concello de Arteixo. Y el Concello de Arteixo desplaza a sus medios de protección civil y consigue, en este caso, extinguir ese incendio. Pongámonos en la hipótesis o el caso de que pudiera haber un tercer incendio. ¿Qué habría que hacer? Y esto sí que lo habilita directamente lo que es el convenio. Pues ya llamar a Coruña y que nos desplazara alguna unidad del Parque de Bomberos de la Grela. No necesitaríamos tener una interlocución, una llamada, una tercera administración interdependiente, no, si sería un desarrollo directo diciendo, oye, en virtud del convenio y esa colaboración entre emergencias podemos en este caso poder desplazar. O el caso que se dio a lo mejor en ese sentido con el agua, ¿no? Martín decía que hace unos años que el concello tiende a individualizar lo que son los servicios. No, lo que pasa es que el concello quiere unos servicios de calidad que ha advertido cuando estaba en el consorcio que se debería cambiar lo que es el modelo. Pero la gestión de basuras es un ejemplo que también pues, hay muchos concellos que están preguntando cuál es el sistema de Arteixo. Y llevamos ya también muchos años colaborando y ahora todavía lo refleja mejor el propio convenio en el sentido de que la clave es agua. Ayer, ante la situación de crisis, una de las principales preocupaciones que teníamos que tener todos es el sistema de abastecimiento de agua. Porque si no había impulsión, nos podríamos quedar sin agua. Y esto lo establece también dentro de lo que es el convenio. La DAR de Bens es una figura clave. Estamos colaborando para resolver los problemas que tenemos, en este caso, en función de saneamiento. Que eso no lo arregla ningún área metropolitana. Eso lo arregla directamente un convenio entre Coruña y Arteixo, para permitir que Arteixo pueda introducir, en este caso, su saneamiento dentro de lo que es el término municipal de Coruña, ¿no? Es seguridad. La movilidad es clave. Está claro que los logros y la colaboración del transporte público han sido conseguidos, en este caso, por el gobierno del Partido Popular de Arteixo. La introducción del bus 6 en Meicende ha sido, pues, vamos a decir así, un ejemplo de éxito de lo que es el funcionamiento del transporte. Pero tenemos a mayores, en este caso, pues lo que son las líneas de transporte a la Zapateira, que próximamente vamos a intentar que aumente lo que son las frecuencias. Y para nosotros también es un punto clave, es el desarrollo y el modelo de la movilidad, como puede ser la movilidad ciclista. Y entonces, este convenio es importante para desarrollar esa colaboración entre dos concellos que, bueno, de inicio el sistema de Coruña tiene unas bicicletas, el sistema de Arteixo tiene otras bicicletas y la propuesta que se va a llevar dentro de unos meses es que haya pues estas estaciones de intercambio, ¿no? Es decir, que pueda haber un punto entre Coruña y Arteixo donde estén dos estaciones, una de Arteixo y una de Coruña, se pueda dejar la bicicleta de Arteixo y se pueda coger la bicicleta de Coruña. Yo creo que eso es importante. Es verdad que solo hay dos ayuntamientos que tienen sistema de bicicleta pública, que es el Concello de Arteixo y el Concello de Coruña, y yo creo que este es un modelo que tenemos que desarrollar. Pero efectivamente es más amplio y todavía abarca más cuestiones, como puede ser la planificación territorial. Es decir, Coruña tiene una extensión limitada y Arteixo tiene una extensión más grande. Pues sí que se puede trabajar de manera conjunta, en este caso, pues para habilitar la posibilidad de que zonas verdes, zonas de esparcimiento, puedan ser en zonas limítrofes y que puedan dar servicio de manera conjunta a ambos concellos. Es
la posibilidad también de presentarse de manera conjunta a subvenciones de todo tipo, europeas, pues también lo facilita aquí, en este caso, lo que es el convenio. Otra cuestión es cooperar en los recursos humanos. Muchas veces los concellos estamos limitados por tener a veces carencias de personal. Y entonces se puede establecer ese convenio de colaboración donde Coruña pueda facilitar en determinados momentos un personal que pueda reforzar a Arteixo y el caso contrario, pues Arteixo en algún momento, alguna cuestión puntual o específica, puede ayudar a colaborar con... Y luego que el convenio también, lo vuelvo a decir y se termina, es cualquier otro de los desenvolvimientos de convenio que contribuyan a un mayor bienestar social, económico, ambiental y cultural da ciudadanía de ambos os dous concellos. Es decir, el convenio abarca todos los aspectos necesarios para mejorar la vida de los vecinos de Arteixo y de los vecinos de Coruña. Muchas gracias. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto sexto da orde do día. Aprobación da creación da Oficina de Rehabilitación Municipal no Concello de Arteixo, Comunidade Técnica e Administrativa Especializada na xestión das áreas de rehabilitación integral. O noso grupo considera necesario a creación desta oficina para poder xestionar de forma directa e áxil as actuacións que se vayan a levar a cabo no ARI. Prestar atención directa personal e especializada á cidadanía, comunidades de propietarios e axentes do proceso edificatorio, facilitando información e apoio técnico, tramitación de axudas públicas para a rehabilitación e demais temas que poidan xurdir. A oficina estará en principio xestionada con medios propios do Concello, o cal consideramos positivo. Dende o noso grupo vemos unha acción necesaria, o tratarse dun tema complexo para moitos veciños e veciñas que poderían estar interesados en este tipo de reformas e en solicitar ditas axudas. Por iso o noso voto vai ser favorable. Gracias. Sí, bo día de novo. A adiantar inicialmente que o noso voto tamén vai ser favorable, porque o BNG de Arteixo leva insistindo, leva preguntando para que comece a funcionar, cando vai a comezar a funcionar esta oficina ARI, porque entendemos e consideramos que é moi importante que se bote a andar para dar toda a información que precise a veciñanza, en que consiste, que todos os veciños e veciñas podan consultar e sair de dúbidas para mellorar a súa calidade de vida no futuro, que dúbida cabe. Pero tamén esta oficina lévanos a concluir tamén que Meicende tiña moito que mellorar. Pese ao que diga o señor alcalde hai uns minutos que Meicende que deu un volco tremendo, Meicende tiña moitísimo que mellorar, que Meicende moito máis que as marches da AC415. Que Meicende estaba e está abandonado urbanísticamente, que non abondaba con poñer baldosas novas e maceteiros con flores nas marches. Se necesitaba unha reestructuración tremenda, por decir unha palabra casi suave, non? Levan vostedes 14 anos gobernando, como xa dixo antes, pero sen actuar onde e como se debería actuar, que era na reestructuración territorial e urbanística de Meicende, de Opetón, de todas esas núcleos arredor do cal, bueno, pois vai esta ARI, non? Entón, bueno, benvida sexa esta oficina e agardemos como auga de maio tamén o plan xeral para que dun tempo a esta parte ou no futuro pois podamos volver a cambiar e mellorar a estructura territorial de Meicende.
E nada, volvo a comentar que o noso voto vai ser favorable a esta oficina da ARI. Sí, hola. Buenos días a todos y a todas. Nuestro grupo municipal va a votar a favor de la creación de la Oficina Municipal para la Gestión de las Áreas de Rehabilitación Integral. Nos parece una medida muy acertada, aunque cualquier medida tomada por las administraciones públicas para que se traslade información a los ciudadanos siempre debe ser bien recibida. Nuestro grupo municipal ha solicitado en distintas ocasiones actuaciones para todo el entorno del Petón, las Eiras y las otras zonas que están incluidas dentro de esta área de rehabilitación. En la exposición se menciona que la rehabilitación abarca 63.000 metros cuadrados. Se incluyen 154 edificios y un total de 334 viviendas. Nosotros queremos hacer constar que nos parece muy bien el tema de las rehabilitaciones de las viviendas, pero que queremos hacer un especial hincapié en que deberíamos tener en cuenta que la mejora de una zona determinada no solo lleva a la remodelación de las viviendas, y que yo creo que deberíamos ser bastante más ambiciosos con todo esto y desarrollar una mejora integral del entorno. Mejoras que lleven actuaciones como el tema de la iluminación de las calles, las aceras, la creación de zonas de ocio, de zonas verdes, de zona de convivencia que permitan mejorar la calidad de vida de todos nuestros vecinos. Estamos seguros de que será una magnífica oportunidad para que las reformas que se vayan a hacer supongan un salto de calidad en unas zonas que estaban muy, pero que muy necesitadas. Y todas estas medidas redundarán en que nuevas personas también se pretendan instalar en estos espacios renovados. También estamos seguros de que tendríamos que incentivar de alguna forma a todos los vecinos y las vecinas de estas zonas de rehabilitación para que accedan a la información más precisa posible y que nos demanden todas esas informaciones. Por último, apuntar una pequeña posibilidad, que sería que antes de implantar la oficina de rehabilitación, que se hiciera una reunión en el Centro Cívico de Meicende para poder informar a todos los vecinos de lo que encuadraría ese tema de la rehabilitación de las viviendas. Nada más, muchas gracias. Bueno, yo creo que esto también es una actuación importante y necesaria para desarrollar, en este caso, pues la posibilidad de rehabilitación de lo que es el ARI de Meicende, pero bueno, no lo sé, yo creo que el PSOE, el Bloque Nacionalista Galego, oiga, que llevamos a aprobación también el ARI discontinuo de Oseiro Solimar, Oseiro y Solimar existe para ustedes, no cuando les cuadra, que es habitual. Pero siempre es eso. Esto es la creación de una oficina de rehabilitación. En teoría no debería haber ningún pero. Pero bueno, que diga usted que Meicende tiña moito que mellorar, Meicende tiene moito que mellorar, como tienen que mellorar todas as parroquias, as poboacións de Arteixo. Claro, yo me encontré en una situación en el 2011 que en Meicende no había nada. Nada, cero. Cero. Y yo creo que, como dijo también anteriormente la portavoz de Alternativa, ¿no? Y creo que no es campaña de marketing y que y a lo mejor ustedes no creen en nosotros, pero vuelvo a reiterar, los vecinos de Meicende sí. La población de todo Arteixo que más apoya al Partido Popular es Meicende. Y lo digo así, claramente y abiertamente. Y demostrado es año tras año en lo que son las propias elecciones. Es la población de más de Arteixo que nos apoyan. Y efectivamente, cuando empezamos a trabajar, y todas las actuaciones que hemos hecho en todos estos años
de tener, oye, un centro cívico. Hemos conseguido un centro cívico importante para los vecinos. Hemos reformado instalaciones deportivas y educativas en Meicende. Hemos ampliado lo que es el centro médico. Hemos ampliado las zonas de esparcimiento, como pueden ser las zonas del embalse, de Sobrado. Hemos creado lo que es las pistas deportivas de la avenida de Butano. Ahora hay un centro Concilia, en este caso en la propia avenida de Butano, donde se puede conciliar la vida familiar, laboral. Hemos reformado los campos de fútbol de Meicende, queda reformar el pequeño, que tenemos ya lo que es el proyecto. Hemos abierto distintas calles, como puede ser una actuación importante, pequeña, pero importante para los vecinos, como puede ser la Rúa Ferrol. Hemos humanizado, en este caso, también lo que es toda la actuación puntuales en la propia travesía. Y sabemos que Meicende es mucho más que la travesía. ¿Qué pasa? Yo creo que quienes no saben lo que es Meicende es usted. No lo sabe. Y lo vuelvo a decir, y Meicende es una de las poblaciones pertenecientes a la parroquia de Pastoriza, y a mayores tenemos 13 parroquias. Entonces, el grado y la actuación que se ha hecho allí es de manera muy importante. Ahora, y proyectos que tenemos pensados para el futuro, como la creación del gran parque, vamos a decir, de la zona del embalse, donde aproximadamente, no sé si son 100.000 o 90.000 metros cuadrados de aprovechamiento de una zona que no es posible a día de hoy por el tema del embalse, y se va a hacer una actuación que va a mejorar y crear también un pulmón verde en Meicende. Esto no lo digo yo, no es marketing, es la realidad, y es muchas veces lo que piensan. Hemos conseguido que el bus urbano de Coruña llegue al centro de Arteixo y sea una de las líneas más usadas en todo el entorno al centro de Meicende. Yo creo que eso, el otro después. Claro, todo este tipo de actuaciones yo creo que, oiga, sí que redundan y benefician en la calidad de vida de los propios vecinos, ¿no? ¿Qué pasa? El pero, lo voy a decir, yo apelo a la política constructiva, apelo a que ustedes nos pidan pues actuaciones también en otros sitios, pero decir o criticar que en este caso pues que Meicende está abandonado, como lo dijeron ustedes, es que, bueno, ya es una realidad que nadie se lo cree, ¿no? Es más que se puede mejorar, que se puede hacer actuaciones, efectivamente, pero que también se tienen que hacer actuaciones en las 13 parroquias, y dentro de lo que es la programación de gestión que se puede hacer, pues oye, pues hay que ir programando y sobre todo un poco planificando. El ARI va a ayudar a muchos vecinos y va a ayudar a que sí que nosotros facilitemos la información. Y el ARI, lo vuelvo a decir, y en este caso se lo traslado a Fernando, tiene dos partes, una parte que es el ámbito privado y otra parte que es el ámbito público. Y la Xunta de Galicia va a facilitar lo que es una cantidad económica para proceder a actuar de manera que el concello pueda reformar las calles, mejorar las calles, crear lo que es el espacio público. Entonces yo creo que eso es importante. Me intento ajustar al tiempo. Noelia. Bueno, simplemente decir que dende o noso grupo xa o dixemos en máis ocasións que nos alegramos que se aprobara este ARI en Meicende, que se empecen a dar pasos para que poidan comenzar as rehabilitacións. Está claro que un paso importante xa é a creación desta oficina, onde os veciños poderán informarse e utilizar dita oficina para xestionar e así poder reformar e mellorar as súas vivendas. E como tamén ben se dixo, pois mellorar os espacios públicos que tamén lle van a vir ben a estas zonas. Nada máis, gracias. Sí. Evidentemente que, claro que creemos que outra xestión é posible, evidentemente. Estamos noutra opción política diferente á súa. E a verdade é que, aínda que a xente os votase e os felicitamos no seu día, claro que creemos que outra xestión é posible e é moi mellorable, moi mellorable. Vostede fala de que se traballou no centro médico, pero a día de hoxe hai que traballar non só no edificio do centro médico, senón que hai que traballar e insistirlle á Xunta de Galicia que necesitamos máis médicos, máis pediatras, abrir as tardes, etcétera, etcétera. Eso é donde a calidade de vida da xente se ve e se nota. Como agardemos que se note
con esta oficina que imos abrir. No? Vostede fala do Centro Concilia, un edificio, unha obra máis, como temos dito moitas veces, formigón, etc. etc. O Centro Concilia é un edificio e hai que aplaudilo, pero non hai que aplaudir só a construcción do edificio, hai que enchelo, tamén, os campos de fútbol, etc. etc. Pero, evidentemente, donde se nota a calidade de vida é na organización do territorio, que a xente teña os servizos que precisa no século XXI, etc. etc. E, claro, vostede anuncia que no futuro vai haber un par. Pois eso é publicidade. De momento non o fixo. Como tantas outras cousas. Como ben lle dixo Noelia hai un cachiño. Cando di que vai facer, eso é publicidade. E é marketing. Non é nada novo. Nada novo. Vostede pode aferrarse ao que xa fixo, ao que pode demostrar, pero ao que vai facer, quere dicir que non está feito. Levan 14 anos. E esta oficina agardemos que dé os seus frutos porque aplaudiremos. E aplaudimos agora, como aplaudimos cando preguntamos moitas veces sobre este área. E, por suposto, e aplaudiremos cando cheguen as áreas de Oseiro e as que podan vir. E aplaudiremos. Porque Arteixo ten moito que mellorar e incluso me diría aquí en pleno que Arteixo merece máis. Non? Sí, nada, hacer un par de pequeños incisos nada más. Reiterar que estamos muy a favor de que se haga. Aclarado el tema de que los fondos públicos permitirán al Concello de Arteixo también hacer muchísimas más mejoras. Y también un pequeño inciso también en el tema de la seguridad. Este tipo de mejoras esperemos que también incidan en el tema de la seguridad. Todos los que estamos aquí, todos los de la corporación, sabemos los problemas que tenemos allí en Vicente y que yo creo que este tipo de cosas permitirían ir subsanándolas con bastante rigor. Nada más, muchas gracias. Otra gestión es posible y muy mejorable, pero yo creo que los vecinos de Arteixo y de Galicia no creen en la suya. Bueno, ustedes están catalogados y todo el mundo, la mayor parte de la población de Arteixo y de Galicia saben que ustedes es el partido del no, ¿no? Todo no, todo no. Efectivamente, sí, es el partido del no, porque yo, bueno, creo que, no sé, siempre pues este tipo de actitud o propuestas, lo vuelvo a decir, muy mejorables, pues cuando probablemente el Partido Popular, el gobierno de Arteixo, pues traslada aquí una propuesta en positivo, una propuesta importante, una propuesta novedosa, una propuesta que, oiga, es en el periodo del 2007-2011 que estuvo gobernando el Partido Socialista, que ustedes estaban también con la posibilidad de dar la mayoría, pues aquí a nadie se le ocurrió preguntar, oye, ¿y si hacemos un ARI? Porque ya estaban habilitadas las figuras, ¿eh? Aquí lo que está claro es que casi todas las iniciativas que nosotros traemos, pues en vez de decir, oye, sí que es una buena iniciativa, la apoyamos, pues vamos a poner un pero. Que me diga usted lo del centro médico, hombre, pues yo creo que es la política del bloque nacionalista de siempre. El centro médico se amplió gracias al Partido Popular que reformó las consultas. Y como usted desconoce la vida y la actuación de los vecinos de Meicende, gracias a esa actuación, en este caso la Xunta de Galicia amplió lo que es la asistencia médica de allí, que tenemos 3 médicos de cabecera y un pediatra. Es gracias a esa actuación. Entonces, oiga, que usted pida, sí que ya sabemos que su guerra ideológica en la sanidad y la educación, oiga,
estamos, como dice muchas veces, estamos aquí en Arteixo, dentro de las posibilidades que puede hacer el Concello, una ha sido ampliar el Centro Médico de Meicende para ampliar lo que es la atención de los vecinos. Y eso sí que mejora la calidad. El edificio Meicende Concilia, oiga, pues yo creo que es una experiencia de éxito aquí en este Concello. Seguramente, casi seguro, en los últimos 2 años, desde las últimas elecciones, usted no puso ni un pie allí. Seguro, eso lo puedo afirmar, lo puedo asegurar. Ni lo tocaron, ni sabe lo que hay allí, ni sabe lo que se hace allí, ni sabe lo que se atiende allí. Y es un recurso importante porque sí que da ayuda y cobertura a las familias y en este caso a la conciliación. Pero bueno, lo vuelvo a decir, oiga, el parque, el nuevo parque de Meicende, el nuevo pulmón verde de Meicende, un área de más de 90.000 metros cuadrados de pulmón verde, como comprenderá, no es un tema de publicidad, es un tema de que se está tramitando un plan especial. Es que se está tramitando un plan especial. Yo no sé en este sentido qué más quieren. La tramitación de un plan especial que próximamente, no sé si es en el mes de mayo o en el mes de junio, se va a traer a aprobación inicial, porque ya tenemos todos los informes sectoriales. Bueno, ¿qué es publicidad? Sí, es su opinión. Yo creo que, mira, si hay una cuestión que yo creo que sí que entienden también los vecinos de Meicende, y hago también partícipe a los vecinos de Pastoriza, efectivamente, nosotros hemos hecho propuestas de infraestructuras muy importantes que han tardado en su desarrollo y en construcción mucho tiempo, pero que a día de hoy son unas realidades, como puede ser la piscina de Meicende y de Pastoriza, que está construida y además con un éxito de asistencia de gente muy grande. Y el campo de fútbol de Pastoriza, ¿no? Eternas promesas que todo el mundo llevaba en sus campañas electorales, pero que ha sido, en este caso, el Partido Popular de Arteixo quien las ha hecho realidades. Y si hay una cosa que, en este caso, sí que confían los vecinos de Meicende o los vecinos de Pastoriza, es que cuando se planifica y se proyecta la construcción de un gran parque, sabiendo los tiempos de tramitación, pues llevará 1 año o un tiempo un poquito superior, pero sí que saben que se va a construir. ¿Y por qué sabe que se van a construir? Porque hay una piscina al lado que la están usando y hay un campo de fútbol al lado que lo estaba usando, que en otros gobiernos nunca, en este caso, se hizo, ¿no? Lo vuelvo a decir, Arteixo merece máis, utilícenlo de lema de campaña electoral, porque todos estos lemas vacíos de contenido, que no implican nada, que no hacen ninguna aportación en positivo ni mejora, pues yo creo que ya la población no los compra. Arteixo merece máis? Sí, merece máis, pero seguramente la población de Arteixo dirá que non merece máis de vostedes. Podrán votar a outras opcións políticas, pero non a vostedes. E el tema, efectivamente, la seguridad, que dice Fernando, un punto clave en Meicende. Si hai un gobierno que ha actuado de manera contundente y que quiero agradecer aquí públicamente a todas las personas que han implicado en lo que es el proyecto de declaración de ruinas del edificio Touriñana 33 y que creo que ya está prácticamente adjudicada la obra de demolición, a expensas, es verdad, de temas judiciales que tenemos que tener, en este caso, pues, relación con la justicia, y de que, oye, el Concello, donde hay un punto de venta de droga que provocaba, sobre todo, un gran trastorno a toda la población, el Concello actúa de la manera más contundente para que ese edificio, que está catalogado en ruinas, se demuela y, por lo menos, pues ese punto, en ese sentido, que desaparezca. Y seguiremos actuando en otros puntos que también sabemos que se necesita y se están, bueno, pues con temas de tráfico de drogas. Pero, como decía anteriormente, nosotros solos no podemos. Y las competencias de seguridad, en este caso, son de la Guardia Civil. Y las competencias de tráfico de droga son de la Guardia Civil. Y lo que tiene que hacer el Concello, en este caso con la subdelegación de gobierno, es prestar la máxima colaboración posible. Y sobre todo es hacer una atención continua y seguimiento continuo de la seguridad, no solo en Meicende, sino también en las demás parroquias de nuestro concello que entendemos que son necesarios.
Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto séptimo. Modificación da encomenda a Servizos Urbanos Municipais de Arteixo da prestación do servizo de limpeza viaria. Nesta proposta de modificación da encarga do Servizo de Limpeza Viaria ao medio propio de Sumarte, faise unha encomenda para ampliar o servicio que xa viña prestando debido ás necesidades apreciadas e non previstas no proxecto inicial de encarga. Amplíanse os espazos públicos a limpar, actualízanse os prezos e hai un cambio na maneira de facturación. É verdade que hai unha partida importante para este servizo, que xa estaba aprobado, pero sí que é verdade que dita modificación supoñerá dispoñer dun presuposto máis alto. Por ese motivo, o noso grupo vai se abster entendendo en parte a necesidade proposta. Nada máis, gracias. Sí, bueno, o BNG ten no seu ADN non votar que non, porque estamos votando que sí a todos os puntos, ¿no? E en este probablemente tamén, ¿no? Decía a defensa dos servicios públicos e, polo tanto, que o servicio de limpeza viaria se xa prestado por xestión directa e por eso votamos no seu día que fora prestado por este modelo de xestión mediante sociedade de capital e íntegramente municipal, como é o caso de Sumarte. Entendemos tamén, como di o propio texto, que esa encomenda reflita de xeito fiel os servicios que se están prestando. Non entendemos moi ben, bueno, se nos explica, e iso que pediría ahora, que esta acomodación se faga a través de unha empresa externa, Novotec Constructores, creo que é, cando o Concello ten medios e personal suficiente para facelo. Bueno, que se nos explique. Logo, bueno, vemos unha mínima discrepancia porque no punto 2 se fala dunha cantidade, bueno, é mínima, 624.031 e logo no compromiso de gasto para os anos 624.077. Bueno. Logo, por outra banda, o informe de intervención, aínda que ten unha conclusión de conformidade, fala que esas dúas cousas por as que se vai acomodar o servicio, que son o incremento da superficie e o decapado das beiras rúas, bueno, dice o incremento do ámbito de prestación do servicio como consecuencia da ampliación das superficies sobre as que se debe actuar non supón variacións no contido dos diferentes traballos que o integran e non debería implicar por sé unha modificación das tarifas. Ao non establecerse tarifas unitarias, está referida a tarifa aprobada dos custos efectivos aportados polo medio propio. É imposible determinar o seu efecto económico. Bueno, conclusión, decimos que de conformidade, bueno, que se nos explique esta observación que fai a intervención, así como respecto a outro punto, ¿no? Na parte introductoria do estudio económico que se achega o expediente relativo ao servicio de lavado e presión e fregado dos espacios públicos, que é o de, falamos antes de decapado de beiras rúas, afirmase que na encarga final do servicio de limpeza viaria non se ha topado incluída esta tarefa de decapado, que habitualmente é desenvolto directamente polo Concello de Arteixo. Porén, o dito servicio prevíase no prego de prescripcións técnicas a encarga inicial e dende o seu inicio, onde, ainda que isto sí que é verdade que foi prestada por outra empresa, por outros medios, ¿no? Detraéndose as cantidades que se dedicaban a este aspecto. Bueno, en principio votaríamos por sí, pero estamos á espera de que se nos expliquen estes puntos que comentamos. Gracias. Gracias, alcalde. Ben, estuvemos observando a documentación, vemos que no 2022 se aprobaba esta prestación do servicio por parte da empresa Sumarte e para elo se facía un estudio da empresa Sogops, que só serviu durante 2 anos e medio, que se encargou outro estudio a unha empresa chamada Novotec, e si sería interesante tamén canto foi o custe, que non o temos o custe damos contratos destas dúas empresas. No estudio de Sogops chegábase á conclusión de que a mellor forma de xestionar o servicio é pola empresa Sumarte, fai unha estimación dun coste de 770.000 euros anuais contando con 13 operarios, 3 condutores e un encargado.
No caso de Novotec, 2 anos e medio despois, é unha estimación de 849.000 euros, un 10% superior contando en plantilla cun operario máis do que existía no estudio de SOGOPS anterior, e as partidas aprobadas para este fin ao final son de uns 620.000 euros este ano 2025 e 963.000 nos anos restantes hasta o ano 2030. E realmente nos gustaría coñecer o motivo do aumento deste custo e cales son as cuestións que fan que ese aumento sexa dun 10%, porque Raúl especificaba o que pon o interventor no seu informe, que probablemente foi o motivo polo cual vostedes non trouxeron este tema ou retiraron da orde do día do mes pasado e agora ven a este, porque si é certo que o informe do interventor fala de cuestións que eu creo que son importantes, non? Porque el asevera nas súas conclusións, nesas observacións, o que decía el, que dice que a ampliación das superficies non supón un aumento do coste, o dice aquí, según o que pon el. Dice, como consecuencia da ampliación das superficies sobre as que se debe actuar, non supón variacións no contido dos diferentes traballos que integran e non debería implicar per se unha modificación das tarifas. Pero ademais dice cousas como que se debería achegar o expediente o proxecto de documentación da formalización da modificación da encarga para os efectos de comprobar a súa concordancia coas prescripcións e condicións previstas e a previa acreditación da capacidade técnica e económica da sociedade para a execución do encargo. O sea que vostedes ao interventor non lle facilitaron esta documentación, polo que el pon aquí ou non atúa a súa disposición. E logo fala, que é o que tamén decía Raúl, que o servicio de decapado xa estaba no contrato anterior, outra cosa que non o executaran, pero estaba na anterior encarga para realizar por parte da empresa, e vostedes, pois, ao final, o sacan do servicio para darlle a unha empresa de formación que ahora deciden volver a incorporar. Por tanto, sí que nos gustaría, aparte de outras cuestións, saber cal é o motivo dese aumento dun 10% da prestación do servicio, ademais, tendo en conta estas cuestións que pon encima da mesa o interventor municipal, que creo que necesitan por parte do goberno dunha explicación. Nada máis, e gracias. Vale, bo día a todos e a todas. Esta modificación da encomenda da prestación do servicio que realiza a empresa municipal Sumarte contén os seguintes actos e servicios, que é o barrido manual, o barrido mecánico, o barrido mixto, o baldeo manual, a limpeza de espacios diversos en brigada motorizada, limpeza en domingos e festivos de zonas de lecer nocturno, limpeza de eventos, limpezas en verán, Nadal, Semana Santa e Entroido, o desbroce manual, a recollida estacional de folla caída, a limpeza de pintadas nas vías públicas e no mobiliario urbán, a limpeza en casos de emerxencia e o lavado a presión e fregado dos espacios públicos. Cales son as causas que originaron a necesidade de acometer esta modificación? Pois, basicamente, dúas. Unha, o incremento da superficie de limpeza. Arteixo é un concello dinámico, en constante expansión, con un nivel de execución material de obra pública elevado e que conleva o disfrute por parte da nosa poboación cada vez de máis zonas urbanizadas. Valgan como exemplo zona deportiva de Pastoriza, a nova zona deportiva tamén de Meicende, o campo da festa e parque novo de Meicende, novas zonas urbanizadas, o polígono de Sabón, que non se facía a limpeza do polígono de Sabón, o polígono de Morás, o tramo que vai desde a gasolinera de Lañas a Talañas, o tramo de Lañas a Barrañán, o tramo de Armentón, a Cerda Cachada, etc. E como punto segundo, a consideración do servicio de lavada a presión e fregado de espacios públicos que consideramos decapado cunha prestación diferenciada. En exercicios anteriores, este servicio foi levado a cabo polo Obradoiro de Emprego e o seu custo era detraído na encomenda inicial. Esta experiencia serviu para concluir que os métodos empregados polo Obradoiro eran moito mellores que os contemplados no encargo inicial, polo que se opta por quedarnos con este último, o cal consiste na utilización de 3 operarios en lugar de 1 e máquinas a presión para o decapado. Esta modificación contempla os exercicios do 25 ao 30, a periodicidade no pago pasa a ser mensual e o custo anual, despois de ter en conta as subidas salariais en torno ao 2% aplicadas a cada exercicio, situarase nos 963.046 euros. Este expediente de modificación nace cun informe de necesidade emitido polo técnico municipal do Concello, amparado por un estudio económico elaborado pola empresa Novotec e cun informe xurídico favorable emitido polo secretario do Concello e coa fiscalización de conformidade por parte do interventor municipal.
en canto ao que din os compañeros do bloque, porque foi Novotec e non foi o servicio do Concello, os técnicos municipais, os que realizaron o encargo, o sea, os que realizaron o estudio económico, pois entendemos que, como anteriormente xa fixera a empresa Sogos, pois estaba máis capacitado en esa materia para elo. En canto ao informe de intervención de que non supón modificación da encomenda, pois está aí o interventor, é dicir, o informe de fiscalización, creo que de conformidade. Non entendo ese conflito, o mellor que vostedes queiran emitir ahora ou poñer de manifesto, non o entendo. Está claro que a variación da superficie que se procede a limpeza e tal ten un incremento de custo. Evidentemente non pode valer o mismo o que se facía co incremento que enumerei ahora. Antes non se limpaba o polígono de Sabón, non se facía a limpieza deses tramos, nin o polígono de Morás. Iso ten unha modificación notable no que é a encomenda e que así se reflicte pois nesta modificación. Nada máis. Bueno, eu simplemente dicir que, como dixen na anterior intervención, nós ímonos abster porque entendemos a necesidade en parte de, bueno, que xa hai un proxecto inicial que ahora mismo é necesario ampliar, pero hai moitas variantes polo medio, como dixeron os meus compañeiros, que as cales o noso grupo non ten moi claro esas modificacións, non acabamos de entender de todo, entonces o noso voto vai ser abstención. Gracias. Sí, bueno, eu insisto no que dicen antes, non hai ningún conflito, o sea, estamos vendo unha discrepancia, por un lado se dá conformidade, por eso anunciábamos o voto positivo, porque entendemos que pode haber unos sobrecustos, pero logo se especifica o interventor, non sei se poderá intervir, dicindo que esos dos aspectos, ese incremento de superficie e ese novo servicio que se adjudica, non suporían costes porque xa estaban incluídos, non? Entonces, non é un conflito, é que non entendemos moi ben, non? Entonces, o que estaba na encomenda, pero que se nos explique, non? Nada máis. A ver, eu creo que é interesante, é certo que o informe de intervención pois di que para adiante. Para min é unha cuestión curiosa despois das observacións que fai. Pero dice cousas claras, claras como as que reflexa, é un texto que se pode ler. E dice que non se achega o expediente o proxecto de documento de formalización da modificación da encarga para que el poda pois acreditar a capacidade técnica da empresa, cousa que eu creo que é grave. Por que non se lle facilita esa documentación da modificación da encarga? Por que non se lle pode dar? E logo, por parte do interventor, fala de cousas claras. E dice, o incremento do ámbito de prestación do servicio como consecuencia da ampliación da superficie sobre as que debe actuar non supón variacións no contido das diferentes traballos que o integran e non debería implicar presión ou modificación das tarifas, porque, ao non establecerse tarifas unitarias, está referida á tarifa aprobada aos custos efectivos soportados polo medio propio, é imposible determinar o seu efecto económico. Eso é o que dice o interventor. O que ven a decir é a modificación das superficies dentro das prescripcións técnicas que hai non significa un aumento do custe, porque en personal non hai modificacións nese ámbito. E logo dice que o sistema de decapado e limpieza estaba incluído nas prescripcións técnicas iniciais. O dice claramente, non o estamos inventando, porén, o dito servicio, falando do decapado, prevíase no prego de prescripcións técnicas da encarga inicial e dende o seu inicio, aínda que non se prestou pola empresa e se descontou das súas facturacións trimestrais sen que constara a previa modificación da encarga. Non cambiaron a encarga, o que dice o interventor. Por tanto, si que hai unhas cuestións que vostedes teñen que poñer e dar información axitada sobre o que pasa. Non é algo que nos estemos inventando nós. A nós se nos dixo, non, isto cambia os precios porque se meteu o decapado. Aquí di que non, que as prescripcións técnicas iniciais contaban co decapado. E logo, do inicial, se descontou esa cantidad porque facía un taller, unha escola taller de rapaces que estuveron facendo ese servicio que non fixo a empresa Sumarte no seu día. Por tanto, creo que sí que necesitamos unhas explicacións de por que hai ese aumento de custes, porque a situación estaba en desequilibrio, que é o que informa tamén o interventor, e, polo tanto, el dice que non está suficientemente acreditadas estas cuestións. E a nosa pregunta é por que non está suficientemente acreditadas estas cuestións
cando vostedes teñen o interventor aquí todos os días, estas cuestións supoño que llas pediría reiteradamente para poder evaluar o informe. Probablemente isto sexa o motivo de que o anterior pleno se retirara o tema, intentar buscar solucións, porque eu, coñecendo o funcionamento desta casa, xa sei que seguramente foi así, sin ter máis información. Por lo tanto, eu creo que sí que merece unha explicación por parte do político, non do interventor. O interventor escribe aquí claramente o que quere decir. Bueno, el interventor hace un informe favorable. Menos mal que es favorable. Si llega a no ser favorable, yo creo que aquí ya nos fulminan. Lo vuelvo a decir, es la encomienda de limpieza viaria por parte de Sumarte. Conseguimos dos objetivos prioritarios para nosotros. Primero es la mejor calidad del servicio y la segunda parte es, en este caso, pues una situación en donde permite que los trabajadores estén de acorde, en este caso, pues al trabajo realizado y pues una situación económica más asegurada, ¿no? Hablan ustedes de un incremento del 10%. Pues mire, el incremento del 10% ya se lo va a llevar la subida salarial del personal. Y el servicio de encomienda viaria de limpieza, el servicio de encomienda Sumarte de limpieza viaria se compone por dos factores. Un factor es medios materiales y medios personales. Y los medios personales probablemente pues sea pues el 70% de lo que es este servicio. Un servicio que es, en este caso, encomendado a Sumarte y que no tiene que tener déficit. Es imposible que este servicio tenga déficit, porque el concello tendrá que pagarle a Sumarte por los servicios prestados y realizados. Sin más, no tiene ningún tipo de... El servicio de decapado, en esta situación, ¿por qué se modifica la encomienda? Aunque inicialmente podía estar encomendado el decapado no se hacía con la intensidad que nosotros entendemos que se necesita y que da calidad a este concello de Arteixo. Y efectivamente hubo dos obradoiros de empleo donde fue de limpieza viaria y en este caso, además, vamos a decir así, con una aceptación y con una aprobación muy importante por la población, por el trabajo realizado de manera intensiva, y ese modelo a nosotros nos sirve de aprendizaje ¿para qué? Para, en este caso, modificar la limpieza viaria y tener un servicio análogo parecido al que teníamos con los obradoiros. ¿Qué significa? Encomendamos, aumentamos la encomienda a Sumarte para dar mayor calidad del servicio a los vecinos. ¿Podemos referirnos a cuestiones técnicas? Bueno, pues cada uno podrá referirse a cuestiones técnicas, apreciaciones, informes y efectivamente nosotros lo que intentamos y hacemos en colaboración con el secretario y con el interventor, ir pues clarificando a lo mejor dudas que puedan surgir en la aprobación de este informe. Pero no tiene ninguna dificultad, es un informe totalmente claro, que lo que se ve es que lo que está haciendo el concello y lo que está haciendo Sumarte es el servicio va evolucionando. Encomiendas a Sumarte para, en este caso, la mejora de los servicios, como puede ser el agua, como puede ser, en este caso, las bicicletas que las tienen encomendadas o como puede ser la limpieza viaria, pues probablemente a lo largo de los años se vayan surgiendo. Si nosotros vamos aumentando las zonas donde queremos prestar ese servicio, pues oiga, como comprenderá, no, perdona, es que estoy ahora en el segundo, 3 minutos del Partido Popular y 3 minutos de cierre. Me ajusto perfectamente a lo que son los tiempos. Entonces, en este caso, si queremos dar ese servicio de calidad a los vecinos, ampliar, en este caso, el servicio, pues a mí ya me dirán cómo se hace si no repercute en costes e incremento. A mí ya me lo dirán. Oye, si hay otra fórmula mágica, que nos la diga. Pero en este caso, nosotros sí que lo tenemos muy claro. Y lo que se traslada también es que, oye, lo que tiene que hacer la tarifa de Sumarte es tener su coste actualizado. Y lo vuelvo a decir, a lo mejor en los próximos años volvemos a modificar o a ajustar en este caso, pues, lo que son los costes y los servicios. Al final el expediente es una modificación de tarifas para ajustar en este caso el coste que tiene Sumarte con la propia prestación.
porque lo vuelvo a decir, este es un servicio donde en ningún momento tiene que haber ningún déficit, sino que el concello tiene que pagarle directamente a Sumarte por los servicios realizados. Yo no le veo ningún tipo de problema y sí que vamos a seguir trabajando en este caso para prestar la mayor calidad del servicio, encomendar a Sumarte, es hacer lo que es el decapado donde se necesite y, pues oye, pues entendemos que iremos con el paso del tiempo evolucionando y viendo también las necesidades y sobre todo haciendo ese proceso de aprendizaje que nos lo ha aportado también el Obradoiro. Y todo el mundo sabe que el decapado del Obradoiro, que es un decapado muy intensivo, pues a lo mejor es una necesidad. El decapado podría estar contemplado que la realidad, claro, yo entiendo que ustedes lean lo que les interesa y hay cosas que no leen. El decapado se realizaba o estaba encomendado a Sumarte mediante un rodillo, no mediante las máquinas que utilizaba en este caso el Obradoiro. De nada vale hacer un rodillo, quitar el polvo, cuando la realidad es la necesidad de tener esas máquinas específicas de donde haya, en este caso, pues oye, un trabajo muy intenso y todo el mundo, todos los vecinos de Arteixo saben apreciar perfectamente cuando se hace el decapado y cómo pasa lo que es la limpieza de las aceras de un ámbito a otro. Y nosotros ahora lo que queremos es extenderlo y proyectarlo en el tiempo. Y no, oye, que el decapado sea por un rodillo. Porque lo da la experiencia, lo da lo que es la ejecución y, vamos a decir así, la planificación que hemos observado en el Obradoiro y lo queremos extender en este caso pues ya de manera continuada y extensiva a toda la posibilidad de darlo aquí en este concello. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Deliberamos. Punto oitavo, moción do Bloque Nacionalista Galego de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Perdona, vale. Ahora sí, ahora en aplicación del RON, que ya está vigente, vale, acordaros que el funcionamiento, el tratamiento de las mociones es, hace la exposición el grupo proponiente, tienes 3 minutos para la exposición, después intervención de 5 minutos de menor a mayor, termina 5 minutos la primera exposición, el partido proponiente, y después hay una segunda réplica de 2 minutos, ¿vale? Y el alcalde cierra con 3, ¿vale? Ben, podemos afirmar sen ningún xénero de dúbidas que Castelao é a principal figura cultural e política da historia contemporánea do noso país. Unha condición que deriva dunha traxectoria vital guiada pola integridade ética, loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, defensas de dereitos nacionais de Galicia e a militancia no internacionalismo solidario. A obra de Castelao, todo o pensamento, o seu compromiso político e social, leva-o a participar nas Irmandades da Fala, no Partido Galeguista, a súa obra literaria, artística e cultural destes anos é plenamente consecuente coa toma de posicións en defensa e da cultura do país, da lingua, das aspiracións da xusticia, que o levan a que nos anos 30 exerceu como diputado nas Cortes da República no ano 31-33 e en abril, a partir de abril do 36. Por este firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo. Primeiro, desterraron a Badaxoz no ano 34-35 e despois, a partir do golpe de Estado fascista de xullo do 36, sufrindo unha persecución materializada nun expediente de responsabilidades políticas con daquela 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia e a depuración como funcionario público. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na súa maior parte do Museo de Pontevedra pola súa vontade e o empeño persoal de Virxinia Pérez, que era a súa esposa, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar facendo que os seus ideais
se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia do noso país. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, que constitúen unha unidade indisoluble e, como decía a súa dona, toda a arte de Castelao, dibuixos e conferencias son esencialmente políticas. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada do Castelao, ensalzando o creador e o xenial artista, pero minimizando a súa trayectoria política. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galicia e os 75 cabo dano do seu pasamento en Bos Aires, propoñemos á corporación os seguintes acordos. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente e o Consello de Galicia como o primeiro goberno galego na etapa contemporánea. E 2, apoiar a declaración do ano 25 como ano Castelao. 3, instar ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao. E 4, dedicarlle a figura de Castelao dentro do presente ano un equipamento significativo. Fixen un bo resumen. Sí. Noelia, empiezas tú, vale? Intervención. Bueno, o noso grupo vai votar a favor desta moción. Creemos que persoas como Castelao merecen un recoñecemento notorio. Foi unha persoa que defendiu políticas sociais igualitarias, sin exclusións, e iso para nós ten un mérito importantísimo. Luchou por situar a Galicia no lugar que merecía, sin complexos e sempre de frente, sin pedir permiso e sin medo a represalias. Foi unha persoa que fixo unha labor moi importante para a nosa terra. Defendía os seus dereitos, a nosa lengua, a nosa cultura e sempre traballou para construir un futuro mellor. Dende o noso grupo, todo o noso recoñecemento e, por suposto, o noso voto a favor. Gracias. Martín? No, perdón, Eva. Hola, bos días a todos e a todas. Nos, evidentemente, tamén vamos a votar a favor desta moción. Como ben afirman os nosos compañeros, tanto do Bloque como de Alternativa, Castelao foi unha importantísima figura na nosa historia. Foi un artista prolífico, pintor, dibuixante, caricaturista, escritor e tamén político. Defensor da nosa lingua e da nosa cultura, traballou para e pola súa promoción e reconhecemento. Nos, sempre apoiaremos todo o que teña que ver promover a nosa cultura e as súas figuras. Xa sabemos que no noso concello contamos con un veciño ilustre que é Manuel Murguía, no que ten o seu nome a actos, certames literarios, institutos, un centro cívico, pero tamén contamos con varias rúas con nomes de varios ilustres da nosa literatura, pero quizás botamos en falta algo un pouco máis físico e máis visible, que quizás sea o que se refiren os compañeros do Bloque a... Espera un momento que se me vai... a decir que queren un equipamento moito máis significativo. Entón, como xa dixen, o noso voto sempre vai a ser a favor de todo o que teña que ver ca cultura, neste caso, evidentemente tamén. Gracias. Inés. Bos días. Pois este ano 2025 cúmprese o 75 aniversario do pasamento de Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, un dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todas as galegas e galegos e a figura senlleira da nosa cultura e política, como xa decían vostedes. Existe un amplo consenso sobre a necesidade de conmemorar a súa figura e o valor que o pobo galego pois se ten otorgado ata o punto de ser escollido como un dos seus símbolos. Consecuentemente, a Xunta de Galicia ven de declarar o ano 2025 como ano Castelao, e desde diversos ámbitos institucionales, así como numerosas entidades do tecido sociocultural galego, pois están a organizar tamén unha amplia programación para ensalzar as importantes achegas deste intelectual galeguista en todos os seus eudos. A grandeza deste persoeiro polifacético xa foi recoñecida en diversas ocasións, entre elas dedicóuselle o segundo ano do Día das Letras Galegas en 1964 e homenaxeado sucesivamente no 25 e nos 50 anos tamén da súa morte, así como infinidade de publicacións, actos e iniciativas diversas
que se celebran con asiduidade co fin de poñer en valor pois a vida, a obra dun dos nosos persoeiros con maior representación simbólica pois para o noso pobo. Os seus textos, os debuxos, as pinturas e demais creacións artísticas e legado cultural e intelectual do escritor Rianxeiro e o seu traballo tamén activo polo prestixio da literatura, cultura e lingua galega situounos como unha das nosas figuras máis sombranceiras das letras, en particular da nosa sociedade en xeral. Tamén no ámbito político castelao está recoñecido como un dos partícipes directos do proceso de aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia, que foi no ano 1936. Así, o Parlamento de Galicia decidiu por unanimidade retomar e retornar os seus restos para ser enterrado no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en San Domingos de Bonoval o 28 de xullo de 1984, ao celebrar o acto conmemorativo en 2024, Castelao, primeiro presidente do Consello de Galiza, polo 8º aniversario da súa Constitución en Montevideo. Polo tanto, dos puntos que vostedes comentan aquí, estamos plenamente de acordo, porque aparte das festividades que xa comentamos en Arteixo, nas actuacións que estamos a levar a cabo, sexa na feira histórica ou demais, sempre se fai mención. Este ano, concretamente, que vamos a falar, a feira histórica consistirá en cousas da aldea e tamén terá relevancia Castelao en esta nova edición da feira histórica. Comentarlle que temos unha figura na biblioteca do Centro Cívico Manuel Murguía de Castelao e este ano pois se seguirá traballando dende logo tamén nesta figura. Pero na mención que vostedes din en relación a solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza, pois, dende logo, aí non estamos de acordo, non? O primeiro presidente de Galicia foi o primeiro que puido ser elixido democráticamente, que este foi Gerardo Fernández Albor, do Partido Popular. E iso, por desgracia, foi moito máis tarde do pensamento de Castelao. Coa chega da democracia, froito dun amplio consenso e do traballo de moita xente, todos os galegos puideron acudir libremente ás urnas e escoller o primeiro parlamento que máis tarde escollería de entre os seus membros o primeiro presidente. Por tanto, se vostedes retiran ese punto, o noso voto será favorable. Ben, que dúbida cabe que Castelao, ademais, como dixo Inés, foi o segundo homenaxeado nas letras galegas, non? Eso quere dicir o realce da súa figura como literato e como membro da cultura, non? Despois de Rosalía, evidentemente. Mas no ámbito político, se somos o que somos agora mesmo, se temos un estatuto de autonomía de certa, bueno, pois de certa enjundia, vamos a decir, pois é grazas a él en gran medida e máis ao seu amigo Alexandre Bóveda. Nos o que pretendemos é que se ensalce esa figura. Cando falamos do recoñecemento de Castelao como primeiro presidente, estamos falando evidentemente dun xeito simbólico, non que teña que pasar polas urnas. Estamos falando de que foi, como xa dixen na exposición de motivos, o presidente, digamos, da autonomía que non se chegou a cabo por culpa do golpe de Estado do ano 36. E, por tanto, cando se fala aquí é de xeito simbólico, non que fora legitimado polas urnas, evidentemente. Entón, bueno, nós non vamos retirar ese punto, porque, como digo, bueno, estamos falando dun xeito simbólico. E, evidentemente, sabemos da programación, que hai unha figura de Castelao na biblioteca, pero nós estamos falando de poñer en valor
a figura política de Castelao en todos os seus ámbitos. Coñecemos a de dibuixante, tamén, que pouco se falou, pero poucos coñecemos a figura política, que, como digo, tivo moito que ver para chegar a donde nós chegamos agora mesmo. Por tanto, eu non vexo maior problema en que se acepte esta moción como está. Sabemos que, bueno, que Castelao é a figura, se non é agora, que vai estar no futuro, pois nas nosas mentes e na nosa vida, porque agora mesmo xa está, e simplemente queríamos poñer en valor isto e que o Concello de Arteixo, a través dunha programación, como estamos no ano Castelao, co 75 aniversario do seu pasamento e o 80 do sempre en Galiza, que iso casi debería ser unha lectura, non vou decir obligatoria, pero si o Quijote é unha lectura obligatoria, pois por que non sempre en Galicia? Concluir esta exposición que non lle vexo a maior problema que se aprobe así e entendo que temos que poñer en valor sempre a figura de Daniel Castelao, porque, aínda que se chamaba tamén Alfonso, eso foi unha imposición do clero daquela época, nada máis. Eu simplemente decir que comparto co compañeiro do BNG que é verdade que somos o que somos gracias a xente como, por exemplo, neste caso Castelao, que traballou de forma incansable e sin ánimo de lucro simplemente para construir un futuro mellor, un mundo mellor. Creo que é un recoñecemento simbólico, non é nada que vai a influir de forma significativa, e que tampouco llevemos nada malo a este recoñecemento, fora ou non fora elixido nas urnas, porque, bueno, a veces tamén os que son elixidos nas urnas, ainda que sabemos que é a democracia e que é o que aceptamos, teñen recoñecementos e a veces fan pouco ou nada e os que non estamos de acordo tamén o aceptamos, así que non lle vexo nada de malo esta moción. Nada máis, gracias. Vale, nos evidentemente seguimos apoiando esta moción, apoiamos ese simbolismo do que fala o Bloque a hora de recoñecer a Castelao como presidente. Eso, máis do mesmo que din os meus compañeiros, que non hai que olvidar as figuras que fixeron que Galicia este onde está coa súa labor, tanto política como social. Nada máis. Gracias. Sí, en este caso, compre salientar que realmente os membros do Consello de Galiza non se constituíron como goberno. Naquela época eran conscientes de que non podían selo, nin elixiron a ninguén presidente de Galicia e poderían ter utilizado esta nomenclatura en aquel caso, non? Tamén hai que poñelo de relevo e en este caso cando é algo simbólico do que vostedes están a falar e non é algo político, nin queremos politizar a figura de Castelao, quizáis o que celebremos este ano ou que se fagan outro tipo de actuacións, esas sí son realmente simbólicas, non? Pero, aínda así, fora de todas esas reivindicacións que poidan ser políticas ou partidistas, vamos a absternos porque realmente o punto 1 é de solicitar a Xunta de Galicia e serán eles os que decidan, vale? Entón, polo tanto, abstémonos para que a moción saia adiante e decida a Xunta de Galicia que é a súa competencia e é o que vostedes están demandando e logo, por suposto, que apoiamos a declaración do ano 2025 como ano Castelao e, en este caso, que nos instan ao Goberno Municipal a impulsar unha programación municipal, dicirlle que xa o Departamento, a Concelleira de Cultura,
que nos acompaña, pois estamos facendo xa unha programación dedicada a Castelao, e como lles dicía anteriormente, pois na feira histórica, na biblioteca, pois no Departamento de Cultura, a nivel de teatro tamén, que hai algunha obra que xa nos están anunciando, pois vai de cara a Castelao. E logo dedicarlle a figura de Castelao dentro do presente ano a un equipamento significativo, pois en este caso tamén lles brindo que en vez de ser algo tan xenérico, tamén sería importante que vostedes, pois en este caso, suseriran tamén, non? Porque o fácil realmente é demandar, pero quizáis entre todos poidamos decidir pois cal sexa ese equipamento pois que se poda mencionar a Castelao. Entón quedamos un pouco tamén a esperas do que nos poidan suserir. Gracias. Pois agradecendo esa abstención para que prospere a moción e saia en todo o seu conxunto. A verdade é que non teña dúbidas a señora portavoz do Partido Popular que llevamos a traer unha batería de propostas, porque se algo nos caracteriza no BNG é que temos unha morea de ideas para este tema e para todos en xeral. E reiterar o voto afirmativo e a abstención para que isto prospere. Gracias. Sí que es verdade que esta moción pues tamén ha suscitado un cierto debate dentro de lo que es nuestro grupo, porque efectivamente, vale, e solicitar ao Goberno da Xunta o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia, que non o foi. Pero bueno, claro, é ao mellor unha petición que eu creo que deberían vostedes reconsiderar no sentido de que facerlle outro tipo de mención honorífica. E se hai unha cousa que eu, e por eso a nosa abstención, que nunca vamos a permitir politizar a figura de Castelao neste concello. Nunca. A máis, unha figura que se hai unha cousa moi significativa que todos os galegos coñecemos e que Castelao nos representa a todos. Os de esquerdas, os de dereitas, os de centro, os galegos da aldea, é a miña opinión, o vou decir. Pido respetar a miña opinión. Entón, neste caso, que a máis eu creo que é unha figura esencial en Galicia, unha figura moi recoñecida por todo o mundo, a súa ideoloxía galeguista, pois hai moitas cuestións que eu comparto ideolóxicamente tamén como con Castelao, de verdade, noutro tempo distinto. Entón, ante, a imposibilidade de non proceder, eu creo que neste caso sí que facilitamos a abstención para que poida aprobarse esta moción e que todos, e sobre todo toda a corporación de Arteixo teña o máximo respeto a unha figura tan representativa como Castelao. Igual que aquí temos o noso máximo representante como é Manuel Murguía, creemos tamén que todo o que este en este caso relacionado co ámbito da cultura, da escritura, da literatura, pois non se debería politizar. Neste caso, o grupo de goberno se abstén para facilitar a aprobación desta moción. Espera. No. Todos que non cunda o pánico. No próximo turno de palabras, Proceder. Yo no tenía ningún problema, sí. Pero bueno, vamos a intentar. Vale. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿Abstenciones? Queda aprobada entonces la moción. Nada. Bueno,
No pasa nada. Si hay que poner que en este caso José Antonio se abstuvo. José Antonio estamos ahora con un expediente de expropiación, entonces sí que está teniendo que bajar y salir de manera continuada para proceder a lo que son las firmas, ¿vale? Continuamos. Punto 9. Moción do Bloque Nacionalista Galego para a promoción dos produtos de proximidade no Concello de Arteixo. Sí, na actualidade o modelo económico alimentario dominante basease na importación masiva de produtos que en moitos casos son producidos con as condicións laborais e ambientais insustas, con cadenas de distribución moi longas que supoñen un importante impacto ecolóxico. Esta realidade incide negativamente no noso tecido productivo, nomeadamente no medio rural, que está sendo sometido a un proceso continuado de abandono e despoboamento, incidindo ademais na ausencia dun relevo xeracional. Dende o BNG defendemos un modelo de defensa do sector primario galego baseado na soberanía alimentar e cunha firme aposta polo consumo responsable e consciente. Os produtos de proximidade son máis frescos, nutritivos e inciden dun xeito menor na pegada de carbono. Ademais, mercar directamente a produtores e produtoras locais contribúe a manter viva a nosa identidade, cultura e economía. En Arteixo dispoñemos dunha cativa infraestructura de explotacións agrarias e produción de horta que ofrecen produtos de alta calidade. Sin embargo, carecen dos espacios, apoios e visibilidade necesarios para consolidarse e medrar. Así pois, tal como aprobou o Pleno do Concello do mes pasado, e adquirindo o consecuente compromiso, é preciso fomentar a creación de novas explotacións mediante un centro de promoción e desenvolvemento da agricultura ecolóxica, sendo esta moción, a de ahora, a continuación lóxica da anterior iniciativa. Podemos e debemos ir un paso máis alá, incluindo nesta política de fomento non só produtos vegetais, sino tamén animais, que poden e deben ter tamén o seu espacio de proximidade e calidade. Un dos espacios máis emblemáticos e infrautilizados para este fin é o Feirón de Arteixo, que debería reforzarse como punto de venda directa de produtos locais cos proyectivos controls sanitarios, apostando por unha feira viva, dinámica e con identidade propia que poña en valor a nosa produción e traiga vincinancia e visitantes. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, redactar un plan municipal de promoción dos produtos de proximidade que incluya medidas concretas de apoio ao sector primario e transformación alimentaria da contorna en colaboración con produtores e produtoras locais, cooperativas e entidades sociais. 2. Introducir criterios de compra pública alimentaria responsable, priorizando os produtos de proximidade e tempada de produción ecolóxica nos comedores escolares, centros sociais, culturais e deportivos gestionados polo Concello, así como promocionar a súa utilización na hostelería local. 3. Potenciar o Feirón de Arteixo como espacio principal de venda directa de produtos locais, reservando postos para produtores e produtoras do municipio e da comarca, ofrecendo incentivos, difusión e melloras na infraestructura e señalización da feira. 4. Crear ou ampliar mercados complementarios de proximidade, mesmo un mercado municipal de abastos, especialmente en zonas que carezcan dese tipo de canles cultas de comercialización. 5. Poñer en marcha campañas de concienciación social para promover o consumo local, dando a coñecer os beneficios económicos, sociais e ambientais. 6. Estudiar a creación dun selo municipal comarcal de calidade Horta Arteixo que identifica os produtos feitos en Arteixo e na súa contorna co apoio institucional. 7. Reservar espacios de comunicación municipal. E 8. Instar as administracións supramunicipais, Diputación e Xunta de Estado, que habiliten líneas de apoio específicas. Gracias. 20 segundos te pasaste, ¿vale? O noso grupo está totalmente de acordo con esta moción. Como ben di, é unha continuidade da moción que se trouxo ao anterior pleno na creación dun centro de promoción e desenvolvemento da agricultura ecolóxica, que o noso grupo a votou favorablemente, e creo que tamén segue sendo a continuidade da moción que o meu grupo presentou no seu día e que foi a creación dun mercado de abastos, que lle poida dar cabida a parte destas necesidades.
Eu discrepo en que moitos produtos de proximidade se poidan vender nun feirón, porque deben gardar unha cadea de frío, unhas condicións hixénicas para a venda ao público, etc. Apoiamos, por suposto, o produto de proximidade e a toda a xente do noso concello que se poida adicar a realizar estes traballos, pero a veces debemos dispoñer dos lugares adecuados para poder promocionalos e vendelos nas mellores condicións, tanto para eles como para as persoas que os compran. Entendo que hai produtos que se poden vender a pé de calle, pero moitos outros, si queremos apoiar este sector, debemos de seguir mantendo en pé esa proposta de estudo para a construción dun mercado de abastos. Como xa dixen, imos votar favorablemente porque creemos necesario ese apoio aos agricultores, gandeiros, pescadeiros e demais sectores do noso concello, que tanto traballo realizan e que teñen moi pouca recompensa. Nada máis, gracias. Gracias, alcalde. Eu xa dicía na anterior proposta que fixo o BNG que había unha especie de mezcladillo con temas locais, con temas autonómicos que creo que non están ben delimitados. E creo que a aposta deste Concello por certas cuestións é positiva, pero outras creo que nos exceden ou non hai todavía a base suficiente como para poñer encima da mesa certas propostas. Creo, é unha opinión persoal, por certo. Como no ámbito da propositivo, se falaba antes de alguna posibilidade de facer algo con respecto a Castelao. Todas esas rúas que se está facendo o Parque Novo na zona de Candame, que ten todos María Casares, Rosalía de Castro, Curros Enrique, me refiro a unha zona que está con calles formadas todos con grandes escritores da literatura galega, se podía aproveitar o parque para facer igual algunha escultura que nunca se fai ninguna, ou algo nese ámbito no sentido de poñer en valor os grandes literatos os grandes hombres e mulleres da literatura galega. Me refiro, foi unha cuestión que sí que falou o noso grupo no seu día e creo que sería algo bonito e poñemos encima ao grupo de goberno. Con relación a esta moción, volvo a repetir que eu creo que hai cuestións que poden estar moi ben, poñer campañas de concienciación social para a compra de produtos de proximidade, reservar espacios de comunicación municipal para darlle ese espacio aos produtores, tamén nos parece moi ben. Bueno, cuestións que se lle pode buscar a Xunta que se implique máis nas liñas de apoio que se lle dé financiación ao impulso do consumo de proximidade e canles de comercialización curtas, que eu creo que estas cuestións se levan moito ao Parlamento, creo que é un tema esencial, sobre todo nun momento no qual hai ademais que priorizar en unha economía circular e de cercanía, este tipo de cuestións. Ora, hai outras cuestións que eu creo que deberíamos estudiar con moito, antes de tomar esa decisión, con moita máis, eu creo que profundidade. Alguén, e nós cando sale ese tema, xa sei que ven na lei, pero alguén, se se fai unha consulta, é necesario en Arteixo crear unha praza de abastos? É un debate moi profundo, me refiro. Sabemos o que pasa no resto dos concellos de Galicia coas prazas de abastos e nas cidades, porque eu sí que coñezo algunhas e sei os problemas que teñen para revitalizarlas. O sea, nos sitios onde están no centro, me refiro, no meu pobo, en Vilalba, a praza de abastos que está na praza da Constitución ten un problema de supervivencia terrible, pero tamén nas cidades, porque se teñen que acabar adaptando a facer eventos, poñer cafeterías e incluso temas turísticos naqueles sitios onde hai sitios turísticos, porque o gran éxito ahora mismo das plazas de abastos é a nivel turístico, non a nivel que eso genera evidentemente unha actividade comercial. Por lo tanto, incluso, se poñemos unha praza de abastos, onde estaría situada? Se a situamos, como se falou no seu día, no ámbito xa un pouco máis externo de Arteixo, sería cómoda para a xente? Desabasteceríamos igual un comerciante que se vai para a praza de abastos e deixaríamos o pobo máis locais e baixos pechados. Por iso é un debate moi amplio e eu creo que ahora mismo facer unha inversión de tantos millóns de euros, porque eso sería unha cuestión de varios millóns de euros, eu creo que é algo que debíamos analizar. É esencial, é boa, é necesaria, non o teño tan claro. Igual é mellor potenciar o comercio local ou o comercio de proximidade ou incluso axudar a aqueles que queren montar un comercio pequeno, sexa de fruta, de hortaliza, de carne ou do que sexa, non? Que xa se fai, pero incluso facelo mellor. O tema do selo, eu tamén o falaba, incluso aquí se fala dun selo municipal ou comarcal chamado Horta de Arteixo. Comarcal, onde? Vamos a decir os de Carral que lle poñan un selo que se chame Horta de Arteixo. Eu creo que os senos de calidade xurden cando hai un produto de calidade que quere magnificalo dentro dun sello, unha denominación de orixe, outro tipo de cuestión, non? Me refiro, teño un produto de moita calidade en Arteixo que se fixese aquí, pois unha castaña ecolóxica que envasan e que fan tal cual, e que se buscara esa tipoloxía, buscar un selo, me parecería correcto. Non o teño tan claro que aquí fora necesario.
E logo o tema da promoción do feirón, que nos parece moi ben que se promocione, pero dicen que reservar suelo para a xente do municipio da comarca. Xa se fai. Quen ven ao feirón de Arteixo? Os sábados aquí a quen ven, que hai un pouquinha xente de Arteixo, a realidade é a que é, pero xente do entorno. Non veñen xente de Redondela a traer verduras ao feirón, ven xente do noso entorno, de aquí, de Laracha, de Cerceda, de Carballo, o sea, do noso entorno. Non creo que veñan de outros lugares a vender no feirón, e, por certo, non hai moito, me refiro, non é un gran feirón, non é o de Paio Saco, no cual pois sí que hai unha tradición dunha potencia importante de mercado, non? Aquí un mercado máis ben tradicional, con 4 cousiñas, que sí que é certo que teñen a súa actividade, creo que hai que promocionar, e logo pois un mercado máis de feira, de paseo, me dá a sensación. E, por tanto, eu si diría, incluso se falaba na anterior moción, se falaba incluso da Galicia rural abandonada. En Arteixo non temos ese problema. O que temos que orientar bien cales son as políticas de por onde queremos que circula a economía do noso concello, evidentemente potenciando e axudando aqueles produtores agrarios e gandeiros que haxa, que algúns hai e algúns pois xa teñen a súa referencia incluso en grandes negocios, os que venden a Inditex, os que venden a Gadis, e todos os coñecemos. Ben, é que realmente o que acaba de comentar Martín, o debatimos fai aquí xa uns cantos plenos, o que acabas de dicir, Martín, isto é reiterado, é verdad que o BNG pois agora tomou, dende que empezamos a falar da infraestructuras verdes, pois cada pleno parece que trae unha cousa, non? E cando poñemos a andar a Escola de Agricultura Ecolóxica seguimos avanzando. Entón, bueno, no pasado pleno precisamente abordouse o tema da infraestructura verde, que é un elemento clave que xa dixemos pois reiteradamente, porque hai que facer realmente fronte pois todos os retos ambientais actuais, especialmente os derivados da xestión do territorio e tamén dos seus recursos, non? Tal e que, como se destacou, a infraestructura verde representa unha oportunidade real, non? O temos claro, e aí estamos totalmente de acordo pois para avanzar no cumprimento dos obxectivos de desenvolvemento sostibles da Axenda 2030, non? Mediante a aplicación de solucións baseadas na natureza. As administracións locais pois temos un papel fundamental no deseño e desenvolvemento de estrategias adaptadas ao noso territorio, de aí a Estrategia Galega de Infraestructura Verde que a Xunta de Galicia, pois en este caso o 10 de febreiro, pois saliu publicada no Diario Oficial, non? Como marca unha folla pois de ruta clara en este sentido, non? Tamén cando falamos que o Concello de Arteixo, o compromiso que temos e ese enfoque que presentamos a candidatura ambiciosa, pois a convocatoria FEDER para os plans EDIL, na que a infraestructura verde pois constitúe ese estratégico, non? Entón, efectivamente, o que vostedes plantexan pois é moi global, pero dai haberá que ir desenrolando pouco a pouco e paso a paso e con cabeza todo o que vostedes plantexan, pois como ben dicía Martín, non? Trátase tamén dunha proposta integral, en este caso de planificación ecofuncional e na valoración dos servicios ecosistémicos e de todos os puntos que plantexa, por exemplo, cando fala do Plan Municipal de Promoción de Produtos de Proximidade, pois xa que a infraestructura verde abrangue non só as áreas de lecer, senón tamén as vencelladas ao sistema metabólico e productivo propio do sector primario, a infraestructura implica, pois en ese caso, que teñamos unha diagnose, un marco estratégico, un plan de acción, pero tamén ese modelo de xestión, eso nese primeiro punto, non? Tamén o de introducir criterios de compra pública alimentaria pois veñen integradas na estrategia de infraestructura verde e o plan de renaturalización que xa presentamos. Todo iso vai integrado, está directamente alineado con eses puntos que xa mencionamos, non? E que teñen que ter un modelo de xestión claro. Cando fala tamén de potenciar o que é o feirón ou de crear ou ampliar mercados complementarios de proximidade, en este caso, pois hai que impulsar un modelo aceitado e propio para Arteixo, que realmente hai que estudialo con moito criterio e deberase realmente definir ese marco, non? E ese plan de acción concreto, como dicía, con unha boa diagnose e con amplo aspecto e a nivel funcional, non? E por iso se está a impulsar esa estrategia de infraestructura verde de Arteixo, é dicir, que iso se está presentado e vai dende logo na planificación que temos prevista no goberno, non? E logo o recalcábamos no anterior pleno tamén, e o dicían o resto dos compañeiros, que hai accións que para a súa materialización pois dependemos efectivamente de terceiros, non? Como pode ser a Axencia Galega de Calidade, a GACAL, que a mencionamos no anterior pleno, e
e demais, entón aí, para ese selo de creación municipal do que vostedes falan, pois efectivamente eso require todas esas accións que vayan moi coordinadas co resto das administracións. E logo, por suposto, tamén ter en conta esas accións multinivel, que en este caso as distintas áreas municipales están tamén a participar en diferentes aforos, están facendo consultas preliminares e tamén eventos nos que en ese caso se definen liñas nas que podemos ir traballando. Polo tanto, dende logo, o noso punto de vista, pero de maneira progresiva, aunque teñamos ese modelo macro, pois é verdad que hai que ir impulsando esos novos modelos de actividade. Entón, como dixemos anteriormente, o noso voto vai a ser favorable porque estamos a traballar nesa línea, pero claro, progresivamente. Sí. Bueno, primeiro, gracias aos votos anticipados, aos votos positivos, e logo tentarei ir falando sobre o que se acaba de intervir. Tamén que sexa progresivo, en ningún momento se dice que inmediatamente se actúe, se non se fala de estudiar, de propoñer, de fixar os puntos. Por exemplo, no Feirón, falaba a compañera Noelia de preceptivos controles sanitarios, pero é que o pon a propia moción. A propia moción pon que para facer eso ten que ser cos preceptivos controles sanitarios. E é un punto máis. O Feirón é un punto que encadra dentro de todo este entramado, como pode ser a praza. Non quere decir que se establezca unha praza de abastos, xa se debatiu no seu día, xa se está estudiando, pensamos, e se fará ou non se fará según conveniencia. Pero o punto fundamental, o fulcral aquí, é que se non apoiamos o noso rural, perdemos parte da nosa identidade. Eu creo que non debemos apostar por un Arteixo industrial, meramente industrial, que se nos identifique só con fábricas e industrias, senón que temos suficiente extensión e temos suficiente terreno para que Arteixo tamén teña unha vida rural. Entonces, esa parte que é máis feble que temos agora, pois temos que apoiala. Entonces, é o objetivo final desta moción. E logo, o primeiro punto no que se fala aquí é precisamente o que, retomando todas as intervencións, redactar un plan. O sea, non se está dicindo un plan. O plan é este e hai que cumplir, bla, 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 bla. Eso non se somete a votación. Se somete a votación que redactemos un plan que significa estudiar os pros e os contras, establecer e concretar os puntos que vayamos vendo que efectivamente están ben e outros ao mellor hai que desbotalos, incluso algúns dos que aquí se falan no pleno e outros aparecerán máis novos, máis novidosos, pero que co tempo, estudiar a creación dun selo, dice claramente a palabra, estudiar, non dice vamos a establecer un selo. Estudiar significa que hai que ir mirando os pros e os contras, e creo que sí sería conveniente chegar a identificar un produto estrela, sería ben como cabeza visible de toda a horta de Arteixo, que houbera un, en moitos concellos se fixo, non había, se buscou, evidentemente non é unha cuestión de que hoxe para mañán xa o haxa, evidentemente non, ten que pasar un período non que se empece a promocionar, que se cree unha certa acordo en xeral entre a xente de que lo se representa Arteixo. Entón, é un dos puntos que en ese plan debe ser identificar ese produto estrela para que encabece, digamos, todos os produtos xerales. Insisto, eso leva tempo, non é unha labor. Pero, hai que poñerse a elo e penso que sería algo moi importante, E creo que non teño máis que decir, máis que insistir en aqueles votos que sean posibles e darles as gracias. Bueno, eu creo que os compañeiros o que piden é que se dea un apoio ao produto do noso concello e habilitar lugares para que poidan vender os seus produtos e que os veciños e veciñas se poidan beneficiar dese produto de calidade e estes sectores se vexan recompensados polo seu traballo. Evidentemente é un debate moi amplio, que creo que algo compartimos todo, pero o que se pide tamén nesta moción e na anterior, pídese facer estudios, non
non se pide levar nada a cabo ahora mismo, nin que se exixa nada nestas mocións, simplemente que se estudie e que se apoie estes sectores. E, por suposto, nós imos apoialo. Nada máis, gracias. Bueno, eu igual teño unha capacidade de lectura diferente, sí que pide cousas. Por lo tanto, eu creo que, volvo a repetir, está moi ben potenciar o consumo de proximidade, que a xente, pois, nas súas leiras, pois, poda plantar, como facemos moitos nas nosas casas, pero unha cuestión é iso, outra cousa é algo máis concreto, con medidas moi concretas, con cuestións que nos exceden en moitos casos e querer... A ver, volvo a repetir, é que dá a sensación, porque eu participei neste ámbito, que é unha moción do BNG no pleno do Parlamento de Galicia, isto é o que eu parece. E creo que hai cuestións que non se deben tal. Hai que identificar que é o produto estrela de Arteixo. Había que ter identificado xa. Se se trae esta iniciativa, pode ser o galo. A Fira do Galo é o máis significativo a nivel alimentario que temos no noso concello, por exemplo. Hai que buscar un selo de calidade para o galo. Pois non sei, pois igual sí, ou igual non sei. Digo por falar de algo. Aquí hubo unha festa do Porco Celta que non tuvo éxito, porque aquí Porco Celta non había. Refiro, inventamos así, o CCA surgiu así para facer unha festa e tal e cual. E logo hai cuestións que se poñen encima da mesa, que por iso digo que non, eu creo que hai que ir máis, primeiro, a base, que temos, que podemos potenciar. Hai abandono do rural en Arteixo? Non. Hai que identificar, manter pois certas zonas que non señan industriais na zona sur, xa o sabemos todos. Pero iso ten que ver co tema da produción agraria. Eu creo que tampouco ten por que ser así. Me refiro, é un complemento á actividade. Pero aquí se fala, por exemplo, de un tema como é introducir criterios de compra pública alimentaria nos comedores escolares, centros sociais, culturais e deportivos gestionados polos concellos. Cal? Eu non coñezo ningún que este gestionado polo concello, destos que se fala aquí. Polo concello que hai gestionado é o servicio de catering aos maiores, todo eso, pero o resto son entidades privadas ou AMPAs ou tal, non é propio do concello. Por tanto, outra cousa sería buscar fórmulas de apoiar ou introducir dentro desas entidades privadas, esa segunda parte que pon. Pois digo que non é que este en contra destas medidas, que me parece moi ben que se potencia a agricultura e os mercados curtos, pero creo que decir que sí, como dice o Partido Popular, que vai a votar a favor de todo isto, creo que non o estudian realmente ou que non o pretenden executar, que sería peor. Ben, é certo que aquí temos que ter en conta tamén o que é o Estatuto de Autonomía, un pouco na línea de que comentabas, Martín, en canto a que agricultura e ganadería, entre outras, pois non temos competencias os concellos, non? En esa materia, en ese ámbito, estamos limitados, non? Pero, bueno, estamos de acordo, efectivamente, que temos que traballar e así presentamos a plan, se vai na línea estratégica do Concello de Arteixo, en traballar en aras de que todo isto pois se vaia integrando e haxa que fomentar e proporcionar a todos os asentes, non? É verdade que non é algo novo, isto estamos a debatilo aquí dende o momento que se trouxe aquí, non? A senda, cando se trouxen diferentes proxectos xa para o SEDUSI e demais, pero, bueno, é verdade que xa dende o ano 2011 se ven traballando en esta línea en canto a Concellería de Promoción Económica está facendo un traballo moi importante en colaboración co resto das concellerías, como poden ser edicións de cursos de formación que se fixeran, por poñer un exemplo, no ano 2016 e 2017 en Monteagudo, non? Que eran emprendedores, en ese caso se formaron e que na actualidade pois teñen as súas propias explotacións ou ben se dedican á docencia nesta materia, non? Sendo titorizados pois dende o Concello de Arteixo, na tramitación xa sexa de axudas, tamén de subvencións para os primeiros gastos da actividade, aportar axudas para a creación destas empresas, pois é importante e aí son realidades, non? Que realmente pois dende a Concellería de Promoción Económica se están levando a cabo pois cada día, man a man con todos estes asentes, non? Tamén se puso en marcha no 2014-2015 tamén o programa dual de formación e emprego en Monticaño, que aí tiñamos un número de alumnado desempregados que era para menores de 30 anos tamén, e en ese caso pois é para capacitarlles profesionalmente pois para un emprego relacionado con todos os certificados de profesionalidade, non? Xa sexan actividades auxiliares en viveiros, en sardíns, en centros de sardinería, en instalacións e mantemento de sardíns e zonas verdes, e aí pois tamén estaban contratados en este caso polo Concello de Arteixo, non? E aí pois se fixeron obras de interese social e tamén de utilidade pública pois que revertiron tamén
nos equipamentos e espacios de ocio e zonas verdes do noso concello, non? Entón, este tipo de actuación sí que son realidades, sí que repercuten na nosa veciñanza e nos nosos espazos verdes e públicos, e é no que estamos a traballar. Daí tamén no marco da EDUSI, non? Que tamén xa implantamos a Escola de Agricultura Ecolóxica, que xa falamos anteriormente, vai na línea do que comentamos, a parte pois, de itinerarios formativos, que algún de vos xa participou tamén, según nos habíades comunicado, e podendo chegar pois, a todos tamén os asentes, xa sexan en risco de exclusión como para colectivos en situacións de desemprego. O que é o tema da, e remato, sabes, o tema do mercado de abasto é un debate que xa falamos e... Bueno, eu insisto que ás veces parece que non se me escoita. Trátase de poñerse as pilas e acompañar o noso rural para manterlo vivo e que a xente que se foi, que o estaba abandonando, retorne e que ese despoboamento que ahora sufrimos e que todos nos parece que é un elemento negativo, pasa a historia, non? E, bueno, como anécdota, no web de Ainada acaba de publicarse o uso da marca Tarta de Narón. Non será a primeira vez que escoito falar a Tarta de Narón. Sí. Bueno, pues estará boa, non? Simplemente que eles loitaron por esa marca e que acaba salindo publicada e que hace un manual de utilización para poder poñer un selo, pues está ben. Entonces, por que non estudiamos nos algo parecido? Seguro que temos miles de produtos e que poden ser os galos, efectivamente. Na propia moción se fala de agrogandeiro, non só de vegetais, sino tamén de animais. Por eso se fala aquí de estudiar, de promover, etcétera, de establecer os puntos, buscar as mellores soluciones, como buscar esos produtos de Estela tamén, como que pode ser, agora a mellor, non se nos ocorre ningún, pero seguro que o hai, non? E seguro que topamos. Bueno, non me estendo máis, gracias. Eu tamén tampouco me extiendo. A ver, despoblamiento en rural aquí... Bueno, lo vuelvo a decir, sería... Pero aquí no lo hay, ¿no? Es verdad que puede haber determinado punto específico y la situación de las parroquias, además que tiene una cierta facilidad de comunicación con vías importantes, de capacidad, no. Yo sí que comparto parte de las cuestiones que dice Martín. Yo creo que es de un ámbito excesivo, pero sí que es verdad que, igual que en el anterior pleno, sí que apoyamos un poco los principios en los que tú quieres trasladar dentro de lo que es el desarrollo. ¿Vale? Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿Vale? Hacemos un receso de 5 minutos. ¿Vale? Retomamos el pleno. Punto 10 da orde do día. Moción do Partido Socialista para a creación dun consorcio metropolitano de transporte entre Arteixo e A Coruña. Gracias. Vou empezar por dar lectura á moción e logo xa entraremos ao debate. Fai moito tempo que o Grupo Municipal Socialista pide a colaboración entre os concellos do entorno metropolitano de A Coruña para darlle máis e mellores servicios á cidadanía que vivimos neste entorno. Nesa línea,
son reiteradas as peticións de diálogo entre os concellos municipios limítrofes para pechar os deslindes con Coruña e Culleredo e avanzar no proceso de compartir servicios para unha mellora dos custes e a calidade de vida dos que aquí viven ou traballan. E traballan tamén. Dende o noso punto de vista, o protocolo e convenio de colaboración entre os concellos de Arteixo e Coruña é unha boa nova, polo tanto, aplaudimos a súa asinatura, pero dito convenio debe vir acompañado de decisións políticas que sexan algo máis que unha mera declaración de intencións. Dentro deste marco son interesantes materias como a xestión conxunta do transporte público, outras fórmulas de mobilidade sostible entre as dúas localidades aos efectos de contribuir a unha maior cohesión social entre as poboacións, tamén en materia de augas, que contribúan a unha maior calidade da auga e do abastecemento e o saneamento das poboacións, en materia de seguridade, emerxencias e protección civil, para evitar posibles riscos e accidentes, na xestión dos residuos e na xestión dos fondos europeos que afecten a posibles actuacións conxuntas entre os dous territorios. Dentro destas cuestións, un servicio que necesitaría ser unificado entre ambos concellos e outros do entorno metropolitano de A Coruña é o transporte público, convertendo os servicios que ofrecen os dous concellos nun só, mellorando as liñas existentes, as frecuencias de paso e os tempos de comunicación para a cidadanía que vive e traballa en ambos concellos e outros que puideran unirse do entorno metropolitano máis próximo como poden ser Culleredo ou Oleiros. No entorno de vida común, dende o Grupo Socialista nos preguntamos: é necesario baixarse do bus de Arteixo en Meicende para enlazar con outro a Coruña cando podería facerse todo o percorrido no mesmo vehículo? Non sería máis económico para ambos concellos que así fose? Canto crecería o número de usuarios se isto sucedese? Poderían existir outras liñas de conexión na parroquia de Morás, por exemplo? A resposta para o noso grupo é clara e só necesita de vontade política para chegar a acordos. Nesa línea, a experiencia de éxito na implantación do sistema de mobilidade sostible como servicio de alugueiro de bicicletas e os itinerarios ciclistas de A Coruña, con xa 15.000 aboados, e a posta en marcha do noso sistema de alugueiro de bicicletas e a posta en marcha de itinerarios ciclistas no noso concello, pode ser outro servicio a compartir para calqueira cidadán de ambos municipios puideran utilizar indistintamente as bicicletas ofertadas, tendo en conta que ambos concellos teñen ata unha certa continuidade urbanística. Por iso, propoñemos o seguinte acordo: instar o Goberno local a poñer en funcionamento o convenio asinado co Concello da Coruña, negociando sen demora a creación dun consorcio metropolitano de transporte público que unifique os existentes entre ambos concellos e invitando a outros municipios do cinturón metropolitano a formar parte deste novo ente, e a unificación dos servicios de alugueiro de bicicletas para a utilización destas por parte da veciñanza de ambos concellos e a aposta decidida do noso concello por crear máis e mellores itinerarios seguros para o seu uso máis aló do meramente turístico ou recreativo. Nada máis e moitas gracias. O noso grupo comparte a exposición de motivos e tamén os acordos propostos nesta moción presentada polo Partido Socialista, pero nós creemos que nos acordos deberíase citar a creación dunha área metropolitana para mancomunar diversos servicios, non só a creación dun consorcio de transporte público entre os concellos de Arteixo e A Coruña e a unificación dos servicios de alugueiro de bicicletas, que está moi ben e ademais entendemos que melloraría sustancialmente a calidade de vida de numerosos cidadáns, aumentaría notablemente o número de usuarios e abarataría o custo dos servicios para ambos concellos, senón a creación dunha área metropolitana que permita mancomunar diversos servicios entre os municipios da área. Nos defendemos e propoñemos a creación da área metropolitana como unha suma de forzas na que todos gañamos, sen duplicar cargos nin competencias, un proxecto que sitúe a esta zona de Galicia á vangarda do Estado en moitos ámbitos. Pensamos na área como un ente que, fronte á fricción actual por certos intereses partidistas, sexa un instrumento que permita afrontar certas políticas de xeito conxunto en unha dirección que mellore sustancialmente a calidade de vida de todos os habitantes desta comarca. Gracias a esa suma poderemos demandar a xestión conxunta de servicios a nivel metropolitano. É por isto que propoñemos unha modificación nos acordos propostos ou a inclusión dun novo acordo onde o Concello de Arteixo lle propoña a todos os municipios da área metropolitana a creación dun ente que funcione como un instrumento que permita afrontar certas políticas de xeito conxunto e nunha dirección que mellore sustancialmente a calidade de vida de todos os habitantes desta comarca. Gracias. Sí, bo día de novo a todos e a todas. En realidade, comezar dicindo que o noso voto vai ser afirmativo a esta moción. Seguimos pensando que as sinerxias que se producen cando concellos se unen, pois é importante. Canto máis concellos se unan e teñan en común
pois moito mellor, non só para os transportes, senón para todos os servizos que se podan achegar á poboación. Por tanto, sempre estaremos a favor de que as administracións cheguen a acordos neste sentido. Cando as administracións van xuntas, os efectos dos servizos se multiplican, non se suman, se multiplican. E, por tanto, non sei, por decir, por poñer en dúbida un pouco a moción, pero tampouco é así. Si o consorcio é, porque o consorcio ten unha regulamentación xurídicas diferentes, non sei se o consorcio é a mellor das opcións, pero o que sí entendemos é que a unión de concellos na nosa área metropolitana favorecería e facilitaría a calidade de vida e os mellores servizos a toda a nosa poboación. Canto máis os servizos se sinerxien entre sí e entre os concellos, sería moito mellor. Por eso nós, e como dixemos nos puntos anteriores, a nosa visión da área metropolitana é fundamental. E por eso, bueno, pois, o que hai que facer é remar todos na mesma dirección, si non é consorcio que se chame de outra maneira, pero sí temos que aunar esforzos por camiñar todos xuntos para dar mellor servizo á nosa poboación, nada máis. Nosotros no somos capaces de entender esta moción, ¿no? Cuesta, porque por un lado se mete el tema del consorcio y por otro lado la unificación de los servicios de alugueiro de bicicletas entre Coruña y Arteixo, que, como hemos hablado anteriormente en el convenio de aprobación, ya es un proyecto y una propuesta que está adelantada, ¿no? Bueno, y llevamos ya, y se intervino en alguna cuestión en este pleno, claro, otra administración más. Entonces tenemos el Estado, la Xunta, la Diputación, el área metropolitano, el consorcio de transportes, los concellos, ¿no? Falta la comunidad de vecinos aquí, lo vuelvo a decir, cuantas más administraciones existan, peor va a funcionar. Y eso, oye, pues está en este caso demostrado. ¿Qué hacemos? Un consorcio y lo dotamos de personal. Y aparte, aquí un consorcio, porque lo que es el área de transporte metropolitana de Coruña, yo creo que están rondando los 20-30 concellos. A ver cómo, en este caso, hacemos un consorcio con 20 o 30 concellos. No. Nosotros creemos, en este caso, que el sistema actual, ese convenio existente de transporte metropolitano con todos los concellos, no es nada excluyente, que además, en este sentido, ha servido para beneficiar lo que es el transporte público y atender a las necesidades del área, mejorar, todas las interconexiones, se ha avanzado mucho. En lo que es la propia oferta de servicios actuales a Arteixo, existen 37 líneas de transporte, 37, 559 paradas. Prestamos o se prestan más de 62.000 servicios al año. Y se concentra principalmente en el eje de Coruña, Arteixo, Laracha, Carballo. Y nosotros a mayores tenemos el SIMO municipal, de los cuales, lo vuelvo a decir, la demanda en el 2024 se registró más de 1,2 millones de viajeros que utilizaron en este caso el transporte público, 920.000 en el transporte metropolitano y 220.000 en lo que es el SIMO municipal. Y luego el 94% de estos viajeros viajan con el uso de las tarjetas de descuento de movilidad de la Xunta de Galicia. Y también quiero reiterar que más de 1.900 mayores de 65 años tienen también activada la tarjeta que les sirve para ahorrar más de 43.000 euros. Y 2.800 usuarios menores de 21 años viajan gratis gracias a la tarjeta Xoven.
y que, en este caso, el Concello de Arteixo tiene, vamos a decir así, como tres modalidades a la hora de lo que es el transporte público. El transporte metropolitano con la Xunta de Galicia, es el SIMO municipal y, en este caso, el convenio firmado con Coruña con la línea 6 más el transporte a la Zapateira, ¿no? Creemos, en este caso, que sí que se puede funcionar como es el sistema de transporte metropolitano actual y, oye, pues la apuesta del Concello, que yo aquí tengo los datos, que ha sido una apuesta espectacular para lo que es el servicio de movilidad, donde en lo que es el servicio circular de Arteixo implantado en el Concello, hemos llegado en el año 24 a 79.000 viajeros, con un incremento desde el 19 del 126%. Lo que es el transporte interparroquial, estamos actualmente en 25.900 viajeros, con lo que es un aumento de más del 365% desde el 19, y en este caso creemos que los datos, sobre todo, ayudan y aportan que la capacidad, lo vuelvo a decir, en total esos 120.000 viajeros que utilizan el transporte del SIMO municipal y esos 900.000 que utilizan lo que es el transporte metropolitano, pues entendemos que es una apuesta clara y decidida por lo que es un servicio público y un transporte público. A partir de aquí, por supuesto, hay mucha capacidad o posibilidad de mejora. Es que el planteamiento por parte del Partido Socialista sea con un consorcio. Nosotros no vamos a estar de acuerdo. Lo que sí, es verdad que lo hago con, pues la verdad, creo que con una insistencia, y que yo no entendería que no fuera de otra manera, sí que nos gustaría que en este caso en la moción el Partido Socialista pues permitiera la votación por puntos, porque el consorcio es una cosa y lo que es el tema del alugueiro de bicicletas entre Coruña y Arteixo es otra. Si no fuera así o no pudiera ser así esa votación por puntos, entendemos que, bueno, pues la intención del Partido Socialista en este caso no es otra. Eu creo que se fai un batiburrillo de todo, eu creo que é bastante explícita a intención é a que é. Eu creo que está claro que falar do consorcio como se fora unha entidade como unha área metropolitana, non. Un consorcio é unha sociedade que coordina o transporte público en diferentes áreas. Entonces, que buscáramos a forma de... Hai un transporte público en Coruña, hai un transporte público en Arteixo. Eu me pregunto, unha xestión conxunta, igual que se fai a dar de bens, por exemplo, entre varios municipios, unha xestión conxunta dunha sola entidade que prestara o servicio para os dous concellos inicialmente, se outros se queren adherir, evidentemente sería moi positivo, e que en vez de ter unhas frecuencias dunha hora, tuveramos frecuencias de 15 minutos, e que non te tuveras que baixar do transporte, porque é certo que o que vai a traballar dende aquí a Coruña ás 8 da mañán, chega relativamente, pode costar de facer a comunicación dende Arteixo ata Meicende, baixarse do transporte noso para coller o 6 e chegar ao centro da Coruña. Eu digo, non sería máis fácil que ese transporte, que é unha liña de máis demandada en Coruña, fose inteiro en que incluso se pudese chegar con outra denominación a facer todo o recorrido que fai o circular? Por que non? Por que non se pode entrar tamén pola parte de arriba como se entraba no seu día, se entraba hasta Santa Icía e Uxes? Parece que estas cuestións parece que apareceron co actual alcalde, non era así, xa había históricamente. Que entre tamén pola zona de Uxes e de Morás. Poderse contemplar? Sí, podría contemplarse. E tamén manter, pois, evidentemente, aquelas cuestións particulares que ten o Concello deste transporte aos pequenos puntos nos cuales pois, necesita un transporte máis a demanda. Eu creo que é positivo indagar, e supoño que ese é o espírito do convenio que se firmou coa Coruña. Porque senón, cal é o obxectivo do convenio que se firmou coa Coruña? Eu creo que indagar onde podemos buscar a fórmulas de xestión conxunta de cuestións que son, eu creo que esenciais, como pode ser esta, como pode ser o tema das bicicletas, non só para que haxa dous intercambiadores nos cuales aí podamos utilizar os dous, sino todos, porque canta xente de Coruña traballa en Arteixo ao revés. E sería positivo que se ti tes el aboado do servicio de bicicleta se fora común, ou puderas coller na Torre de Hércules e o puderas coller aquí, pois, no propia, pois, eu que sei, onde está o campo da festa. Por que non? E todo isto, evidentemente, que é unha das cuestións que hai que poñer encima da mesa é mellorando tamén os carréis ciclistas e tamén a comunicación con Coruña, acabar pois esa finalización tamén de todo o que é
o paseo marítimo para poder conectalo por aí, por outras zonas que eu creo que é esencial tamén para que eso, pois, tal, pero non é só que empeces en Coruña e termines en Arteixo, sino que calquera cidadano poda utilizalo en calquera dos dous lugares. Poderíamos falar do lixo, poderíamos falar da auga, poderíamos falar de mil historias, pero neste caso eu creo que se lle preguntas a unha persoa de Arteixo, a calquer cidadán, que servicio podería dar unha mellor calidade para todos se estuvera unificado, eu creo que a creación dun consorcio, chámenlle consorcio ou vostedes chámenlle como queiran, unha xestión conxunta do transporte público para ser máis eficaz, ter mellor economía de escala, facer ter unha frecuencia moito menor e non ter que estar facendo transbordos. Eu creo que sería positivo entre Coruña e Arteixo. Evidentemente, se uniran polo menos o cinturón metropolitano, estou falando evidentemente de Culleredo ou Oleiros, pois tamén sería positivo, non? Porque eu creo que ese cinturón non é a área metropolitana, é ese cinturón metropolitano da Coruña. Eu vou repetir, non é un tema que non se experimente, non figure en consorcio de transportes de Cádiz, de área de Granada, de área de Jaén, de Madrid, de área de Málaga, de Sevilla, de Vizcaya, de Zaragoza. Hai moitos sitios onde funciona este sistema e creo que, sobre todo, en lugares onde hai unha certa conexión xa, incluso unha trama urbanística ou unha certa ligazón dos núcleos, eu creo que sería positivo. Non facelo, eu creo que sería máis por un tema do que falaba antes, por quen xestiona isto, como xestiona, ten máis poder este que outro, como vamos facer. Eu creo que isto, ao final, é unha xestión técnica, e creo que é unha xestión que deben de poñer en marcha xente que este dedicada ao tema da mobilidade, e buscamos fórmulas para facelo. Pode ser consorcio ou pode ser o que vostedes desexen, pero eu creo que sería moi positivo que ambos servicios funcionaran xuntos, senón porque estamos incidindo en que o 6 chega a Meicende, hasta Nostián, que chega hasta Nostián, que non chega a Borroa, que podría chegar a Borroa, que chega a Nostián. E podría chegar, en vez de a Meicende, chegar ao campo da festa, podría chegar ao centro ambulatorio, ou podría chegar a Pastoriza, aos institutos. Me refiro, pero non, chega solo hasta Meicende. Nós o vemos positivo porque históricamente foi así e porque se recuperou esa tradición histórica que non é que chegara co alcalde de Arteixo, xa facía ese recorrido dende moito antes e logo parou de facelo. E non só eso, que porque ao final a clave está en que vai a Nostián, e ao ir a Nostián ten que pasar por Meicende, esa é a realidade do sistema. Entón, eu creo que podíamos ser máis ambiciosos e creo que eso é bom para Arteixo, sobre todo para os cidadáns que ao final non entenden de temas políticos, entenden nada máis que de servicios que lles temos que ofrecer. Nada máis e gracias. Bueno, dicir que non sei se o Partido Socialista nos acepta a inclusión dun novo acordo, como dixen antes, onde o Concello de Arteixo lle propoña a todos os municipios da área metropolitana a creación dun ente que funcione como un instrumento que permita afrontar certas políticas de xeito conxunto en unha dirección que mellore sustancialmente a calidade de vida de todos os habitantes da comarca. A creación deste ente coa área metropolitana sería moi beneficiosa para a cidadanía e para as arcas municipais dos diferentes concellos que formarían o ente, xa non só a nivel autobús, aluguer de bicicletas, senón auga, saneamento e outro tipo de servicios públicos, porque nós pensamos que os servicios mancomunados e ben xestionados son moito máis rentables. Dito isto, se non se acepta a nosa petición, pois igualmente votaremos a favor, porque nós non imos a rechazar propostas que pensamos que poden ser para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Nada máis, gracias. Sí, brevemente, porque eu creo que xa na miña primeira intervención xa está comentado prácticamente todo. Comentarlle ao portavoz do Partido Socialista que el fala dun cinturón metropolitano, pero cando fala dun cinturón metropolitano fala dun área metropolitana, porque a área é unha superficie que nestes momentos, claro, non sei por que lle temos tanto medo a falar de área metropolitana cando falamos de 7, 8, 9 concellos, ou como di o señor alcalde, que vai hasta Laracha Carballo, si todo pode redundar na millora de servizos, porque hai moita xente de Carballo que pode vir a traballar a Coruña, de feito hai, non? Moita. E hai moita xente de Betanzos que tamén se achega á zona da Coruña. Eu non me constriño ni me restrinxo neste aspecto. Eso é cuestión de estudialo. É cuestión de estudialo hasta onde chegaría a área metropolitana e hasta onde non. Por tanto, eu entendo, e volvo a insistir, as sinerxias que se producen cando se unen varias administracións
son sempre importantes, se multiplican, Entón, pois vayamos por esta senda, claro, pero se cada un entende o territorio como un reino de taifas, pois entonces nunca chegaremos a multiplicar e redunda sempre nos nosos veciños e veciñas, nada máis. Claro, es que nosotros somos incapaces de entender, porque sí que se plantea, y hay otros ayuntamientos que plantean la creación de un consorcio de transportes, pero con todos los ayuntamientos. Aquí ya vamos y rizamos más el rizo y queremos un consorcio de transportes Coruña-Arteixo. Lo nunca visto. Es decir, podríamos tener consorcio de transportes metropolitanos y a mayores creamos otra entidad administrativa a mayores que es consorcio de transporte Coruña-Arteixo. Es decir, bueno, pues creamos miles y miles y miles de administraciones que yo creo que después no sé. Y efectivamente, si hay alguien que ha apostado por el transporte público en Arteixo, pues ha sido el Partido Popular. Y porque a mí me parece muy bien que valoren o no valoren, pero quien ha conseguido que la línea de transportes de el 6, llegara a Meicende ha sido el Partido Popular. Y que esa línea de transportes, porque todavía estamos en una regulación importante, es decir, los concellos tienen que asumir el coste que les supone de introducir el bus urbano en los otros ayuntamientos. Y los concellos tienen que asumir las indemnizaciones de las posibles afecciones a las otras compañías de transporte. Es que esto no es tan fácil. Bueno, podemos decir, sí, queremos el bus urbano de Coruña porque pastoriza, porque llevémoslo a Arteixo. Y de Arteixo, porque no lo podemos llevar a Larín. Y de Larín, ¿por qué no lo podemos? El 6, no, el bus urbano de Coruña, ¿por qué no lo podemos llevar a Payo Saco? Puestos a pedir. No, hombre, sin ningún análisis, sin ningún estudio, sin ninguna valoración técnica. Es absurdo. Yo creo que en este caso la propuesta que presenta el Partido Socialista está totalmente descabezada. No se entiende, no tiene sentido. Martín. Sí, por parte de introducir Noelia, si se presenta esa moción, eu estou a favor dunha creación dunha área metropolitana, pero precisamente non quería derivar hacia isto que está dicindo o alcalde, de crear novas administracións. Un consorcio non é unha administración nova, é un ente, non, é un ente interadministrativo de funcionamento de varios concellos. O consorcio da área de Barcelona incluye a Generalitat, o Ayuntamento de Barcelona e a Metropolitana. Eso é o consorcio de Barcelona. Entonces, a mí eu creo que por un lado falamos de que está moi ben que o 6 chega a Meicende. A Meicende é máis un punto de Meicende. E logo o resto non. Pero por que? Por que esa ofuscación en non ser capaces de decir, bueno, podemos indagalo, podemos estudialo, podemos mirar se hai unha forma de tal. E por que digo os dous concellos? Porque son os dous únicos da área que teñen transporte público propio. Coruña e Arteixo, non o ten Oleiros, non o ten Cambre, non o ten Culleredo, non o ten Carral, somos os dous únicos que temos ese transporte. E, polo tanto, calquer cidadán non vería mellor que fora un consorcio polo menos inicialmente entre os dous concellos, e se queren participar outros, que é o que deixamos aquí, que tamén o sexan, sobre todo o cinturón, para decir, oye, en vez de o circular de Arteixo, que teño que collelo ás 8, e me vais ás 8:20 en Meicende, igual non me paso o seguinte hasta tal hora, porque aquí as frecuencias son moito maiores que tal, e xa chegar directamente aos Jardines de Méndez Núñez, ou por outro lado a Bocomaco, ou a Marineda. Me refiro, eu creo que sería positivo. Que non se traballe nesa línea, eu creo que é un error. Evidentemente, quedarse simplemente co transporte público de Arteixo, eu creo que é un error, porque eu creo que as comunicacións máis importantes son entre os dous concellos. Eu creo que é onde está o grueso das comunicacións e creo que sería positivo. E pola parte de votar por puntos, evidentemente, non temos ningún tipo de problema, porque outro debate é o tema das bicicletas, que creo que tamén é un tema interesante. E hai máis, pero eu creo que o transporte, tal como funciona o transporte metropolitano da Xunta, que é un auténtico desastre, que se queixan todos os cidadáns de que non chegan cargados, te deixan na rúa, non aparecen a súa hora, eu creo que sería unha cuestión moi positiva, porque a comunicación máis importante de Arteixo, sen dúbida, é ca Coruña. É a máis importante de todas. Logo se pode indagar noutras, pero a máis importante de todas é Arteixo, Coruña. Bueno, yo sinceramente creo que a usted le molesta la firma del convenio de Arteixo-Coruña. ¿Le molesta? Sí. Yo es mi opinión. Yo creo que le molesta específicamente ese convenio, porque en ese convenio desarrolla toda la posibilidad y relación de firmar convenios en este caso, de
líneas de transporte. Le molesta. Entonces, como me le molesta ese convenio, dice, ¿qué ocurrencia tengo? Pues, oye, voy a pedir un consorcio de transporte entre Coruña y Arteixo. Lo nunca visto. En el área de Barcelona yo creo que englobará a todos los ayuntamientos del área, no solo a un concello en específico. Es que la propuesta es tan descabezada que sí que da a entender decir, oiga, como han firmado políticamente, en este caso, un objetivo y un convenio que lo ha firmado el Partido Popular de Arteixo y el Partido Socialista de Coruña, pues entonces el Partido Socialista de Arteixo pues tiene que ocurrirse pues una idea de bombero. Y una idea de bombero es crear un consorcio entre dos ayuntamientos. En la vida no existe en ningún sitio de España. Y luego, oiga, un consorcio es una administración, ¿eh? Un consorcio es una administración. Y además lo sabe usted. Y luego, cuando empieza usted, si ya el circular de Arteixo, que el circular de Arteixo está para dar servicio a los vecinos de Arteixo, lo que se pretende con el circular de Arteixo es que los vecinos de Meicende, los vecinos de Pastoriza y Villarrodriz tengan comunicación con lo que es el centro. Si ahora me dice usted, y el interparroquial lo mismo, si ahora me dice usted que tiene que ser el concello de Arteixo quien resuelva los problemas de transporte público, en este caso de la Xunta de la Galicia y de otros ayuntamientos, apague y vamos. Porque entonces sí que sería terrible. El circular nuestro tiene que ir en sentido y dirección a Coruña. O los interparroquiales nuestros tienen que entrar en los jardines de Méndez Núñez. Es que, de verdad, es una propuesta descabezada y totalmente sin sentido. Sí, a colación de que le molesta ese convenio firmado por el Partido Socialista de Coruña, firmado por Inés Rey y por la Getuñas. ¿Le molesta? Le molesta. Bueno, por eso digo, oiga, intentemos, oye, tener una cierta coherencia, trabajar en una línea de trabajo que sea, en este caso, coordinada con ambos ayuntamientos y para eso tenemos firmado el convenio. Lo que no puede ser es que, lo vuelvo a decir, si ya el circular nuestro tiene que ir a los jardines de Méndez Núñez, pues bueno, al final temas jurídicos que entramos entramos con problemas con las compañías de transporte, quién va a indemnizar, quién no va a indemnizar, qué paradas se hacen, qué frecuencia se hace, cuando, oye, el sistema actual, y efectivamente el circular conecta con lo que es la avenida de Butano, y ese sistema ya está implantado, y está implantado en muchos sitios que es un intercambiador. Un vecino de Arteixo del centro puede parar en Meicende, puede coger el bus 6 y puede ir hacia Coruña y sin coste ninguno. El transbordo es gratuito. Oiga, tendremos que trabajar dentro de un ámbito pues un poquito más amplio. Procedemos entonces a la votación. Votamos por puntos entonces, Martín. Procedemos entonces a la votación por puntos. Primer punto, ¿votos a favor? ¿En contra? Y procedemos a votar el segundo punto. ¿Votos a favor? Nosotros también. Punto 11º, moción do Partido Socialista pedindo unha mellor xestión do persoal do Servizo Municipal de Recollida de Residuos. Martín. Sí, gracias. Vou a pasar a ler a exposición. Dende o mes de decembro de 2024, o noso grupo presentou un rogo para pedirle ao Grupo de Goberno información sobre a situación laboral dos traballadores do Servicio de Recollida de Residuos do noso Concello ante a mobilización convocada pola sección sindical da CIGA. Nesa mobilización, os traballadores aseguraban que non se estaban a cumprir coa legalidade nos horarios asignados ao persoal, que a recollida se realizaba sin cumprir sempre as condicións de seguridade exigidas pola lei e que existía unha persecución cara aos seus delegados sindicais. O noso grupo decidiu reunirse cos representantes sindicais e foi coñecedor con probas documentais de diversas irregularidades como a planificación horaria que non cumpre o establecido no Estatuto dos Traballadores en relación ao descanso mínimo diario e semanal, unha cuestión que tenden denunciada ante a Inspección Laboral, que estaban a circular en moitas ocasións con carga excesiva nos camións que sobrepasaba o establecido legalmente, que os camións do servicio estaban entrando dentro das instalacións das empresas privadas incumprindo a normativa existente ao recoller materias e cantidades que non cumpren co establecido, que se estaban a facer numerosas rutas con puntos de recollida onde se incumplía a regulación de tráfico, que pese a denuncialo tiveran que traballar nun vehículo que non estaba en condicións para circular con seguridade, que derivado destas queixas estaba a perseguir aos seus representantes coa apertura dun expediente de gravidade dun delegado sindical por unhas supostas agresións a outro compañeiro que tivo consecuencias disciplinarias sen que se aportasen probas que puxesen de manifesto dita agresión unha sanción que foi
denunciada nos xulgados polo representante sindical expedientado. Tamén denunciaban o trato intimidatorio do concelleiro responsable dos traballadores, un concelleiro que estaba a participar na propia recollida do lixo sen os equipos de protección individual axeitados e conducindo vehículos de recollida sen a capacitación e seguro para poder facelo. O grupo de goberno negou ditas irregularidades no pleno de decembro de 2024 e dixeron que non existía acoso cara aos delegados sindicais da CIGA, que era o capataz o que estaba a sufrir o acoso por parte de ditos delegados sindicais, ofrecéndonos nunha reunión de xunta de voceiros, porque outro día decía unha cousa contraria o señor Pena, un informe elaborado por dito capataz para argumentar, ofrecíano o alcalde. O informe non chegou nos meses de xaneiro e febreiro ás nosas mans, pese a ser ofrecido polo propio alcalde, solicitado en diversas reunións en plenos, como un rogo no que presentamos a principios deste ano. Este mes de marzo presentamos unha pregunta para poder ter respostas sobre as irregularidades denunciadas, pero o concelleiro responsable do servicio non ofreceu respostas ás cuestións relatadas na pregunta e o que si tivemos foi o famoso informe do capataz, un documento onde se poden observar aí mismo irregularidades denunciadas polos propios representantes dos traballadores e como se actúa despois contra o delegado sindical da CIGA por facer o que nos creemos a súa labor, exixindo unhas condicións de traballo dignas. Por iso presentamos o seguinte acordo. O Pleno da Corporación Local do Concello de Arteixo insta ao alcalde a pedirlle responsabilidades ao concelleiro delegado por traballar sen equipos de protección individual e sen capacitación e seguro na recollida e transporte dos vehículos do servicio e sentarse a negociar coa representación sindical do servicio para darlle solución ás seguintes cuestións. Dimensionar a plantilla para darlle o persoal o mínimo descanso diario semanal exigido por lei, a capacidade de poder realizar a recollida e limpieza dos contenedores axeitadamente, garantir que os camións circulen sempre con carga máxima permitida baixo as condicións de seguridade necesarias, reconfigurar rutas e colocación dos contenedores para evitar o incumprimento das normas de tráfico, garantir que a recollida en empresas privadas sexa cumprindo a normativa cos pesos máximos a recoller por contenedor, con residuos embolsados e con materias que sexan acordes ao establecido na recollida, e poñerlle fin á persecución da representación sindical do servicio con diálogo para chegar a acordos que redunden a mellora do servicio que reciba a cidadanía e garantan os seus dereitos laborais. Nada máis. Bueno, o noso voto a esta moción vai ser favorable. Vou facer un pouco fincapé aos puntos de acordo que aparecen na moción. Referíndome ao primeiro, para o noso grupo é esencial, non só esencial, senón un dereito, que todos os traballadores teñan o seu descanso diario e semanal exixido e determinado por lei. Débese garantir que os camións circulen sempre cunha carga máxima permitida en condicións de seguridade debidas, faltaría máis, reconfigurar rutas e colocación dos contenedores para cumprir cas normas de tráfico. Queremos pensar que se garantiza que a recollida en empresas privadas cumpren coa normativa e, por suposto, estamos totalmente en contra de calquera persecución a calquera traballador, sexa representante sindical, de outra ideoloxía política, religión, sexo, raza ou o que sexa. Quero pensar que isto non está pasando en Arteixo, xa que de ser así pareceríame lamentable a día de hoxe e totalmente denunciable. Pensamos dende o noso grupo que, lamentablemente, agora mismo o Servizo Municipal de Recollida de Residuos na área de personal ten un problema que nós descoñecemos en profundidade, porque non hai claridade neste asunto a pesar de que se preguntou múltiples veces por el. E que a nós parecenos bastante grave, xa que non só afecta aos traballadores e traballadoras, sino que afecta ao servicio. E como se dixo en múltiples ocasións, foi un servicio polo que se apostou moito, no que se invertiu e se invirten moitísimos cartos que saen do bolsillo de todos nós, e creemos que a veces débense deixar as diferencias a un lado e sentarse a dialogar, pero non dialogar sempre para unha parte, senón para o ben común, e sobre todo cumplir ca lei. E sobra decir que nunca se debe utilizar o abuso de poder. Nada máis, gracias. Ben, pois estando ao 100% de acordo coa exposición que acaba de facer Noelia, de feito, parte da exposición iba a facerla eu, pero por non repetirme, a ver, cando existe un problema, a misión do alcalde e do equipo de goberno é de poñerlle solución antes de que se enquiste e vai a máis. Antes de que se enquiste e vai a máis, evidentemente, porque senón estará facendo deixación das súas funcións. Por tanto, o alcalde máis o goberno que tamén o incluo. Por tanto, isto é así.
se hai, non pode haber nin abuso de poder, non pode existir eso, porque todo está ben regulamentado, horarios, legalmente, horarios, turnos de descanso, etcétera, etcétera. E, por tanto, isto tense que acabar estes problemas. Tense que acabar con respeto ás normas que existen actualmente e ten que, si hai que dimensionar a plantilla como di a moción e como dá a entender o servizo, pois hai que facelo. Porque noutros departamentos sí que se fai. Sí que se fai. Pois neste, igual. Os camións non poden circular superando a carga máxima. Isto non pode ser. No caso de que pase algo, quen se responsabiliza aquí? É que, bueno, o que pon a moción e a xeración do conflicto non ten razón de ser. Que isto suceda nun concello como o de Arteixo, vamos a decir, da valía social que ten este concello, e a verdade que póñase a traballar para solucionar este problema, reúnase cos traballadores, reúnase coa representación sindical, con quen faga falta para solucionar este problema xa. Nada máis. Bueno, yo creo que esto va a ser reiterado, constante, y decir o iniciar lo que es, en este caso, pues mi exposición de que el concello de Arteixo ha sido de los pocos concellos que ha apostado porque el servicio de recogida de basuras fuera un servicio público. Y cuando se inició este servicio de recogida público, en agosto del 18, yo soy incapaz de entender cómo que desde agosto del 2018 hasta marzo del 2023 puede haber siempre problemas en el día a día, pero nunca hubo esta situación. Nunca. Nunca. Desde agosto del 18 hasta marzo del 23 nunca hubo esta problemática. Nunca. Yo soy incapaz de entenderlo. El portavoz del Partido Socialista dice que se reunió con los representantes sindicales. ¿Usted se ha reunido con el representante sindical del CESIF? ¿Se ha reunido? ¿Ha hablado personalmente con él? Pues no, no se ha reunido. Se ha reunido solo con una parte. A mí que me hablen de persecución sindical, cuando el representante sindical que alude a que es perseguido lleva muchísimos meses de baja, yo no sé cuál es la persecución sindical. ¿Qué la hay todos los días? Un trabajador que está en su derecho y en su baja. ¿Cuál es la...? Oiga, y luego, en ese, lo vuelvo a decir, agosto del 18, mire, los descansos de las jornadas diarias de los trabajadores se están respetando totalmente. Aquí, bueno, pues si hay alguien que tenga alguna duda, por favor, pues que vaya a la administración o a donde sea, que se lo respete. ¿Por qué desde agosto del 18 hasta marzo del 23 no hay nadie que pusiera en tela de juicio lo que es la jornada? Vale, sí, luego me lo explicas. Vale, está muy bien. Por eso yo lo vuelvo a decir. ¿Cuál es el problema principal en este caso del servicio? ¿Cuál es el problema? Si un servicio público existe un porcentaje de bajas del 30%, ese es el problema. Si ustedes quieren y dicen que hay que dimensionar la plantilla, pues en vez de tener 22 personas en la plantilla, metamos 40 personas en la plantilla. Y en vez, seguramente, de un 30% de baja, habrá un 50% de baja. ¿Eso es correcto? Eso es lo adecuado, porque aparte es un servicio que se tiene que repercutir, en este caso, en ciudadano, con el coste del recibo de la basura. Oiga, tenemos un 30% de baja. Ya me dirá qué empresa es capaz de hacer un servicio con el 30% de bajas. Y un servicio que, lo vuelvo a decir, que avanzado, se acaban de traer cuatro nuevos camiones. 4. Que lo vuelvo a decir, que tienen una tecnología y un funcionamiento que parece una nave espacial
y donde el trabajador y el conductor va solo en ese camión, no lo acosa a nadie. Tiene su ruta y sus contenedores. Tiene que hacer la recogida, solo descargar y volver. ¿Cuál es el tipo de problema? Yo es que soy incapaz de entenderlo. Oiga, lo vuelvo a decir, creo que en este caso, pues oye, hay cuestiones que... Diálogo, siempre se ha ofrecido diálogo, se ha enquistado, bueno, pero cuando me diga usted, garantir a recollida en empresas privadas esa cumprindo a normativa cos pesos máximos. Claro, en el anterior pleno ya le dijo la ilegalidad de los camiones entrando en las empresas privadas. Como eso no cuela porque lo pone la ordenanza, ahora se saca y dice que recoller el contenedor con residuos embolsados, con materiais que sexan acordes e establecemento na recollida. Vale, pues mire, pues podíamos hacer extensivo también a los contenedores de residuos, no de las empresas, de todos los vecinos, y a lo mejor, si aplicamos exactamente lo que usted dice, pues el 70% de los contenedores de este concello no se recogen. No lo recojamos. No lo recojamos. Sí que hay que hacer seguimiento, actuación, estar pendiente de que son empresas. Y luego, poner fin a la persecución del representante sindical do servicio con diálogo para chegar a acordos que... Lo vuelvo a decir, no hay ninguna persecución sindical. El representante sindical al que usted alude lleva muchos meses de baja. Lo que existe es un expediente disciplinario donde es un mes de suspensión de empleo y sueldo por una agresión a otro compañero. Y ese expediente disciplinario está en vía del juzgado de lo social que dictaminará si tiene o no tiene razón. Pero si el Concello de Arteixo, si los responsables de este servicio, ante una agresión a un compañero, no actúan, ¿qué será lo siguiente? ¿Qué será lo siguiente? Martín. Mucha prisa porque acabe. Mire, vamos a ir puntiño por puntiño, porque creo que, non contestan o do concelleiro, o levan facendo tal. O concelleiro estuvo recollendo lixos e material sen os EPIs oportunos e sin ter as condicións para poder facelo, si ou non, porque o vin eu, hai probas testificais, hai probas gráficas. Entón, hai que pedir responsabilidade, porque se fai dano, quen vai a pagar todo eso? E pode ser que xa tuvera algún accidente cos camións do recollido do lixo? Pode ser que tamén, todo se sabe, señor Pena. Por lo tanto, vostede non pode facer eso, vostede ten que dirixir o servicio, que me parece moi ben. E ademais voulle dicir unha cousa, vostede é moi traballador, porque o é. Eu creo que o poño en valor, pero non se meta hasta onde pode meterse, porque probablemente estén cumplindo a legalidade. E logo, convertir isto nunha pelea co capataz, que non é así. O capataz fai o seu traballo, supoño que fai o mellor que pode, non teño absolutamente nada en contra del. O que digo é que vostedes teñen que solucionar un problema que hai. E todos os puntos que están aquí están probados. Aquí, neste informe do capataz, que é o bon que ten, ven os calendarios de traballo. Se incumple o descanso mínimo diario semanal, sí. Sí, igual que se cumplían outras empresas. E vostedes teñen que dimensionar a plantilla para que se podan cumplir. Se en vez de 22 teñen que ser 26, pois teñen que ser 26, pero teñen que cumplir o mínimo de descanso semanal tal. E por que non había problemas hasta o 2023? Quere que yo diga? Porque as plazas estaban sen dar, coño, que hubo unha paralización e, por tanto, mentre os traballadores non tuveron a plaza, quen iba a falar? Quen iba a falar? Os traballadores tiñan medo a poder falar. Cuando un trabajador público adquiere la plaza de Cifesa... Señor alcalde, por favor, estou falando eu. Hasta que un traballador tenga a súa plaza non reivindica os seus dereitos porque ten medo. Claro que sí, e vostedes o saben e se ríen, porque saben que é así. Pero os horarios non cumplen. E vostedes me dicen, non, só hai un sitio onde se incumpre a normativa viaria. E xusto chegou ali a Gestal en Meicende, vexo como na avenida de Palleiro entra ao revés. E na miña casa, na Ría de Noia, vexo como hace a circunferencia ao revés da rotonda. E me toman o pelo. Non teño ollos. E non o sabe a cidadanía de Arteixo. E non é certo que se recollen kilos e kilos en contenedores en mal estado en lugares e se están recollendo materiais de metalurgia e cosas así. É certo ou non é certo? Está sin embolsar moitas veces. É certo, hai probas gráficas tamén deso. Entón non me tomen o pelo para decirme cuestións que eu teño máis que documentadas. Entón, eu creo que buscar a solución para que se cumpran precisamente as cuestións que están postas en cuestión, eu creo que é o que ten que facer o grupo de goberno. Eso é o que ten que facer o grupo de goberno. Sentarse ca representación sindical e cos traballadores e buscar solucións. E logo asumir as responsabilidades do que están facendo. Claro que sí. Vostede diría, hai un expediente disciplinario a ese delegado sindical por unha agresión. Está aprobada a agresión, señor alcalde.
Está aprobada a agresión, porque isto vai ter cola, porque eu evidentemente vou a pedilo e vou incluso non descarto ir ao juzgado. Porque se toman actuacións contra un traballador, probablemente sen probas para facelo, sen probas para facelo. E a ver como termina o tema do proceso judicial, porque o quero ver. E como termina ao revés, tamén lles vou a pedir responsabilidade. Claro, evidentemente, por tomar actuacións contra un traballador sen ter probas para decir que agrediu a outro. Eso é bastante grave se foi así. Bastante grave, actuar contra un representante sindical porque di que agradou que tuvo un conflito con outro traballador e que o agredeu, cando en teoría non hai probas para decir que houve esa agresión, e eso que oín eu dos compañeiros, que non está probado eso. E supoño que estas cosas hai que probar, porque senón estaríamos fastidiados todos na rúa, calquera que che dicía que che dicía que o agrediches, pois evidentemente terías que asumir a responsabilidade. Por tanto, o que digo é, é certo que o concelleiro fixo estas cousas que poñen aquí? Sí, está aprobado, sí, hai imaxes. Queren que as saquemos? Porque as podemos chegar a sacar, Entonces, asuma a súa responsabilidade ou pide disculpas, que non vai a volver a facer. É certo as cuestións que estamos dicindo aquí? Sí. Está mal dimensionada a plantilla? Sí. Os camións circularon con máis carga da permitida? Está aquí no informe do capataz. Só hai que ir aos pesos dese famoso camión que estuvo circulando en unhas condicións lamentables. Ir aquí, mirade os partes e veces o peso e como estaban circulando moitos, e só un camión, como estaba circulando moitas veces co máximo do peso permitido. Está aquí. Non o inventamos, está no informe do capataz. Que un camión que hai un informe policial que tiñen que suxetar o retrovisor cun pau porque non se sostiña e que van 3 dentro cando só poden ir 2. Está aquí tamén. Entón, nos o que decimos é, todas esas cuestións que denuncia un representante sindical, como ten que facer un representante sindical está para pedir os dereitos dos seus compañeiros, acaba significando que se lle empeza a acosar. E aquí están moitas cuestións. Porque el se lle cargan certas cousas ou se lle acusan certas cousas que outros compañeiros non se fan. Para decirle, estén tranquiliño, vamos por ti. Entón, eu eso non o vou a permitir. Non o vou a permitir. Por qué? Porque eso me pesa. E ao Partido Socialista lle pesa que calquer representante sindical tenga persecución por parte do grupo de goberno, sexa da opción sindical que sexa. Porque evidentemente estamos para defender os dereitos dos traballadores e creo que aquí está máis que probado todas estas cuestións que poño encima da mesa. Nada máis e gracias. Bueno, referente ao que comentaba Carlos, decir que, ainda que é un servicio que leva funcionando varios anos, os problemas nos traballos e nas empresas poden xurdir en calquer momento. O mellor antes facíanse ben as cousas e no ano 23 empezáronse a facer mal, ou os traballadores non aguantaron máis certas irregularidades que nesta moción se expoñen. Eu o que creo é que nadie se inventa cousas deste calado, porque isto xenera un mal estado e un mal ambiente de traballo insoportable. Eu non vou acusar evidentemente a nadie, porque non son xuez, pero o que está claro é que aquí hai un problema. Non lle vexo moita solución, porque, como dixen antes, hai moitas lagunas que descoñecemos. En todos os traballos débese cumprir a lei que para iso está. A verdade é que non vexo a necesidade de chegar a isto nun concello como o noso, de que os traballadores estean mal a gusto, de que o concelleiro teña este tipo tamén de acusacións, de que o capataz tamén estea nas condicións que está, e que se chegue a mermar un servicio como é o dos residuos, que creo que todo o mundo podería estar da mellor maneira. Supoño que está a xusticia por medio, determinarán cal é a verdade e a mentira da cuestión, as cousas que se fan mal e as que se fan ben, pero, bueno, nós, como dixen antes, vamos a apoiar esta moción porque creo que son cousas que hai que cumprir como a lei determina, nada máis, non poñéndonos a favor duns, a favor doutros. Nós poñémonos sempre a favor da lei e de que se cumpra, nada máis. Gracias. Sí. Eu insístolle. Faga por solucionar este problema, porque só vostede, e máis o seu goberno, só vostede e o xulgado poden solucionalo, e é mellor que se solucione aquí. Evidentemente, nesta moción, e xa levamos meses falando destos mesmos problemas, meses, e, como dixo Noelia, a verdade é que isto ninguén se inventa nada, porque todo o mundo quere traballar o máis feliz posible no seu traballo e non quere, porque cando existen os problemas
se levan para a casa tamén. E convivir con problemas é moi jodido. E é problemático. Por tanto, faga por solucionar este problema. O servicio do lixo que sexa público, que vostedes apostaran porque fose público, non significa, nin quere decir que funcione ben, polo mero feito de ser público. Pódese xestionar inadecuadamente. Por tanto, vamos a intentar poñer sentido común en riba da mesa, solucionar o problema e agardo tamén que cando se pidan as documentacións, porque vostede decía, pida o que queira, o caso, e agardemos que non lo den cando se pida. Por tanto, repítolle, faga por solucionar este problema, que non se enquiste, nin que vaya a maiores. Bueno, non sei se o comentei antes, pero o noso voto tamén vai ser favorable a esta moción. Lo dijo claramente el portavoz del Partido Socialista y quiero que quede claro para todo el mundo y para todos los vecinos de Arteixo. Cuando se apuesta por un servicio público, cuando de inicio los trabajadores no tienen carácter de fijeza, pues se trabaja de una manera. Cuando los trabajadores, que lo acaba de decir usted, adquieren la plaza fija, entonces, Anchas Castilla, bajas a Punta Pala, servicio a hacerlo. Yo lo vuelvo a decir, estoy en mi turno de palabra. Es decir, está claro. Lo que está claro es que, efectivamente, y todo el mundo, y todos los vecinos de Arteixo tienen que saberlo. En cuanto se adquiere en el concello de Arteixo una plaza fija, Anchas Castilla. Anchas Castilla. Entonces, efectivamente, la solución pasa por dimensionar la plantilla en 40 trabajadores, en vez de tener 4 camiones, tener 8 camiones y los vecinos de Arteixo pasar a cobrarles 500 euros al mes de basura. Chapó. Ustedes son de chapó, de chapó. Y oiga, ¿yo qué cosa estoy diciendo? Estoy diciendo la realidad. La realidad, lo vuelvo a decir, es apostar por un servicio público en esta situación y a mí me ha quedado claro que el trabajador, como dice usted, el trabajador cuando adquiere carácter de fijeza, pues ya está. Pues esto va a pasar en todos los servicios públicos. Oiga, y vaya al juzgado si quiere. Es que es el procedimiento correcto. Hay un expediente disciplinario, el trabajador no está de acuerdo, va al juzgado de lo social y el juzgado social dictaminará. Y aquí hay un instructor y un testigo. Y puede tener la misma veracidad un trabajador que otro. Dígame usted, ¿sí? Martín? Creo que vostede quere darlle a volta as miñas palabras. Eu digo que non é o mismo cando un traballador é fijo para reclamar os seus dereitos que cando non é fijo. Pasa aquí en Castilla-La Mancha, en Andalucía, en empresa privada e pública, mentre un traballador non ten plaza fija, ten máis medo a reivindicar os seus dereitos. Que pasa? Que no momento que ten a plaza fija, si ten máis forza e ten máis argumentos para poder reivindicar os seus dereitos. Non para non traballar, nin poñerse de baixa. Poñerse de baixa pode poñerse un traballador fixo ou un non fixo. Pero para reivindicar os seus dereitos non. E para ser representante sindical menos. Que vostede que parece que non vive neste mundo. Eu na refinería non coñezo ningún representante sindical que non sexa un persoal que sexa fijo. Ningún solo, señor alcalde. E andan todos caladiños mentre non son fixos. E comunican por detrás. Pasan todas as empresas de España. Pero vostede quere darle a espalda. E o que non fala é do que fai o concelleiro. Que xa a 17ª vez que preguntamos. Por que non dan explicacións do que fai o concelleiro? E por que participa na recollida sen as equipacións oportunas? Porque outros traballadores se lle abren expedientes, pero el pode facelo. E con 12 camións do servicio. Con 12 camións do servicio, sen poder facelo, sen o seguro, incluso igual tuvo accidentes. Que fale? E logo, non falan absolutamente nada. Isto non é dimensionar a plantilla polas baixas. É dimensionar a plantilla porque non dan os números de traballadores para cumprir o descanso mínimo semanal e diario. É un tema xurídico que pasa en moitas empresas, señor alcalde. Habrá que dimensionalo ben, porque probablemente ese sexa o principal escollo para empezar a ter un ambiente bon cos traballadores. Poder cumplir eso, incluso darlle mellor vida ao capataz, que seguro que está o pobre desesperado.
E, polo tanto, eu creo que garantir, como decimos, que os camións non circulan ca carga tal, que se faga a recollida ben nos centros privados, ou tal, eu creo que é básico, está demostrado, pois están aquí os temas, están aquí nese informe que me deron a min, o resto da oposición supone que non me deron a min solo. E, polo tanto, eu creo que deberían de poñer solución a estes temas. Eu creo que é tan fácil como sentarse ca representación sindical e tomar decisións conxuntas para dar un mellor servicio aos cidadáns, é o único que pedimos. Voy a reiterar, ya me dirá quién gestiona un servicio y con el 30% de la plantilla de baja lo puede gestionar. ¿Quién? Y más con lo que es, en este caso, un servicio tan específico. Y mire, y sobre referente a mi compañero, en este caso, al señor Pena, es decirle, pedirle las responsabilidades. Yo lo que le voy a decir, y aquí lo hago públicamente, es el agradecimiento a todo el trabajo que hace. Una persona y un concejal que está a las 4:15 de la mañana todos los días en la parcela, 4:15 de la mañana, que trabaja mañana tarde, que los sábados y los domingos está trabajando intensivamente en la calle y recogiendo muchos de los enseres que dejan de manera desproporcionada, que está pendiente de todos los trabajadores, que este concejal, en todos estos años que lleva, nunca tuvo absolutamente ningún problema dentro de lo que es el propio servicio. Y una persona que se dedica a trabajar, pedirle responsabilidades a un concejal que se levanta todos los días y que está en la parcela a las 4:15, lo que le deberíamos hacer es un agradecimiento y un homenaje. Y trabaja todos los días, trabaja sábados y domingos. Y su máxima preocupación es que no estén en este caso las calles de Arteixo lleno de mierda. Y me recuerdo cuando estuvo José Ramón, y estuvo meses y meses José Ramón, Pena y yo, que estuvimos meses y meses recogiendo mierda de los contenedores, y me recuerdo es eso, que al principio se reía, le hacía gracia, sacaban las imágenes de burlas, cuando se les fue en contra, cuando los vecinos de Arteixo valoran que un concejal esté todos los días trabajando, que un concejal esté en la pie de la calle, que un concejal esté intentando dar los servicios, un concejal que está sufriendo en este caso un 30% de bajas, porque es un servicio básico y esencial, Si hay bajas no se puede recoger, queda la mierda en la calle, y que usted tenga aquí, de verdad, el tema y de decir que, oye, los trabajadores cambian cuando son fijos. Aquí hubo representantes sindicales que no fueron fijos en estas mesas de negociaciones en el Concello. Representantes sindicales que no tenían el carácter de fijo. Oiga, no me venga un servicio que efectivamente, y que nosotros, oye, hay que dimensionarlo dentro de las medidas que sean necesarias. Lo que no podemos hacer es meter 40 personas, meter lo doble de camiones, porque no es la realidad. Y si a día de hoy estuviera la plantilla completa solo es, a lo mejor con un cierto porcentaje de bajas elevada, el 8, el 9%, lo que suele haber en estas empresas, no habría ningún tipo de problema para realizar el servicio, ningún tipo de problema. Y probablemente mi compañero, que se lo agradezco, que no le voy a pedir ninguna responsabilidad, porque tus responsabilidades son las mías, en este caso te lo agradezco, pues probablemente mi compañero no tenía que estar todos los días, sábados y domingos, recogiendo la mierda que hay en el Concello de Arteixo. Y lo vuelvo a decir, y a lo mejor el error más grave que hemos cometido, no por el sistema y por el servicio, es hacer este servicio público. Porque si en cuanto los trabajadores públicos adquieren carácter de fijeza, cambia todo, entonces el error es nuestro. Y lo vuelvo a decir, usted, que habla con una parte de representación sindical, le pido encarecidamente, le ruego, por favor, hable con la otra parte sindical, hable con lo que es el encargado. El encargado es un trabajador más de este concello. Bueno, pues allá está. Procedemos entonces a la votación. Voto en contra. Punto 12º. Moción do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños para demandar solucións ás altas temperaturas nas aulas dos centros educativos de Arteixo.
O cambio climático está a xerar un aumento das temperaturas medias provocando ondas de calor cada vez máis frecuentes, intensas e que chegan antes, o cal tamén está a provocar unha situación insostible en moitas aulas de centros educativos que non están adaptados para facer fronte a ondas de calor. E é por isto que urxe a adaptación e a rehabilitación enerxética dos centros educativos para combater as altas temperaturas que sofren alumnado e profesorado en período escolar, debido ao adianto e prolongación do verán como consecuencia da crise climática. O cambio climático está a facer que nos últimos anos o verán adiántese e prolónguese alcanzando temperaturas superiores aos 30 grados nos meses de maio, xuño e setembro, meses incluídos no calendario escolar, ou mesmo antes, como ocorreu este ano a primeiros de mes de abril. Con todo, a maioría dos colexios e gardarías foron construídos antes de que existisen criterios de eficiencia enerxética, polo que non están adaptados para facer fronte a estas ondas de calor. A mellora do illamento de tellados e fachadas, o cambio de xanelas, o uso de técnicas pasivas de ventilación, a instalación de equipos de climatización, a instalación de paneis solares fotovoltaicos para o autoconsumo de enerxía comunitario ou o incremento da vexetación nos patios de recreo para xerar zonas de sombra son algunhas medidas de adaptación que deben poñer en marcha e desenvolver canto antes a administración competentes e responsables dos diferentes centros educativos e garderías. As ondas de calor teñen efectos significativos na saúde e o benestar da poboación e as cales tamén afectan negativamente o rendemento académico. As escolas atópanse entre os espazos máis cruciais para garantir a saúde, o benestar e o desenvolvemento e a aprendizaxe efectiva do alumnado, así como unhas condicións de traballo saudables e seguras do persoal dos centros educativos. Pero, polo xeral, os centros educativos son os únicos edificios públicos nin equipados nin adaptados para un óptimo confort térmico. Moitos dos edificios son vellos e con deficiencias no illamento. Foron construídos nunha época na que se supoñía baleiros durante os meses de altas temperaturas, orientados ao sur para gañar luz e calor no inverno. Aprender, xogar e traballar en condicións de temperatura extremas e sostidas e preocupante non son para o benestar e saúde do alumnado, senón tamén do persoal das escolas que desenvolven a súa actividade profesional en condicións laborais de risco. A parte da deshidratación, insolación ou esgotamento por calor, os nenos con asma ou outras afeccións respiratorias poden experimentar un empeoramento dos seus síntomas durante as ondas de calor. O estrés causado polas altas temperaturas pode provocar irritabilidade, fatiga e malestar xeral, que pode influir no seu estado de ánimo e comportamento nas actividades escolares e sociais. A calor extrema nas aulas pode ter efectos no desenvolvemento cognitivo dos nenos, dificultando as tareas escolares, xa que afecta a concentración e o enfoque, a capacidade para procesar e reter información, o rendemento xeral na aula e académico dos nenos. Hai estudos que indicaron que durante as horas máis quentes do día as altas temperaturas poden afectar a función cognitiva, incluindo a memoria de traballo, a toma de decisións e a execución de tarefas complexas. Son moitas as queixas que nos fixeron chegar alumnos e profesores de diferentes centros educativos de Arteixo, que ademais algúns levan xa varios anos demandando melloras, planificación e investir recursos e medidas efectivas e sostibles para mitigar os efectos das ondas de calor nos seus centros. As diferentes administracións competentes, responsables e titulares dos edificios públicos onde se sitúan os centros educativos deben tomar medidas con carácter urxente. Por todo anteriormente exposto e argumentado, o Grupo Municipal de Alternativa solicita, primeiro, que o Concello de Arteixo tome medidas con carácter urxente naqueles edificios que son de titularidade e onde se sitúan centros educativos e garderías, levando a cabo melloras, planificación e investimento de recursos e medidas efectivas e sostibles para mitigar os efectos das ondas de calor nestes edificios. E segundo, instar a Xunta de Galicia que, como administración competente e responsable, tome medidas efectivas nos edificios onde se sitúan centros educativos e garderías, que son da súa titularidade e que se atopan no noso territorio levando a cabo melloras, planificación e investimento para mitigar os efectos das ondas de calor nestes edificios. Gracias. No, mira, a ti no te podemos decir nada porque, de verdad, siempre tus intervenciones son escuetas, ¿vale? Son 4 minutos y 20, ¿vale? La próxima vez reduce un poquito. Vale. Pero, oye, yo te dejé continuar porque tú eres siempre muy... Vale, sí. Siempre, has cumplido siempre los tiempos, ¿eh? Vale. Raúl. Sí, bueno,
Claramente este é un problema que hai que solucionar e que poñense as pilas e solucionalo, pero ben explicado na moción perfectamente, polo que non nos vamos a extender en eso, ¿no? Pero sí en algo fulcral, que son as competencias. Os concellos teñen no reparto de fondos do Estado menos cartos dos que lle corresponderían. No, incorpórate o sal. O te incorporas a tu puesto de concejal o sal. Nada, entra igual, vale. Bueno, decía que os concellos teñen no reparto dos fondos do Estado menos cartos dos que lle corresponderían polas competencias que teñen asignados por lei, non? E se encima, se por riba, imos poñendo competencias impropias que moitas veces foron nomeados aquí, pois imos listos. Había unha comisión negociadora entre a FEGAN e a Xunta que estaba intentando dirimir certas competencias, como podía ser a de os centros de saúde de titularidade municipal ou os colexios, non? Pero, ao chegar ao SAF, empezouse a adiar, hasta que quedou no limbo dos sustos, vamos, que a cousa quedou aí. Entonces, isto do ensino é claramente unha competencia en discusión, porque a lei di, e isto é fundamental, que os concellos teñen a competencia en canto ao ensino obligatorio de mantemento dos centros, non? Pero onde acaba o mantemento e onde empeza a estrutura, ou a estruturación? O sea, se se estropea un enchufe, cambiamos o enchufe, efectivamente, ese é o mantemento. Pero se hai que cambiar toda a instalación eléctrica, non é mantenimiento. E iso correspondería a Xunta. Entonces, onde empeza unha cousa e acaba outra? Por eso, igual non nos debemos meter aquí, porque, ademais, no Consello Escolar, os concellos teñen voz, pero non teñen voto. O sea, se o Consello Escolar decide que vamos a cambiar por unha calefacción atómica, pois o Concello non pode votar que non. Pode decir que non está de acordo, pero logo sí que ten que pagar os combustibles que correspondan, sin resistar. Bueno, está un pouco de paganine. Entón, está claramente unha competencia que non lle corresponde, que lle corresponde legalmente o que falábamos o mantemento, pero non se lle corresponde na realidade, non? Por eso, vamos a propoñer unha transacción no punto 1, que sería que na línea 2, donde dice levando, pasaría a ser levando a cabo as melloras, planificación de recursos, medidas efectivos e sostibles que por encomenda competencial establecida por lei lle correspondan, ¿no? Entonces, con esa transacción, imos a votar a favor. Gracias. Ben, ante nada, pedirlle disculpas anticipadas xa a Noelia, dicir que é lamentable escoitar certas cousas aquí, que decir que se pode subir o recibo da recollida de basura a 500 euros polo aumento da plantilla ou etcétera, polos problemas que existan, é facer acoso laboral contra a plantilla. E se un quere, ou foi en algún momento, ou quere ser representante sindical e se forma para elo, sabe perfectamente que iso é así. E decir aquí que o 30% está de baixa, pois é porque hai un problema e seguramente que moitos estarán de baixa por problemas derivados dese acoso ou desa falta de dereitos que non se lle dan aos traballadores e traballadoras. E é moi lamentable ver rir a bancada do goberno cando se fala de que non se dan os descansos diarios e semanales, algo que está recollido no Estatuto dos Traballadores, que é a lei básica, a parte dos convenios. Bueno, lamentable a actuación, lamentable. Con respecto á moción que trae hoxe aquí, Alternativa dos Veciños, Noelia, decir que estamos totalmente de acordo coa súa exposición completa e tamén cos seus puntos, porque o deixa ben claro no primer punto, discrepo cos compañeros do BNG, o deixa ben claro, que son de titularidade, no primer punto, de titularidade do Concello, é dicir, de titularidade municipal, o deixa clarísimo, en instar a Xunta como administración competente responsable das súas. O deixa clarísimo. Estou completamente de acordo co que dice. Decir que estamos de acordo porque evidentemente o cambio climático está aquí,
sufrimos durante meses que non corresponden, digamos, temperaturas demasiado altas, meses que deberían ser máis suaves, e xa no verán, pois, sofocos, temperaturas maiores de 30 grados, como di aquí, etc. E, evidentemente, pois, claro que hai queixas por parte tanto do alumnado, como dos pais, como dos profesores e profesoras que da educación en Arteixo e seguramente que tamén en outros sitios. É triste que moitas rapaces escoiten hoxe en día a forzas políticas que negan o cambio climático. É moi triste porque o están sufrindo na súa propia pel os rapaces cando sufren eses problemas de calor, de sofocos dentro das súas aulas, e que haxa opcións políticas que negan ese cambio climático é vergonzoso, e tamén é vergonzoso que haxa outras que apoian o que dicen os ultradereita. Triste decir que yo de esto sé pouco, pero seguro que sabe máis mi primo, que non é difícil saber que tempo hace mañana en Sevilla para predicir que va a haber un cambio climático. Para iso están os científicos, os investigadores, e eles dicen claramente que estamos a sufrir un cambio climático e o estamos vendo a diario todos nós, pois con moitísimas cousas, con incendios, con moitísimas outras cousas, que falta de agua en moitos sitios, etc. Ou desbordamentos, como sucediu lamentablemente en Valencia, e o que leva lugar a desgracias e a perda de vidas humanas, que é o peor de todo. O noso voto vai ser como non a favor, e que cada administración pois acolla a súa responsabilidade con respecto á titularidade dos seus edificios e do que lle competa. Nada máis. Sí, ben, en relación a esta moción, a verdade é que me metín en Google nun momento dado, Noelia, e dicía onde estaba, non? Me sorprendeu un pouco o enfoque, por iso sí que empezábamos aquí co tema de marketing, de fume, de publicidade, eu incluso añado que eu comentaba con o meu compañeiro de propaganda, realmente entendo que ven sendo un pouco en esta liña, non? Porque a verdade é que xa nos coñecemos un pouco, nos gusta falar de realidades, e nos gusta falar do que vimos facendo, do que facemos e do que estamos a facer, non? E o que estamos planificando para o futuro, que non é un marketing nin é fume, sino que as realidades están aí, como ben dicía antes o alcalde, os veciños o ven, o disfrutan e nos apoian. Polo tanto, non creo que sexa marketing nin publicidade. Isto a mí sí me parece, porque realmente en plenos anteriores viñamos falando de que a Xunta de Galicia, en este caso, vai a facer unha inversión de máis de 5 millóns de euros no noso concello, nos institutos, nos centros de secundaria que temos aquí en Arteixo, sea no IES de Pastoriza, coa ampliación, e, dende logo, esa edificación vai a reunir todas as condicións, e en este caso entendo para o tema climático, desas altas temperaturas das que vostede fala. Entendo que tamén no que é no centro IES Manuel Murguía máis do mesmo, porque se vai a cambiar o que é todo o tema das fiestras, o que é todo o tema da cuberta, o que é todo o tema da fachada, e, polo tanto, entendemos que todo iso se vai a cubrir, non? Aínda así, como este tema o tomamos en serio, que temos que ter en conta a exposición que fixo Raúl, que non é competencia municipal, e aínda así o Concello de Arteixo traballamos na man no día a día para o mantemento e incluso vamos máis alá, que son descoñecedores, que aprobamos proxectos que van moito máis alá do que é un mantemento. O noso compromiso é firme para que os nosos nenos e nenas estén en boas condicións, vale? E por iso que, a parte dos 5 millóns de euros que fixo, que vai a facer e que está implantando a Xunta de Galicia, a parte no CEI Ponte dos Brozos, que fixo toda unha edificación tamén da cuberta e todo o aislamento térmico do edificio. Tamén cabe recordar que o Concello de Arteixo fixo todo o aislamento térmico e tamén a cuberta doutro dos pabillóns do Ponte dos Brozos, con máis de 240.000 euros de inversión, que é onde está a aula de futuro, que tamén dotamos con equipamento tecnolóxico. E con todo isto,
dicir, ademais, que o que son as escolas unitarias, que son competencia nosa, dicir que no centro de Larín se fixo toda unha sustitución e rehabilitación do edificio para que cumpra pois na medida posible con todas as condicións que vostede plantexa. Na escola infantil de Vilarrodís, que quizás esa a que vostede coñeza máis de primeira man, é certo que é un centro que temos que poñer en valor e que realmente lle dá o sol todo o día, que é un privilexio, pero ao mesmo tempo é un esgotamento, porque cando estamos ali se sofre. Efectivamente, son aulas que teñen moitísima luz e que dan moito calor, e para iso o que fixo o Concello de Arteixo foi habilitar sistemas de protección solar en todo o porche, porque dispón todo planta baixa ese edificio, e cada aula dispón de un porche, que eso xa hai que poñelo en valor, que a ver que aulas dispoñen de un porche que dan directamente ao patio exterior e podan estar os nenos en un xardín totalmente natural. Entón, aí habilitouse toldos totalmente de exterior e de protección solar para cada unha desas aulas e que non pasara isto. En temas de Barrio Novo, que tamén fixemos todo a mellor e acondicionamento do patio a petición do profesorado, que tamén teñen unha zona de sombra e tamén de todas as especies a nivel natural, de árbores e demais, que poderán dar sombra para todo isto que vostedes plantexan. E na Lagoa, como xa saben, é un edificio de recente construcción no ano 2023. É un edificio de recente construcción, é dicir, que cumpre. Aínda así, tamén nos consta que temos que dotar de poñer pois vamos a ver cal é o sistema máis adecuado para o espacio exterior e que lle permita máis sombra para os nenos cando están no patio. E logo tamén temos Rorís, que tamén é un espacio, é un inmoble novo, que habilitamos unha planta en exclusiva para a escola e que está dotado de aire acondicionado, está dotado de calefacción. Quero dicir que isto me sorprende, que está moi ben, que é verdade que hai o vemos hoxe mesmo, unha temperatura que podemos ter hoxe aquí, pero que realmente fai uns días tivemos que mandar ao fontanero a revisar as caldeiras porque están utilizando as calefaccións. E que están utilizando as calefaccións. A demanda real que nos consta no Departamento de Educación é a problemática que poidamos ter cas caldeiras e ca calefacción. Esa sí é unha incidencia que temos, que soportamos e que temos que asumirnos. Pois a caldeira non funciona, ten que ir o fontaneiro responsable a ir ali a ver se funciona ou non, poñela en marcha, dotala de pezas, e iso sí que é constante durante todos os meses de escola. Que o fontaneiro teña que ir continuamente aos centros educativos para revisar esas caldeiras e que funcionen. Polo tanto, é un pouco sorprendente. Aínda así vamos a votar a favor, Noelia, porque evidentemente hai que adaptarse ás situacións, hai que mellorar, e dende logo o noso compromiso é firme e o coñeces, non? Pero a realidade que nos consta no Departamento é outra. É verdade que vou dicirse aquí públicamente que nos entrou fai uns días un correo electrónico dun alumno do IES de Murguía, dun neno cunha idade que realmente a redacción, nos sorprendeu a redacción do que nos dicía o alumno, e é a primeira que nos chega despois de que plantexaras ti esta moción por urxencia e que fora pública. Quero dicir, unha vez que este planteou eso, nos entrou un correo electrónico dun alumno do IES do Murguía. E isto, resérvome para a segunda intervención. Gracias. Bueno, a verdad é que non sei por onde empezar. Graciosísimo todo. A verdade é que estou falando de cousas que non se corresponden co mundo real. De marketing, de non sei que, de vender fumo, como sempre, tedes que levar todo do civil ao criminal, por decirlo de alguma maneira, porque é impresionante. Pero, bueno, sí que é verdade que tiñades constancia desto, porque eu, a verdade, plantexei esta moción despois de haber recibido un correo dun alumno do IES Murguía de segundo da ESO que tiña unha redacción, non pasa nada, é unha petición, podo traela, non? Porque faz así como que teño que traer? O que me invento eu ou que me piden os veciños? Ou que queirades vos?
porque vos queixades absolutamente por todo. Si votamos en contra, porque somos negacionistas. Si votamos a favor, porque os ondeamos as bandeiras. Yo no dije nada, No, que faz gestos como quen sacou a moción do alumno. Pois sí, saquei a moción do alumno porque me parece unha petición importante, me parece unha cousa que está pasando ahora mismo e me parecía que era para traer aquí e que diga Inés que non era coñecedora desto, pois si era coñecedora porque o correo viña remitido para min e tamén para ela. Sabes, entonces como sempre, vamos, non vamos a dicir a verdade por completo, pero me dá igual. E a verdade é que tampouco a moción viña derivada do IES Vilarrodís, que como dis ti é o que coñezo. Coñezo outros coles, o Vilarrodís, evidentemente de primeira man, pido para el, porque neste caso están as miñas fillas, pero tamén pido para o Barrio Novo e non teño a nadie, pido para o Murguía e non teño a nadie, pido para todo que se corresponda con mellorar a calidade de vida dos veciños, en este caso, pois dos nenos e das nenas que estudian no Concello de Arteixo. Eu sí que é verdad que agradezco públicamente, xa o fixen noutros casos, as melloras que se fixeron na escola de Vilarrodís, porque é unha escola para sacarlle o sombreiro, con moitos defectos que fomos solventando, que foron comunicados e solventaron sobre a marcha, porque as cousas melloranse falando, pero é verdade que é unha escola para sacarlle o sombreiro que xa lle gustaría moito estelo, e eu recoñezo sempre o bo e o malo, non como di Carlos de cousas que, bueno, non sei que, oleiros, non sei canto, non, cousas que veñen fora de lugar totalmente, pero bueno. O de Raúl, que me comentaba antes, non teño ningún problema en añadilo se se considera oportuno. Eu no primer punto referíame á escola municipal e ás escolas unitarias, que creo que a competencia si a ten o noso Concello, e no punto 2 referíame a instar a Xunta que se refire aos outros coles onde o noso Concello non ten a competencia. Si vemos que no primer punto non está claro exactamente o que redactei, pois non teño ningún problema en poñer que faga ese tipo de obras ou que, bueno, que se, cando sea oportuno, a administración competente, pola miña parte non hai ningún problema. Si xa está claro que o Concello ten que actuar nas que son da súa competencia e a Xunta nos que son da súa, pois tampouco habría ningún problema. E pouco máis que dicir neste tema, que a verdade é que a veces eres graciosa e, bueno, levas todo o teu terreno porque, bueno, cada un ten que levar o seu. E Carlos cos seus gestos tamén sempre así moi peculiar. Pero nada máis, gracias. Oye, un día vete a ver el pleno de Oleiros, de verdad. Vete a verlo, No. Cada uno puede, pero oye, yo gesto, bueno, Raúl. Sí, pero sin ningún problema. Tú lo puedes proponer, tú lo has expuesto. Es que es más, es que vamos a votar a favor de la moción. Es que no sé qué más quieres. No quero máis, pero é que en plan, traixo porque yo mandou o alumno. Pues sí, no es porque lo mandó el alumno, sino que es claro, esto un poco también en la línea que estaba diciendo Raúl, requiere un debate más amplio, porque es lo que te digo es, mira, el Concello no puede cambiar ventanas. No las puede cambiar. Y el Concello no puede hacer y colocar SATE. El Concello no puede cambiar lo que es la cubierta. Y el Concello lo que ha hecho ha sido una inversión brutal, le toca a él, una inversión brutal en temas de educación. Inés, que es tuya, ¿eh? No, le toca ahora a Raúl. Sí, bueno, primero reiterar que vamos a votar favorablemente, que estamos de acuerdo con esta demanda, e logo con respecto á aceptación, gracias pola aceptación da nosa transacción, o explicaches moi ben o que se correspondía, non quedaba moi ben, moi claro, porque non hai que confundir titularidade con competencias. Titularidade, sí, o Concello ten a titularidade sobre a escola infantil municipal, que logo con as galiñas azules tampouco, non? Entonces parecía que a cousa non estaba clara e pensamos que esta transacción sí o deixa claro, a actuar donde debe actuar, segundo as súas competencias, que tampouco son acaídas, que hai que cambiar, que os concellos non deberían ter ninguna competencia en centros educativos, que correspondería a Xunta. Pero bueno, é o que hai, a día de hoxe, ainda está vixente unha lei de bases de 1980 e pico, seguimos con ela, unha vez que se quiso cambiar, foi pelo Montoro, non? Foi polo remedio que a enfermedade, que hubo que recuar,
pero aquí estamos. Entón, reitero as gracias. Si se considera o secretario, lle digo como quedaría a redacción. Se apuntaches, vale. Se anotaches, vale. Que por encomenda competencial sí, que por encomenda competencial establecidos por lei lle corresponda. Vale. Se susprimen investimentos e se fai fincapé en as competencias que lle correspondan por lei concretas, non? Bueno, nada, facer aquí un recordatorio de que o noso grupo parlamentario no ano 2019 xa pedira a reforma do Instituto Manuel Murguía polas súas deficiencias e logo, posterior, no ano 2021, o parlamentario, o compañeiro noso aquí hoxe portavoz, Martín Seco, levou este tema ao Parlamento de Galicia. A resposta do Partido Popular foi votar en contra e a resposta do señor Ovidio Rodeiro foi dicir públicamente que era unha exageración pedir a reforma do Instituto Manuel Murguía cando el sabía, era conocedor, de que se incumplían normas como manter pechadas o 30% das ventanas, incumplindo así a normativa de ventilación do propio instituto. E eran conocedores dese tema, non lles digo a gana de facelo hasta o de agora. Bueno, alégranos que polo menos, ainda que sea tarde, pois vayan a facer unha reforma do instituto que tanta falta fai. E facer todas as obras necesarias para que nos centros educativos do noso concello sexan da titularidade que sexan e que as faga quen lle corresponda para que os nenos non sufran calor, pois é algo prioritario. E queremos dicir dende aquí e darlle felicitacións a un alumno que ten unha boa redacción, segundo vostedes dicen, eu non a lín, pero vou creer o que vostedes dicen e debe ter, e que sexa un alumno tan disposto a participar no que son os problemas que sufren os propios alumnos do instituto. Desde aquí a nosa felicitación, ojalá existan máis alumnos como el, ojalá neste concello e neste país haxa xente que se preocupe polos dereitos de todos e de todas, e pouco máis que dicir. Noelia, estamos completamente de acordo coa túa moción e xa dixen antes que o noso voto será favorable porque realmente é un problema que existe e que o recoñecen os propios alumnos. O único poder decir dende aquí, sobre todo os alumnos que son xente xa nova, adolescentes e xóvenes, que den un paso adiante, que manifesten os seus problemas, que non só se utilicen as redes sociales, que a rúa está para algo, a prensa está para algo, e que os políticos se moven cando a xente fai valer os seus dereitos. Nada máis. ¿Eso es marketing? Pues como nos manifestemos todos por el corte de luz, va a haber un problema. Bueno, pois nada, en primeiro, Ana, pediríache, porque é que acabas de facer unha intervención neste primeiro punto de que si a risa, si os concelleros é que realmente sodes vos os que estades continuamente alterando. Agora mesmo estás facendo intervencións, estás interrompindo o alcalde. Un poquinho de respeto, por favor. Claro, é que eses sprints que faz de como proceder... Entón, veña, vamos alá. Inés, perdona, estaba no meu turno de palabra. Falei e quen falou despois de min foi o alcalde, que non lle tocaba de intervir. Quen é o que está interrompindo aquí? Vostede? Sí? Mira, igual tens que volver a clases de primaria. O está facendo. Vou a continuar. Bueno. Primeiro... Espera un momento. Más o menos los turnos de intervención se respetaron bien, ¿vale? Entonces, ahora estás
tu turno de intervención, céntrate en el tema. Puedes también, oye, decir cualquier cosa que tú consideres, porque también se hizo anteriormente. Pero estás en tu tiempo, ¿vale? Inés, y mira lo que te queda. Nada, darles gracias ao hallazgo de Noelia, que me fixo antes, a verdade que sí, e non é que leva as cousas ao meu terreno, sino que realmente son realidades, vale, son realidades que se fixeron, e nada, simplemente recordar que vamos a votar a favor da moción de tres, non? Porque vai na liña das decisións e da planificación que está facendo o goberno do Partido Popular, xa sexa na Xunta como aquí no Concello de Arteixo, son decisións que estamos en marcha, como digo, 4 millóns de euros da Xunta de Galicia este ano concreto, non todos os de atrás, e o Concello de Arteixo máis de 5 millóns que estamos a desenrolar. E como me gusta mencionar a todos os centros, faltábame tamén o Centro San Xosé Obreiro, que non o mencionei antes na primeira intervención, e que vamos a facer unha cociña. Ali esperemos que neste verán que se pode desarrollar unha cociña para que os nenos dispoñan de comedor, porque é unha petición da AMPA, e así se fixeron nos restos dos centros educativos do Concello a petición das AMPAs, dos papás e das mamás, e entón vamos a apoiar tamén esa iniciativa para que xa sexan coñecedores, o sea que vai ser un investimento a maiores tamén. E tamén estamos a traballar co CEIP Galán, que tampouco mencionei antes, en todas as melloras que poidamos facer aí, que estivo de feito o director da delegación e o alcalde e eu mesma visitando as instalacións para poder cubrir as necesidades que están demandando, vale? E que tamén nos acompañou o conselleiro de Educación aquí non fai moito tempo para anunciar todos este tipo de obras. Polo tanto, seguiremos traballando en esta liña. Gracias. Bueno, agradecer o voto favorable de todos os grupos, creo que é algo importante avanzar, sobre todo, bueno, moitos puntos, pero a educación é algo que ten que estar no día a día, e nada máis, darvos as gracias, quitando intervencións ou bromas aparte, creo que isto é algo serio, como moitas outras cousas que pasan, e creo que, bueno, que tomalas desta maneira, creo que é o camiño de irnos todos da man. Gracias. Nosotros hemos hecho intervenciones por parte del Concello desde el CEIP de Amicende, desde el IES la Escuela Infantil de Barrio Nuevo, la Escuela Infantil de Villarrodriz, que tiene ahora, vamos a decir así, un aula amplísima donde poder hacer actividades y hacer comedor. Hemos hecho actuaciones en el CEIP de Galán, hemos hecho actuaciones en... Sí. De Galán hemos hecho actuaciones. Hemos hecho actuaciones también en el CEIP Ponte dos Brozos, hemos actuado en... las unitarias están dos completamente nuevas, una completamente reformada. Hemos hecho también actuaciones y colaboración con lo que es la formación, el básico, en este caso en el Centro de Formación del Concello. Es decir, el Concello tiene una máxima implicación, en este caso es en todas las cuestiones que le afectan a los edificios de educación. Ahora, lo de las competencias, es que nosotros no vamos a poder hacer todo. Y lo vuelvo a decir, en este caso, la titularidad es una cosa y la competencia es otra. Y la competencia que tiene el Concello es mantenimiento y conservación. El mantenimiento y conservación quiere decir que sustituir una ventana no lo podemos hacer. Hacer una fachada de SATE no se puede hacer. Sí que se puede colaborar y se va a colaborar, como puede ser la actuación de la cocina o colaborar en actuaciones en Galán mediante un convenio, pero tenemos una capacidad limitada de hacer convenios. Entonces es en todo lo que está a disposición del Concello tiene la máxima implicación. Solo hay que ver cómo están los edificios, en este caso de educación. Manuel Murguía, ese sí que es un edificio que nosotros no podemos actuar, igual que lo que es el IES de Sabón o Pastoriza. Los otros demás centros educativos, pues oye, pues nosotros estamos así en esa línea perfectamente. El cambio climático existe, por suerte, inicialmente, Galicia no es la comunidad autónoma que más lo padece, pobriños en Andalucía, pobriños en Cataluña, pobres a lo mejor en Castilla-La Mancha que gobierna el PSOE, es decir, están en una situación, en este caso, que compleja. Nosotros apoyamos tu moción y, bueno, pues trabajamos de manera coordinada. Y luego, para matizar, y estoy en mi turno de intervención, a lo que dijo al principio Ana,
Más diálogo sindical en el tema de la recogida de lixo. Más diálogo sindical que ofrece este concello. Mire, se le dio la posibilidad de que los trabajadores acordaran un calendario de vacaciones. Se les dio completamente la posibilidad. Es que es su derecho, sí, es. No llegaron a ningún acuerdo. El papel para poner el calendario apareció unos días y al día siguiente lo tiraban. No se llegó a un acuerdo entre los propios trabajadores para un calendario de vacaciones. Y tuvo que ser, en este caso, la mesa general que al final lo tuviera que aprobar. Más acuerdo sindical, es que no sé qué más podemos hacer. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? No hai ningún asunto de urgencia. En relación á parte de control, dase conta dos decretos 783 ata o número 1105/2025, así como as actas da Xunta de Goberno Local celebradas os días 20 de marzo e 4 de abril de 2025. E a continuación, rogos e preguntas. Vale. Con la aplicación del nuevo RON, lo que decíamos es, tenéis 6 minutos para ruegos y preguntas. Vale, empiezas tú, Noelia. Primer rogo. Arranxo da varanda da fonte de Vilarrodís. Atendendo as peticións que nos achegaron veciñas e veciñas por mor da situación na que se atopa a varanda de seguridade da fonte de Vilarrodís, rogamos que se proceda ao seu arranxo ou a sustitución da mesma. Rogo número 2. Atendendo ao Parque Infantil de Larín. Atendendo a situación na que se atopa un dos elementos que compoñen o Parque Infantil de Larín e o peche de madeira que ten arredor o parque, rogamos que se repare ou sustituya o balancín de muelles e segundo que se repare ou sustituya o cercao de madeira xa que se atopa mal estado en algunha zona a punto de caer. Rogo número 3. Aumentar a vixilancia para garantir a seguridade viaria e a mobilidade peonil. Atendendo a petición que nos achegaron veciños e veciñas relacionada coa inseguridade viaria e peonil en diferentes puntos do municipio como consecuencia de vehículos mal aparcados en cruces e pasos de peóns que poñen en risco tanto a condutores como a peóns xa que o estar mal aparcados impiden a correcta visibilidade aos condutores á hora de incorporarse á calzada e tamén aos peóns á hora de cruzar, rogamos que se aumente a vixilancia por parte da Policía Local para evitar este tipo de perigos e garantir unha seguridade viaria e unha mobilidade peonil de calidade. Gracias. Ben, nós traemos 3 preguntas e 3 rogos que paso agora a comentar. A primeira versa sobre o concurso de servizo de socorrismo, que sabemos que está en proceso para as praias de Arteixo e que están optando 4 empresas a tal servizo. Dado que o valor total é de máis de 530.000 euros e segundo a memoria justificativa resulta imprescindível contar cun servizo de salvamento, socorrismo, prevención, vixancia e primeiros auxilios, preguntamos e tamén solicitamos en que timing do proceso está este contrato, que empresas se presentaron ao concurso, quen forma parte deste tribunal e solicitamos desde esta pregunta plenaria que se nos facilite copia dos pregos administrativos e prescripcións técnicas do tal concurso. Tamén preguntamos sobre os polvoríns. Segundo vimos e comprobamos, hai remoción de terras e preparativo de obras na contorna dos polvoríns perto de Santa Locaia, dado que neste entorno hai proxectos para crear grandes infraestructuras que incluso afectan a varios concellos. Preguntamos se sabe o Concello de Arteixo se esas obras están dentro do noso perímetro municipal e se deu algunha licencia para actuar na contorna dos polvoríns. Unha terceira pregunta fala do Seixedo. No mes de febreiro deste mesmo ano 25 presentamos unha moción para a adecuación e o mantenimento do Parque Infantil do Seixedo, da que se pedía completar a actuación na Rúa Seixedo que amplía a súa anchura.
con instalación dunha beira rúa, canalización, pluviais, etc. Dita moción foi aprobada por unanimidade co avance da primavera das chuvias. Os accesos puxéronse imposibles, incompatibilizando o tráfico peonil co rodado, pois o camiño de acceso reduciuse enormemente se a seguridade é o principal é importante. Por todo isto, preguntamos cando teñen previsto levar a cabo o aprobado en pleno para compatibilizar o tráfico rodado co peonil. E os rogos pasaos a ler Raúl. Sí, o primeiro rogo son de derrubamentos dun noiro en Amelia Peláez. Na parte traseira das casas situadas na rúa Amelia Peláez existe un noiro, tal e como se ve nas fotografías, que por determinadas zonas está a provocar derrubes e desplazamentos de grandes pedras, co conseguinte grave peligro para as vivendas. Por iso rogamos que o Goberno do Concello tome medidas no asunto, pescude sobre as posibles causas e acompañe a veciñanza da zona na solución do problema. O segundo rogo é sobre a canteira de Barrañán. A canteira de Barrañán está situada nun enclave fundamental no entorno da praia do mesmo nome. Na actualidade semella que se están a realizar tarefas de regeneración da zona. Por iso rogamos que se nos informe sobre a titularidade e posible futuro destes terrenos e se o Goberno do Concello ten prevista alguna actuación sobre os mesmos. O último rogo é sobre as pasarelas. Vamos de comprobar que nos anerais do noso Concello moitas son as eivas e melloras que se poden facer para afrontar a campaña estival para as nosas veciñas e veciños para que podan disfrutar dos areais e mobiliario urbano. Vais chegando o verán e tense que iniciar a campaña de centrar todo o mobiliario urbano defectuoso que temos nestes ámbitos geográficos de Arteixo, tanto por estética o mantenimento como por seguridade, pois notamos que as pasarelas e barandas distan moito de alcanzar a seguridade que deberían. Por eso rogamos aseguren e estabilicen as pasarelas dos nosos areais que o precisen o tempo que repoñan e manteñan o mobiliario público do mesmo. Gracias. Suficientes. Nos presentamos varios rogos, un pedindo que se busque a fórmula de facer que haxa unha reducción da velocidade dos vehículos que circulan polo paso de peóns que hai xusto frente á Fonte do Abade, ali na travesía do Seiro, porque é certo que nos dicen moitos veciños que pasan os coches largados, xa pasaba, e xa trouxemos co tema da rotonda de frente a Vagalume. É unha lástima, ademais, que no seu día, pois igual que o Concello ora lle dice a Diputación que o traspaso das estradas non lle solicitase no seu día a Xunta de Galicia que fixese este tipo de actuación, sobre todo porque no seu día hubo millóns e millóns de euros aí postos encima da mesa para facer unha reforma que igual non era aceitada, pero polo menos era unha vía e isto vamos a ter que pagar a todos nós. Logo, con relación ao pavimento da Avenida da Praia, que todos sabemos que está nun estado completamente lamentable, xunto unhas fotos, pedimos evidentemente que se arranxe o pavimento e tamén que se busquen vías para facilitar e adecuar para que ali tamén haxa un tráfico e un tránsito de viandantes, que non hai beira rúas e tampouco hai carril bici, por tanto sería bon pois que se fixesen estas cuestións. Logo, con relación á Fonte da Cachada, un lugar moi concurrido por parte da veciñanza desta zona para buscar auga, xunto unhas fotos, está nun estado complicado, non se pode baixar abaixo, te enches de auga hasta as rodillas, e, por tanto, estaría ben que tuvese un acondicionamento tamén a buscar algún lugar de estacionamento pois público conveniado de alguma maneira para que puderan pois estacionar ali os coches dun xeito seguro. Logo, con relación ás preguntas, un tema é unha cuestión que xa comuniquei ao Grupo de Goberno, que é unha problemática que está xurdindo nos últimos tempos, sobre todo nestes últimos 2 anos, é que non se está a invitar, nin se procede a invitar a oposición aos actos, eventos e reunións que realiza o Concello. Eu creo que esta é unha cuestión que hai que solucionar. É o que digo na propia pregunta, creo que é un erro comunicativo e creo que o Concello non pode chegar ao punto de ter que o grupo da oposición non se enteren, por exemplo, da celebración dos pinchos de Navidad cos empregados, que é o momento que nos podemos reunir con eles, celebralo con todo o persoal, como fai o grupo de goberno, ou o que nos pasou nesa homenaxe que había 3 carteiras moi queridas por todos os cidadáns, que ao final os que fomos ali fomos por unha vía de que non tínhamos invitación, non fixemos tampouco que fai o trámite que facían os que querían participar no evento, porque pensamos que éramos parte da corporación e nos atopamos unha situación complicada que ao final se solucionou, pero creo que debíamos estar invitados e creo que é un tema facilmente solucionable.
Con relación tamén a un tema que nos preocupa, que son as políticas de turismo, aquí neste Concello dende 2011 que goberna o Partido Popular se falou primeiro daquel suposto turismo industrial que iba a ser a leche, que vamos a ter unha capacidade enorme de absorber xente, aquilo quedou en nada. Logo se procedeu a vir a oficina de turismo, pero ora xa non, só se abren en períodos estivais cando temos unha subvención de autoadministración, pero non mantemos o que tiñamos antes, que era aberta todo o ano esa oficina do turismo, e creemos que existe un déficit precisamente nesas políticas de turismo que redunden sobre todo nesa potenciación económica do noso comercio, da nosa hostelería, que un turismo evidentemente lle daría, non? E creo que neste Concello, a parte da parte toda industrial e de infraestructuras que é moi potente, eu creo que tamén temos un entorno natural, un entorno ambiental, un entorno tamén histórico de patrimonio que poderemos potenciar e que o Concello de Arteixo pudera facer para que se achegase moito máis xente, e tamén evidentemente uns areais que son coñecidos en toda Galicia, moitos deles sin saber que é de Arteixo, por iso hai un fallo de turismo, non? No sentido de que cando che falan da praia de Barañán, uns che falan de eso que é de Carballo, eso que é de Coruña, o sea que non o saben, por lo tanto hai un déficit nas políticas de turismo. E logo, con relación ao tema da vivenda, que non nos vamos a cansar de traer a este pleno. Por qué? Porque son xa moitos anos, isto non son iniciativas de agora, podía facer unha recopilación de iniciativas dende o punto de vista de que o noso grupo detectaba que se están producindo un aumento neste Concello e noutros, pero neste Concello que é o que nos compete, uns incrementos importantes dos niveis económicos que se pedían por un aluguer e tamén por unha compra, non? E, por tanto, nós trouxemos infinidade de iniciativas aquí, mocións, rogos, preguntas, pero realmente se busca sempre botar a culpa ao goberno do Estado, aos ocupas, a non sei cantas historias máis, pero non sabemos de ningún tipo de política real que este facendo o goberno de Arteixo no ano 2025, cando un aluguer en Arteixo digno non está por menos de 700 euros. E, por lo tanto, eu creo que debería facernos a todos reflexionar, independientemente de que a competencia sexa autonómica, poderíamos facer moitas cousas, como numerei en diversas ocasións, en moitos mocións e rogos, se poderían facer moitas cousas. E o que pregunto é que se fixo no ano 2023 que empezamos a poñer de manifesto isto, e que se está a facer, non? Porque eu creo que única exclusivamente deixar nas mãos de que a Xunta de Galicia vai solucionar os problemas de vivenda porque vai a facer unha actuación aí na Penouqueira que no seu día se decía que non era posible pola orografía, e o propio alcalde descartaba esa situación, e non falamos en alguna Xunta de non, ali non pode haber vivendas, como vamos a facer vivendas ali? E agora a solución aos problemas de vivenda da comarca son na Penouqueira. Eu creo que deberíamos actuar moito máis na vivenda baleira e outro tipo de cuestións. Entón, o que preguntamos é quais son as actuacións que están facendo agora, porque o problema é agora, de calquera familia que se quera establecer en Arteixo ou que teña, ou calquera persoa que se quera independizar para topar un aluguer a un precio razoable. Que pode facer unha persoa que cobra 1.100 euros un salario mínimo se un aluguer é de 700 ou 800 euros? Podemos explicar vostedes. Entón, eu creo que hai que actuar públicamente para isto a todos os niveis e tamén municipales. É un conxunto de preguntas, algunha delas máis que pregunta, co tema da participación da oposición, é un tema dunha reflexión propia e posta de manifesto aos grupos de goberno, porque creo que debería haber un cambio, porque todos somos representantes dos cidadanos. Nada máis, moitas gracias. Los que Hola, buenos días. Nada, contestarle a Noela, gracias polo rogo que me manda. Efectivamente, vamos a actuar aí. Temos pendiente xa co Ferreiro de que ten que facer varias actuacións. Bueno, se nós desde a parecer non somos capaces de coller e de enderezala, pois vamos a, por supuesto, solucionar o problema. Gracias polo rogo. Parque Infantil de Larín. O Parque Infantil de Larín está arranxado, bueno, sin máis se sabiche que unha parte estaba arranxada, simplemente estaba sinalizado porque estaba roto, entón por precaución se sinaliza e hai un contrato en vigor, de feito, tiña aquí, digo cheo agora, a cantidade. Bueno, quero dicir que, en realidade, está arranxado, Noelia, quedaba unha parte do cercamento que sigue vallado por precaución hasta que podan dotar do material para poder facelo. E os xogos, sí que xa está, un dos xogos que habías presentado, xa se puso novo. Vale. Limpieza en el Seisedo. Hay dos del Seisedo, una presentada por Alternativa y otra presentada por el Bloque. ¿Quién contesta? No, a mí
Ah, vale. Claro. Vale. Limpieza del Seisedo. Mira, la limpieza del Seisedo que dice, en este caso, el Bloque Nacionalista Galego, es que está dentro de una unidad de actuación. Una unidad de actuación. El acceso principal del Seisedo está dentro de una unidad de actuación. Sí que es verdad, el camino es un camino existente que da servicio a las parcelas del parque, que el parque está cedido, es decir, el concello siempre tiene el derecho para poder pasar. Sí que hay que hacer pues, los labores de mantenimiento, de desbrozar y de que el acceso esté en mejores condiciones, y mientras no se desarrolle lo que es la unidad de actuación, quizá a lo mejor hagamos una intervención de una mejora de acceso por lo que es el perímetro que bordea la llegada de la autovía. Son terrenos, en este caso, de la Xunta de Galicia. Ya hay un paso donde está el tanque de Tormente, por el otro lado, ¿no? Por abaixo. Sí, por la rotonda, bordeando ese lado, porque ese sí que es un terreno, vamos a decir así, público, en este caso, la zona de afección de lo que es la propia autovía, con lo cual ahí sí que se podría actuar de manera conveniente o no. Y cuando se desarrolle pues, el ámbito de la unidad de actuación, que no sé si es la 20 o la 22, pues ya sí que se produce un proceso de urbanización mayor. No es óbice también para intentar negociar con alguno de los propietarios de las fincas que están incluidas en el tema de la unidad de actuación, que nos permita también habilitar de manera provisional un acceso donde está programada lo que es la calle. Vale. Pues yo sé, chove. De todas maneras está aquí mi compañero, en este caso Víctor, que lleva un poco lo que es el tema de los desbroces y se encargará de él, ¿no? Hay un problema, me falta alguna de las del bloque, me falta una, no sé cuál, si hay alguna que nos olvidamos decir. Empezamos con las actuaciones en la calle Amelia Peláez Zapateira. Bos días a todos. Respecto deste rogo proposto polo BNG, pois mira, xa éramos coñecedores da situación. Montamos un equipo de traballo para tratar este tema ca máxima celeridade posible. A semana pasada xa se reuniron, está composto pola pola enxeñeira municipal, por unha empresa especializada na execución deste tipo de traballos e tamén por un calculista de estructuras, por se fora preciso facer algún tipo de cálculo. Acercáronse a semana pasada xa a esta zona para valorar a situación. En esta semana xa se está a traballar nunha memoria técnica para poder acometer un procedimento de emerxencia e dar salida e reparar e subsanar esta circunstancia a vista do peligro que supón para as persoas. Entón, esperamos cerrar esta memoria esta semana e, acto seguido, declarar ese procedimento de emerxencia para poder acometer os traballos precisos. Vale? Sobre a fonte da Cachada... Pois contestar nada a Martín, que nada, efectivamente xa unha fonte, máis ben o lavadeiro que ten moitos problemas porque ten uns árboles o que é ao lado e produce moitas veces un atasco. E habrá, non sei se foi a compañera Noelia que hai 2 ou 3 meses máis ou menos a meter esa pregunta, mandamos a limpiar o camión, ahora está desatascado, neste momento xa está limpio, o rogo que me pides xa está solucionado. E sobre o aparcamiento, iso era que darlle unha volta, porque ao mellor intentar aparcar ao mellor ainda é peor, porque se poden aí... Non sería só para os veciños que van coller agua, penso. Pero daremos unha volta, Martín, vale? De la velocidade en Fonte da Abade? Bos días de novo, pois respecto a este rogo, citar que xa levamos valorando esa situación desde fai unha tempada, non? Entonces, as primeiras iniciativas que promovemos foi estudar a ver se a nivel dunha obra, dunha actuación dura, pois poder mitigar, digamos, esa velocidade. Valoramos a circunstancia dun paso elevado, pero pola pendente da carretera, dado que ten unha pendente superior ao 5%, pois non se pode instalar reglamentariamente. Valoramos tamén a instalación de bandas rugosas, pero están as casas moi próximas e van a xerar moitas molestias tamén aos veciños, entonces a descartamos.
En este momento, pues, trasladamos o tema á Policía Local para que valorara iniciativas como pode ser señalización vial, horizontal e vertical, e incluso lumínica, para tratar de pois facer esa advertencia e que a xente pois respete os límites de velocidade. José María, el tema de la vigilancia en la movilidad viaria y peonil, el ruego de Noelia de el tema de que los coches invaden. Mira, está el abuelo. Estaba con ese tema, perdona, Nadia. Bueno, perdonar todos. El tema, eso, efectivamente, tienes toda la razón del mundo, toda la razón del mundo. Nosotros estábamos avisando, en la policía estábamos avisando y no denunciando, porque lo que le interesaba era concienciar a la gente y no denunciar. Entonces vamos a empezar una campaña como se hace en la DGT, la campaña de transportes, la de alcoholemia, y vamos a hacer también una de aparcamientos, tanto en vados como en aceras y todo eso. Entonces, a partir de ahora, sí se van a empezar a denunciar, porque vimos que lo que es lo de civismo y concienciación, pues no dio resultado. Pero repito que tienes razón y estamos en ello, ¿vale? Gracias. Sí que es verdad, Noelia, también que en el nuevo modelo de urbanización, por ejemplo, en la travesía de Arteixo, sí que se tiende, sobre todo en los cruces, a ubicar algún tipo de vegetación o mobiliario que ya impida que rebasen. No en todos, porque hay distinta configuración de los cruces, pero sí que un poco lo que queremos que esas intersecciones, aparte de darles más amplitud, y que sí que se puedan, si hay pasos de peatones asociados, puedan circular perfectamente, pero dentro de un mobiliario urbano o vegetación urbana que imposibilite la posibilidad de invadir esa zona, ¿vale? Bien, Patricia, el tema de primero tienes socorrismo y después turismo. Sí, bo día a todos e a todas. Respecto ao contrato de socorristas, neste intre fixemos concretamente hoxe a apertura do sobre C, que se fixo esta mañán, e está pendiente de que fagamos a proposta de adxudicación. As empresas que se presentaron ao concurso foi a Xiña Servicios Deportivos SL, Esproade SL, Forgeser Servicios del Sur SL e Top Rescue SL. Quen forma parte do tribunal seleccionador? Non é un tribunal, aquí o que temos é unha mesa de contratación, como son o resto de contratos, hai un presidente, 4 vocales e un secretario de mesa. Os informes, quen fai os informes é o responsable do contrato, que neste caso é o xefe da área de Seguridade Ciudadana, e despois as mesas de contratación aproban as puntuacións que se determinan aí. Mais copia dos pregos, sin problema. Eu creo que neste intre xos debedes de ter no correo, pero aínda así, todas as publicacións do Concello de Arteixo, as licitacións están publicadas na plataforma de contratación do Estado. Aí subimos tanto as actas como os pliegos, como todo. Por lo tanto, non sei, creo que está respostada esta pregunta. E respecto ao tema de cales son as políticas turísticas do Concello de Arteixo, pois decir que no Concello de Arteixo desde o ano 2011 si temos, desde que chegou o Partido Popular ao goberno, si temos políticas públicas de turismo, mais quero recalcar que me chama a atención cando me fan esta pregunta desde o Partido Socialista, porque eles estuveron gobernando durante 4 anos o Concello de Arteixo e dá a casualidade que non tiñan nin oficina. Iso para empezar. Entón é moi fácil decir o que non facemos nós porque outros fixeron moito menos. En eso teñen toda a razón do mundo. Acondicionouse a oficina de turismo, créase o Museo do Mar, onde temos un centro de interpretación. Acondicionase un novo muiño en Sisalde, que tamén se vai facer un centro de interpretación de fauna e flora da zona. Temos o Museu MAI de automoción. Puxemos no mapa as visitas xeolóxicas, nas cales Arteixo é superimportante. A Fraga de Sisalde, unha zona que era moi descoñecida. A maiores temos tamén aí un festival que cada día consigue ter máis xente. Destacamos tamén as visitas do románico que están no Concello de Arteixo, que nas 13 parroquias casi temos en todas.
Temos as festas e as romerías patronais, que tamén apoiamos. Temos a Feira 1900, temos a Feira do Galo. Temos todo o que son o autocross. Temos as competicións de casas novas. Somos o destino turístico dentro da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas de Terras do Mandeo. Estamos no grupo Golfo Ártabro Sur, onde se desenvolven distintas actividades relacionadas co mar. As nosas praias, que di vostede que están en malas condicións, etc., para ter bandeiras azules, un requisito imprescindible é que estén en boas condicións, e por iso nos dan as bandeiras azules. En breve, esperemos que tamén vamos a ter un centro azul, que tamén nos lo van a... contamos que nos lo den na seguida. Temos recoñecido o sendeiro azul da costa. Temos visitas con escolares a nivel turístico tamén. E despois, a maiores, decirlle, o modelo turístico no cal promove o Concello de Arteixo está claramente orientado á sostenibilidade, á innovación e á mellora da calidade de vida tanto da veciñanza como para quen nos visita. Apostamos por un turismo que pon en valor os nosos recursos naturais, culturais e económicos, e que se desenvolve de maneira intelixente e respetuosa co territorio. Nesta liña, Arteixo foi recentemente incluído na Rede Impulso, unha iniciativa do Ministerio de Ciencia que integra máis de 100 concellos innovadores de toda España. Esta inclusión é o recoñecemento ao noso compromiso coa transformación digital e as aplicacións de solucións avanzadas e retos reais, como é o caso do turismo e a mobilidade, xa que ten unha acción directa sobre o modelo turístico. Un exemplo concreto deste compromiso é o proxecto Arteixía, que foi presentado o pasado 23 de abril nunha xornada de compra pública de innovación celebrada no Centro Tecnolóxico de Arteixo. Trátase dun proxecto pioneiro que ten como obxectivo o deseño e despregamento dunha plataforma baseada na intelixencia artificial para mellorar a xestión da oferta turística de xeito holístico. Esta plataforma permitirá recoller, analizar e visualizar datos complexos de forma integrada e así ofrecer recomendacións intelixentes que faciliten unha mellor experiencia máis eficiente e sostible. Os beneficios serán múltiples, a reducción do impacto ambiental, a mellora da experiencia dos visitantes, a dinamización do tecido económico e empresarial do municipio. En paralelo ao desenvolvemento de solucións innovadoras, o noso modelo turístico tamén aposta pola posta en valor do patrimonio histórico e cultural como alicerce fundamental dunha identidade local con futuro. Nese sentido, a rehabilitación da Casa de Baños de Arteixo en colaboración coa Xunta de Galicia constituye unha peza clave na recuperación da nosa memoria colectiva no impulso do termalismo, un sector emerxente e con gran potencial para atraer usuarios durante todo o ano. A recuperación deste edificio emblemático permitirá reforzar conexión entre a tradición termal de Arteixo e os novos modelos de benestar e sustentabilidade. Este proxecto non só supón a posta en valor dun ben patrimonial singular, senón tamén unha oportunidade para reactivar o tecido económico local, xerar empleo de calidade e promover un turismo vinculado á saúde, á natureza e historia. Este modelo turístico basease, polo tanto, na innovación, como motor de cambio reforzando unha identidade local moderna, aberta e comprometida co ben común. Turismo, innovación e calidade de vida deben ir da man. En Arteixo estamos dando pasos firmes para facelo realidade. Respecto á pregunta tamén que facía, cando pensan abrir a oficina de turismo, tela aberta todo o ano, non só temos aberta unha oficina de turismo, senón que agora tamén temos un técnico no Museo do Mar. E como as directrices políticas tomanse desde os partidos que gobernan, pois a nosa decisión é ter, cando maior afluencia temos de turistas, que son na época estival, pois é onde temos que ter eses dous centros abertos. Pero decirlle que igual que no Concello de A Capela, no Concello da Laracha, no Concello da Pobra do Caramiñal, no Concello das Pontes, no Concello de Ames, no Concello de Arzúa, no Concello de Boimorto, no Concello de Boiro, no Concello de Boqueixón, no de Cabanas, no de Camariñas, no de Cariño, no de Carnota, no de Cedeira, sigo no de Cee, no de Corcubión, no de Culleredo, no de Dumbría, no de Fene, no de Fisterra, no de Laxe, no de Malpica de Bergantiños, no de Miño, no de Moeche, no de Monfero, no de Mugardos, no de Muros, no de Muxía, no de Narón, no de Neda, no de Negreira, no de Noia, no de Oleiros, no de Oroso, no de Ortigueira, no de Outes, no de Padrón, no de Ponteceso, no de Pontedeume, no de Porto do Son, no de Rianxo, no de Ribeira, Sobrado dos Monxes, Teo, temos tamén Touro, temos Valdoviño, temos Vimianzo, temos Vedra. Todos os concellos da provincia da Coruña abrimos as oficinas de turismo cando realmente temos visitantes.
E no Concello de Arteixo incluso apostamos a máis, porque sempre, desde o propio Concello, seguimos mantendo, sin abrir a oficina, facendo actividades tanto para a xente que vive en Arteixo, que ven da comarca ou que nos visita durante todo o ano. Creo que está a resposta feita. Gracias. A ver, yo soy incapaz de entender, y esta pregunta la firma el señor Martín Seco, ¿cómo puede ser que usted, en este caso, que sea portavoz del Partido Socialista de Arteixo, se atreva a poner en una pregunta estas cuestiones? Unha chea de bandeiras azuis en areais que carecen de servicios, augas contaminadas e mobiliario en mal estado. Pero, a ver, Dios mío, yo, en este caso, yo si queréis vuelvo a regular el RON. Estamos contestando... No, no te preocupes, no te preocupes, no te preocupes. Regulamos. Por favor, es porque yo tengo que intervenir... Vale. Tengo que intervenir en distintas preguntas. Lo vuelvo a decir, me parece en este caso, de verdad, me parece en este caso que decir en una respuesta y ponerlo por escrito, unha chea de bandeiras azuis en areais que carecen de servicio, cando vostede sabe que para ter a bandeira azul teñen que ter especificado o que son todos os servicios. Todas las playas tienen los servicios que piden lo que son la bandera azul. Vale, puedo continuar. Bien, entonces, esto quiere decir hablar mal de Arteixo, cuando no hay absolutamente ningún motivo, y sobre todo dentro de un ámbito de actuación que, oiga, parece como, no sé, pues en este caso le tocó por este tema, sabiendo y explicando en este caso, como dijo la concejala, todas las actuaciones que se han ido, pero yo no iría en contra de las playas de Arteixo, que son una referencia para lo que son todos los vecinos de Arteixo y una referencia a mucha gente que viene a disfrutarlas. Y hablar en este tono de las playas de Arteixo, que yo lo vuelvo a enlazar, hoy se habló también de productos ecológicos, que el portavoz del PSOE dijo que había algunas cosas que no eran competencias nuestras. Hablamos también del transporte público, de llevar los buses del interparroquial al centro de Arteixo, que tampoco es competencia nuestra. El tema de los centros educativos, que tampoco es competencia nuestra. Y claro, yo lo vuelvo a decir, y ahora sigo contestando y contesto la pregunta o el ruego del Bloque Nacionalista Galego sobre as eivas e melloras nas praias e nas pasarelas, y efectivamente nosotros ya tenemos encargados y programados todas las actuaciones para mejorar lo que son las pasarelas, pero lo vuelvo a decir, oiga, que las playas es competencia de costas, es costas, en por lo menos los 14 años que llevamos nosotros, no ha hecho prácticamente ninguna inversión en la zona de su competencia, que debería... Yo no digo, hombre, se puede coordinar todas las actuaciones, pero tiene que ser siempre el Concello el que arregle todas las rampas de acceso, todas las pasarelas de acceso, todos los ámbitos donde es una competencia propia de costas. Tiene que ser. Porque aquí solo faltó decir que la oficina de turismo está abierta todo el año porque como somos ricos, pues la tengamos abierta todo el año. ¿Dónde vamos a parar? Tiene que al final ser el Concello de Arteixo el que se haga cargo absolutamente de todas las competencias posibles. Tiene que ser. Y oiga, yo lo vuelvo a reiterar, creo en este caso que no es el procedimiento a aceptar. Sí, nosotros ya hemos encargado nuestras propuestas y se están iniciando lo que son los trabajos. Mira, continúo con el tema de la Avenida de la Playa. Para contestar la pregunta que habéis hecho vosotros. En la Avenida de la Playa, lo que se ha producido es que la actuación, en este caso de Sestur, con la obra de saneamiento del polígono de Morás, que en este caso se ha pasado por esa carretera una tubería de saneamiento de una dimensión extremadamente elevada, yo creo que muy necesaria, pero yo creo que a lo mejor puede ser una tubería de 600, 700, cuando se ha terminado esa obra, lo que se está produciendo son continuos movimientos o corrimientos de esa tubería. Tiene mucha dimensión
Por eso están constantemente apareciendo en distintos sitios de la propia carretera distintos baches y baches importantes. Siestur está constantemente bacheando. No bacheamos nosotros, no reparamos esa actuación el Concello de Arteixo. Se está en constante comunicación con Siestur para proceder a lo que es ese arreglo. Nosotros ya le hemos advertido de esta situación, que a veces arreglan en un sitio y se produce, en este caso, pues, el levantamiento en otra zona. Y lo que ellos se está trabajando de manera coordinada entre Siestur y el Concello de Arteixo, se está y ya tienen la elaboración de un informe técnico donde hay, vamos a decir así, problemáticas de drenaje en la propia carretera que hace que se muevan determinados tubos. Se está hablando también, intuyendo a lo mejor que puede tener alguna responsabilidad la empresa que ejecutó esa tubería, y bueno, pues que se está programando una actuación con... Lo más importante, efectivamente hay un problema de inseguridad, constantemente tienen que reparar los baches, una obra hecha por Siestur que está dando problemas, pero lo que se está planificando sobre todo es una actuación definitiva, y una inversión que creo que va a ser de una entidad muy importante, porque si no vamos a estar todos los meses con la misma problemática. Y a mayores, el Concello de Arteixo, en virtud del convenio de la Diputación, una de las sendas sobre las que se va a actuar es la Avenida de la Playa, y el Concello de Arteixo tiene preparado el proyecto para hacer lo que es la senda de la Avenida de la Playa más lo que es la generación de un carril bici, que por eso también es importante que nosotros coordinemos. Va a haber un carril bici prácticamente desde la rotonda de Sabón hacia el final de la entrada de Ferroatlántica. ¿Qué pasa? Ese carril bici en parte interfiere también en esta situación de levantamiento de lo que es el asfalto. Se les ha reiterado constantemente que tienen que estar reponiendo el aglomerado, que es un riesgo. Se les ha advertido también de las responsabilidades en las que pueden incurrir si hay, en este caso, un accidente importante, y se está trabajando ya con un proyecto técnico de reparación para solventar ya definitivamente la problemática existente. Alberto. Polvorín. Hai unha comunicación previa presentada para ese movimento de terras, o que presentou unha denuncia os agentes forestales de Xunta de Galicia, porque teñen a súa sede ali ao lado. O que temos agora que comprobar é se se axusta o proxecto que presentaron ou non. É o que temos que mirar agora, porque dado que hai tanta suspicacia no tema, pois saber o que están facendo, porque bueno, normalmente se comproba se ao final de obra cando presentan, cando dicen que se remataron as obras, se vas a comprobar o que fixeron, pero dado que, bueno, está a cousa algo sensible, pois habrá que mandar a alguén a mirar ali. Foi a policía e certificou de que tiñan, bueno, licencia non, comunicación previa, e agora faltanos que un técnico, pois, co proxecto na man, pois mire se se axusta ou non se axusta. Pediron un acondicionamento da parcela do Polvorín. Acondicionamento. Eu penso que nos altos quitalos e ir rellenando un pouquiño polo... Perdón? Sí, a ver, está dentro, é a parcela do Polvorín, o Polvorín é de Arteixo totalmente. O sea, non hai dúda, non hai... O deslinde con Laracha está perfectamente xeorreferenciado e, ademais, en catastro coincide co real. O sea, o de catastro é, como a mellor con Coruña non, ou con Culleredo non, incluso partes que están perfectamente claras en catastro ten errores, e o de Laracha está, bueno, o que a mí me tocou comprobar, a totalidade ben posto. O Polvorín, dunha empresa, unha SL. Sí, unha empresa privada, sí, un privado. O que pediu aquí foi o que fixo o movimento de terras. O movimento de terras fixo, como non teño agora aquí, sí, Construgar Cargal SL, pero o propietario non é el. Este é a empresa de movimento de terras. Construgar Cargal SL.
Sigo co da vivienda. Ah, vale, sí, perdón. A ver, a canteira de Barrañán. A canteira de Barrañán é totalmente privada, non hai dúda. Ademais, hai moitos anos que a canteira previamente era de Pan y Díaz unha parte, outra parte de Arias Hermanos. A parte de Arias Hermanos comprou unha construcción Escancela. Aproximadamente, non sei se coincide exactamente ca titularidade, Pan y Díaz, ese terreno está clasificado polo Plan Xeral como outros equipamientos. Outros equipamentos que non teñen nin por que ser nin públicos nin privados, non se establece nada ao respecto, pero son terrenos que sempre poden ser susceptibles de poder ser utilizados por equipamientos. Ahora, a día de hoxe estamos en unha fase de restauración, unha restauración que creo que no proxecto de restauración, falo de memoria, iba a 20 anos. Ese proxecto de restauración fai seguimiento á Dirección Xeral de Minas, da Consellería de Enerxía, Economía, non sei como se chama esa consellería, pero, bueno, é competencia de Minas. Eles, bueno, velarán por se está se executando correctamente ou non. Cando termine esa restauración, porque a carga da mina desaparece, iso é a restauración, quitarlle a carga ao suelo que ten da mina, é un terreno, pois, bueno, a día de hoxe clasificado polo Plan Xeral como equipamiento e podrá utilizarse pública ou privadamente, darlle ese uso, sin ningún problema. Vivienda, a ver, vamos a falar de vivienda en Arteixo, a ver. O Ayuntamento de Arteixo tomou a decisión hai uns anos de baixar o 10% ou 30% que establece a lei do suelo, porque así o permite tamén a lei, non? A día de hoxe, os índices que hai de demanda de vivienda no Ayuntamento de Arteixo son 150 solicitudes, non? Dato que pode ser bastante fiable porque está publicado o 9 de abril, o sea, non ten nin un mes. En ese dato, dice que deses 150 establecese que a reserva de vivienda real que hai que facer é 10 veces a demanda, e iso é un 4,48%. Realmente a demanda respecto á población existente é un 4,48 por mil, pero a reserva faise 10 veces esa, bueno, o índice que se toma. Estableciuse por criterio, non porque o Ayuntamento de Arteixo teña esa demanda, porque un caso, por exemplo, é Camariñas, 0 de demanda, 0 de porcentaxe, pero ten que ter unha reserva do 8,10. Nós estamos no 10%, superior á media que pide a Xunta de Galicia. Facer calquer variación pois non ten moito sentido. Respecto á vivienda baleira en Arteixo, bueno, no rural hai moita segunda vivienda, que está baleira moito tempo, pero non quer dizer que este ali esperando o cliente. Na parte máis urbana seguro que hai vivienda baleira, pero, bueno, eu entendo ben ao propietario cando me dice que se houbera un poquinho de garantía jurídica para poder alquilala, encantados de alquilala. Creo que os ayuntamentos non debemos excedernos máis nas nosas competencias. O que é do Estado que o faga o Estado, e o que é a Xunta que o faga a Xunta, e nós colaboraremos en todo o que podemos. Mais alá eu penso que é pisar charcos que non nos competen, e que vexo que non lle están competendo a ningún ayuntamento dos que eu, da contorna que eu conozco, porque nadie está facendo grandes promocións de vivienda pública en ayuntamentos que están hoxe casi no 15% de demanda. Hai ayuntamentos da nosa contorna que están no 15% de demanda. Creo que, bueno, con eso está máis que contestado. Aquí está la propuesta de la Xunta de Galicia de actuar en lo que es la Penuqueira, y ya está contratado lo que es la redacción de, yo creo que es el proyecto de urbanización, ¿no? El PIA, sí. Que un poco va, pues,
ese proyecto de interés estratégico va a delimitar pues, la ubicación dentro de lo que es la extensión de la Penuqueira y pues, alturas, volúmenes y también... Claro, los enlaces y la accesibilidad para la Penuqueira se van a garantizar cumpliendo lo que son las normativas, el tráfico rodado a través de la carretera del cementerio, es decir, de la zona de la carretera que viene de Morás, que cumple las pendientes necesarias. La ubicación, creemos que es muy buena ubicación, está justo aquí al lado, que bueno, pues la redistribución de las parcelas también tiene unas buenas condiciones. Dentro de lo que es la propuesta del PIA hay también una dotación municipal de 1.800 metros de planta, creo que son 1.800 metros de planta, que por supuesto que nosotros vamos a garantizar el acceso, la accesibilidad hacia lo que es el ámbito de nuestra parcela, que se garantizará por la calle que está enfrente a la fuente. No hay la posibilidad que se continúe estudiando lo que es el ámbito de Penuqueira, porque puede haber más ampliaciones, y la Xunta de Galicia también está colaborando dentro del ámbito público-privado en determinadas zonas de Arteixo para determinados suelos que ya tienen ahora la clasificación de suelo directo, que se puedan desarrollar inmediatamente para ofrecer vivienda pública, ¿no? Un poco el proyecto que tenemos en el Concello de Arteixo, nos gustaría, primero, no concentrar masivamente el número de viviendas de protección y que pudiera haber viviendas de protección, en este caso en la zona de la Penuqueira, que pudiera haber en la parroquia de Oseiro, que pudiera haber en la parroquia de Pastoriza y que pudiera haber en lo que es la parroquia de, bueno, en todos los ámbitos, que nosotros denominamos un poco más urbano, ¿no? Y a partir de ahí, que oye, pues ir ajustando también por las demandas a las peticiones existentes. Y por último, para terminar el pleno, la comunicación, hoy he comentado en este caso con Antonio, el secretario, que extreme al máximo las invitaciones y lo que pueden ser los actos que hagamos nosotros. Yo lo de los pinchos, tenéis que perdonar, pero yo considero que no se debe hacer una invitación oficial en los pinchos. Lo haremos el próximo año, pero los pinchos todo el mundo sabe que es el último viernes antes de Navidad. Todo el mundo lo sabe. Pero no pasa nada que haremos la invitación. Es verdad que hemos hecho también la invitación, eso sí que os llegó a todos, para la conferencia estratégica y solo acudió un concejal, solo acudió uno. ¿Lo acudiste tú? Vale. Pero bueno, sí que vamos a extremar en este caso pues que Antonio intente comunicaros los eventos existentes. Bueno, nada más y muchas gracias.